Comezamos. Bo día a todos. Damos, polo tanto, comezo o pleno ordinario do 31 de xullo de 2024. Como primeiro punto do día temos a aprobación se procede das actas da sesión anterior. Non sei se alguén ten algo que manifestar ao respecto, e senón, pois, pasamos á súa votación. Ninguén? Votamos polo tanto, votos a favor da aprobación da acta. Por unanimidade, pois queda, polo tanto, aprobada a ata da sesión anterior e pasamos ao segundo punto, a proposta da modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, informa a secretaria. Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o día 23 de xullo de 2024, no punto da orde do día referente á proposta de modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, ditaminou favorablemente con 7 votos a favor dos representantes do Partido Popular, PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, ningún voto en contra e ningunha abstención, a aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte proposta. Vista a providencia da Alcaldía de data 15 de marzo de 2024, na que se propón a modificación da ordenanza fiscal número 2, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, en concreto, o seu artigo 5, no referente á exención do imposto para os vehículos para persoas con mobilidade reducida, os que se refire á letra A do anexo 2 do Regulamento Xeral de Vehículos, aprobado polo Real Decreto 2822/1998 do 23 de decembro, así como para os tractores, remolques, semirremolques e maquinaria provistos de cartilla de inspección agrícola, co obxeto de simplificar os trámites administrativos para aquelas persoas que teñan recoñecida unha discapacidade con carácter permanente, evitando que teñan que presentar a solicitude de exención do devandito imposto anualmente, tal e como se recolle na actual ordenanza fiscal. Propónse así mesmo a modificación dos artigos 6.2 e 6.3 da ordenanza fiscal co objetivo de aumentar a bonificación da cota do imposto para os vehículos eléctricos e híbridos. Visto o acordo do Pleno da Corporación de 26 de outubro de 2016, polo que se procede a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, publicada no Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 243, de data 26 de decembro de 2016, e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña número 144, de data 31 de xullo de 2018, procede a publicación do acordo do Pleno da Corporación de data 30 de maio de 2018, pola que se procede a modificación da numeración das ordenancias vixentes nesta data. Vista a redacción do actual do artigo 5 da ordenanza fiscal reguladora, visto o asemado establecido no artigo 93.1 da Lei de Facendas Locais, a proposta de resolución é a que segue. Aprobar provisionalmente a modificación do artigo 5 da ordenanza fiscal número 2, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, que queda redactada nos termos que se incorporan no expediente. Aprobar provisionalmente a modificación do artigo 6 da ordenanza fiscal número 2, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica, que queda tamén redactada nos termos que se establece no expediente, expoñer ao público o anterior acordo mediante anuncio que se inserirá no tabuleiro de anuncios da sede electrónica municipal durante o prazo de 30 días hábiles a contar desde o día seguinte da publicación do devandito anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, dentro do cal os interesados poderán examinar o expediente e presentar as alegacións que estimen oportunas. Cuarto, considerar no caso de que non se presenten reclamacións ao expediente no prazo anteriormente indicado que o acordo é definitivo en base ao artigo 17.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, e quinto, facultar á Alcaldía para suscribir os documentos relacionados con este asunto. Ben, este pois xa foi o punto tratado a semana pasada en comisión. Non sei se alguén quera engadir algo máis neste punto, se non pasamos á votación. Señor Varela, adiante. Bo día e moitas grazas. A modificación que se propón é un dos compromisos que o BNG levábamos no noso programa electoral e, polo tanto, tras os cambios que melloran a norma, froito do traballo dos grupos da oposición, pois imos apoiala. Señor Pérez Sardiña. Sí, dende o noso punto de vista tamén imos apoiar a norma, xa o fixemos así na comisión, despois estamos dentro do mes de marzo, 4 meses, está ben para tramitar unha modificación dunha ordenanza por parte do goberno local, incorporando as propostas que se presentaron por escrito o 22 de marzo, que melloraba sustancialmente a redacción da ordenanza, no ámbito tamén legal, porque había un parágrafo que nos suscitaba, non é que serias dúbidas, senón claramente a súa ilegalidade, a pesar dos informes favorables que había en riba da mesa. Advertimos tamén que, no seu momento, se levaba tal e como estaba aí, pois presentaríamos unha emenda e incorporaríamos as sentenzas que se relacionan coa ilegalidade dun parágrafo que limitaba o acceso das persoas
que tiñan máis dun 33% de discapacidade a posibilidade de ter esas excepcións establecidas por lei. O Concello non pode legislar por riba do que está establecido na lei e, polo tanto, o que correspondía era a supresión dese parágrafo e simplemente, como estaba na anterior ordenanza que non estaba modificada polo Partido Popular, que foi o que introduciu todas estas distorsións, que se adecuase ás persoas que tiñan máis do 33%, exclusivamente. Eu non sei que problema tiveron naquel momento para darlle tantas voltas a unha modificación tan sinxela e tan clara. Evidentemente, froito da falta de diálogo do Partido Popular, como fixo cando modificou esta ordenanza unilateralmente, obrigando os veciños e veciñas de Cabanas a pagar a pasar todos os anos por aquí para renovar esta exención establecida por lei. Unha cuestión burocrática a que vostedes teñen que facer fronte, evidentemente, que nós xa no sei un momento loitamos e conseguimos por vía xudicial que se modificara esta ordenanza en 2017, porque ilegalmente facíase pagar a persoas que tiñan máis do 33% o IBTM e, finalmente, volvemos outra vez a toparnos cos mesmos problemas e menos mal que non teñen maioría absoluta, porque senón volverían a cometer exactamente as mesmas tropelías. En este caso, pois, a pesar das súas campañas de difamación por debaixo, que coñecemos perfectamente, as cousiñas vámolas deixar moi claras. Outra vez, non se preocupe. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Nós tamén, pola parte do Goberno, estamos pois comprometidos con este cambio, por suposto. O traemos precisamente porque tamén queremos que se realice. Fala vostede que tardamos 4 meses en leválo a cabo. Lembro estar en marzo aquí e escoitar que non tiñamos por que ter tanta presa porque tiñamos todo o ano por diante, xa que ata 2025 non se ia executar. O cal que tiñamos tempo e que poderíamos facelo con calma. Escoitando as súas verbas, pois así o fixemos con calma porque tiñamos todo o ano por diante. Entón, referido a eso. En canto dos informes, fixo vostede mención a que a unha posible ilegalidade a pesar dos informes favorables. Mire vostede, eu cando teño informes favorables dos técnicos do área nunha área, normalmente pois me guío polos informes porque normalmente adoita ser as persoas que coñecen a materia e as que precisamente teñen a formación necesaria para emitir esos informes e, polo tanto, eu pois sempre me guío polos informes das persoas da área. Nese sentido, así o seguirei facendo porque confío no persoal do Concello. En canto ao diálogo, vostede fala tamén dunha falta de diálogo. Quero lembrarlle que aquí trouxose esta modificación, non esta, a anterior modificación proposta a unha comisión. Na comisión dictaminouse a favor e logo levouse ao pleno e votouse en contra. Levouse a unha comisión. Por tanto, diálogo houbo. Tamén é vostede precisamente o primeiro que di que o sitio para falar as cousas é nunha comisión. Por tanto, xa houbo 2 comisións con este tema. E unha das comisións tivo un pleno e o pleno logo votou en contra, pero da comisión saliu co voto favorable. Por lo tanto, diálogo houbo en todo momento. Quere vostede adiante? Claro, evidentemente, na primeira comisión expuxemos as nosas discrepancias. Como non lle gustaron, levouno directamente a pleno. A mí nos parecémonos un exemplo de diálogo, non ter en conta o que se lle expón nunha comisión, leválo a pleno para aprobar, porque total, que máis dá, non? É dicir, o que está dicindo este tolo, pois xa se amañará, non? É dicir, se non faise de outra maneira, tamén se fai por vía judicial. E claro, chegar a ese punto sen entrar en diálogo, que o que me refiro, igual vostede non o entende, houve que poñelo por escrito. E puxenlo por escrito. E teno desde o 22 de marzo por escrito. Xa non lle chegou o que lle dixen na comisión. Houve que poñelo por escrito. E pareceulle mal. E xa non é que lle parecera mal, senón que se dedicou a dicirlle a xente que o seu problema era que os demais non deixábamos modificar eso. E que queríamos algo a cambio. Xa non só eso, señor. Xa chegamos ao extremo contrario. É dicir, xente próxima a vostede. E a mí non me teñen que decir unha cousa por outra, evidentemente. E, neste caso, era unha cuestión xurídica.
porque evidentemente pois tiñamos o tema traballado e sabíamos perfectamente a que nos referíamos. E nos respetamos o traballo de todo o mundo, pero neste Concello tamén se pasou a modificación que fixo o Partido Popular no seu momento con todos os informes a favor. Mire o que lle digo. E houve que vir xudicialmente a anular. A nos non nos di nada con iso. Nos seguimos confiando nos traballadores municipais, pero tamén se poden equivocar como nos equivocamos nós, en todo momento. Ese non é o problema. O problema é outro. É que as cousas hai que atendelas cando é unha comisión e non intentar leválas a pleno. Na segunda comisión, na segunda comisión resulta que pode quedar sobre da mesa o asunto. Hai 2 días tivemos unha comisión e non poden quedar os asuntos sobre da mesa. Cal é o seu criterio? Non ten criterio. Acabamos de mostrar perfectamente. O noso criterio é, atendendo a unha sentencia que hai dun Tribunal Superior de Xusticia deste Estado, non podemos deixar pasar o parágrafo que vostede introduciu en marzo. Dixémoslle, suprime ese parágrafo en marzo. Non lle dou a gana. E aí tuve que dar unha volta, outra volta, como tiña tempo, non? Tiña todo o tempo do mundo. Preguntoulle a Deputación contestoulle, nos preguntamos na comisión. Aquí sigue sin decirnos se lle contestou a Deputación. Non lle contestou. Quen ten a potestade para establecer as súas ordenanzas? O Concello, non? Este pleno é o que ten que aprobalas, verdade? Bueno, se nos escoitamos todos, ao mellor, pues, en maio xa estaba resolto. Mira o que lle digo. Sen apuro. Agora, 4 meses, bueno, como se foran 6. O importante desta ordenanza é que entre en vigor para o ano seguinte, que actualmente non está en vigor. Sabe vostede e sei no eu. Outra cousa que vostede di, non, é que tedes que vir outra vez renovar porque non nos aprobaron. Non, mire, teñen que vir este ano renovar porque vostede non presentou modificación o ano pasado, que é cando tiña que facelo. Ten todo o tempo do mundo para facelo vostede. Os demais non, os demais temos que facer as cousas apuradas, poñer por escrito o que expoñemos nas comisións, apuradamente, incluso para deixalo sobre da mesa, hasta hai unha discusión tamén aquí. Bueno, de verdade, hai actitudes que empeoraron bastante con respecto a outras legislaturas. Xa non digo anterior, pero si outras anteriores máis. De verdade, aquí estáse chegando xa a uns puntos que non son asumibles en canto a tramitación destas cousas. Se non saben dialogar, pois teremos que ir por outra vía. Sempre lles dixen o mesmo. Nos poñemos sempre por as cousas expostas e despois son razoables. Eu creo que eran bastante razoables as propostas que se expuxeron encima da mesa en marzo. Darlle tantas voltas a nos non nos parece o lógico. Pero é a súa maneira de gobernar. Bueno, agardamos que esta modificación vaya adiante, porque estamos de acordo con ela, con estas melloras que introducimos claramente. Bueno, contentos de que así seña para os nosos veciños e veciñas, nada máis. Moitas grazas. Eu volvo a indicarlle que diálogo houbo dende o momento na que a Comisión de marzo ditaminou a favor desa modificación. E incluso despois, cando nos saiu no pleno, incorporouse tamén un par de medidas que a súa petición indicouse que veñen recollidas na norma. Por tanto, de unha indicación ou suxestión que vostede fixo, modificouse, lévase aquí incluído. Co cal, houbo diálogo dende o momento que na primeira comisión saiu adelante e houbo diálogo dende o momento no que se incorporou algunha suxestión que vostede fixo. Eu creo que houbo diálogo. E pola nosa parte, seguiremos intentando mellorar a norma, evidentemente, entre todos. En resposta ao que dixo a Deputación, xa lle respondín na comisión. A Deputación, precisamente, indicou a redacción anterior, indicou que era como eles debían ou indicaban que debíase de facer. Lembramos que a Deputación ten un servicio de asesoramento aos concellos, que é precisamente polo servicio co motivo o co gallo co cal contactamos coa Deputación, o facemos porque están aí cun servicio de asesoramento, e tamén lle expliquei na comisión os motivos polos cales, bueno, eles non ían ir máis alá ou non ían dar máis explicacións nas súas recomendacións, se as queríamos seguir ben e se non as queríamos seguir, pois ben tamén, pero que eles únicamente íanse a dedicar a eso. Vale. Procedemos, polo tanto, á votación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Votos a favor. Por unanimidade, pois queda aprobado o punto número 2, a ordenanza fiscal.
E pasamos á proposta número 3, a proposta de determinación de festivos locais anualidade 2025, informe secretaria. A Comisión de Asuntos de Pleno, en sesión ordinaria, celebrado o día 23 de xullo de 2024, no punto da orde do día referente á proposta de determinación festivos locais anualidade 2025, determinou favorablemente con 6 votos a favor dos representantes do Partido Popular, PSDG, PSOE e BNG e unha abstención do representante do Grupo Mixto, ningún voto en contra, a aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte proposta. Visto que o rexistro de entrada 2024 número 1592-2024 de data 16 de xullo recíbese comunicación da Xefatura Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galicia, requirindo a determinación dos 2 días de festividade local no Concello de Cabanas para a anualidade 2025, ante a necesidade de comunicar os 2 días de festividade local do Concello de Cabanas para a anualidade 2025 antes do día 1 de setembro de 2024, no uso das competencias conferidas pola legislación vixente, esta alcaldía propón ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, determinar como festivos locais do Concello de Cabanas para a anualidade 2025 as seguintes datas: 4 de marzo de 2025, martes de Entroido; 11 de novembro de 2025, San Martiño. Segundo, dar traslado do presente acordo á Xefatura Territorial da Consellería de Emprego, Comercio e Migración da Xunta de Galicia. Ben, este asunto tamén xa foi tratado na comisión, co ditame a favor, salvo que hai algunha intervención, pois procedemos, polo tanto, á súa votación. De acordo? Ben, pois votos a favor da proposta de determinación de festivos locais, vale? Abstencións, unha, e en contra, ningunha. Ben, pois queda, polo tanto, aprobado o punto 3 e pasamos ao punto 4, a solicitude de participación no post-plus adicional 2/2024 da Deputación Provincial da Coruña. Informe, secretario. Tendo en conta que o Pleno da Deputación... A Comisión Informativa de Urbanismo, Obras e Servizos, en sesión ordinaria celebrada o día 23 de xullo de 2024, no punto da orde do día referente á solicitude de participación no post-plus adicional 2/2024 da Deputación Provincial da Coruña, ditaminou favorablemente con 7 votos a favor dos representantes do Partido Popular, PSDG, PSOE, BNG e Grupo Mixto, ningún voto en contra e ningunha abstención á aprobación polo Pleno Corporación da seguinte proposta. Tendo en conta que o Pleno da Deputación Provincial da Coruña con data 31 de maio aprobou a segunda modificación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS 2024, para engadir as bases 13 e 14 que regulan os POSPLUS adicional 2/2024 e 3/2024, así como os seus anexos, cuxo texto íntegro foi publicado no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, número 108 de 5 de xuño de 2024, considerando que, segundo previsto nas ditas bases, a solicitude do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal estará integrado necesariamente por un acordo plenario, segundo o anexo 13 modificado, recollido nas bases, e polo que esta alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POSPLUS adicional 2/2024 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada os obxectos que se indican a continuación. Que son investimentos financeiramente sostibles novos, proxecto modificado de conexión da rede de alcantarillado desde a área recreativa de Abeiga Batán, terceira fase, conexión de alcantarillado en Camiño do Río e mellora de pavimentos en Batán de Arriba por importe de 49.942,83. Renovación dos camiños de Irís, Abeiga e Avenida dos Llanos, 90.999,13, por un total de 140.941,96. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade de 2024 se houbera. Solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegas o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorizas a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Ben, este tamén xa foi un punto pois tratado na comisión da pasada semana.
Non sei se alguén quere engadir algo máis, señora Rodríguez. Bo día a todas e a todos. Bueno, isto é a segunda fase do Plan Único de Concellos, o POS adicional da Diputación da Coruña, que aporta 140.000 euros e o Concello destina a obras. Neste caso, vostedes traen outra vez, como así lles insistimos varias veces, o proxecto modificado da conexión de rede de alcantarillado da Vega Batán, terceira fase, con conexión a Camiño do Río. Traino, claro, insistimos varias veces e non foron capaces de chegar en tempo. Na última prórroga, concedida pola Diputación, bueno, está ben, o tren agora. Tamén traen a renovación de camiños de uns tramos en Irís, no Muiño do Cubo, no Foxo, e o segundo tramo que quedou pendiente do Camiño da Veiga á Estrada Xeral, máis o aglomerado dos Llanos. Bueno, todas estas obras son necesarias e todas son importantes. Pero, bueno, gustaríanos decir algo pois, en relación á obra dos Llanos. Teñen a súa disposición no Concello, como así o comunicamos varias veces, e hai moito tempo, pois un proxecto xa con autorizacións incluídas para a renovación do saneamento e o aglomerado da calle dos Llanos, da Rúa dos Llanos. Agora vostedes fixeron un novo proxecto e van a aglomerar a vista sen ter en conta o desastre que hai por debaixo. Xa na Comisión de Obras e Urbanismo o comentamos e, bueno, nos dixeron, bueno, pois a corto, medio plazo, bueno, pode durar, logo se pode facer un encamisado, bueno. Sin embargo, nos chama a atención que bueno, aumentar traballos subterráneos na obra da humanización foi unha excusa perfecta, entre outras, para non levar a cabo a obra, porque aumentaría precios. Eso sí, o sea, non é normal. Nos parece que non é normal. Ahora sí, ahora non. Bueno, de todas maneiras, o noso voto vai a favor, como non, e lles vamos a desexar moita sorte en todas estas obras. Moitas gracias. Señor Varela. Moitas grazas. Ben, nós como xa dixemos na comisión, hai moitos sitios nos que é necesario facer investimento en obras e dotación de servizos e os lugares que se propoñen actuar, pois parecenos ben. O que sí, volver a advertir o que xa se dixo na comisión, tanto pola nosa parte como polos portavoces dos outros grupos da oposición, é que, pois, bueno, parte, por exemplo, da actuación de Irís, para que sirva para algo vai depender desa árbore que están levantando o camiño. Se non se eliminan, pois tampouco faremos moito. Asfaltaremos e volverás a levantar en 2 semanas. E tamén na Rúa dos Chaos, non? Como ben dicía a portavoz do Partido Socialista, consideramos que primeiro habría que amañar as tubaxes de abastecemento e saneamento antes de facer unha actuación no firme, para non estar actuando 2 veces no mesmo sitio que non nos ten moito sentido. Habendo tantos sitios onde poder actuar, parecenos un pouco surrealista, non? Que estar indo a un sitio no que sabemos que por debaixo están as cousas mal. Queda moi ben nas fotos, un asfaltado recién feito é moi bonito, pero se por debaixo está mal, pois pouco facemos. En calquera caso, consideramos que os sitios hai que amañalos e, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias, señor. Bueno. Adiante, señor Presardiña. Sí, grazas. Ben, como xa falei na comisión, claro, xa obviaban o que tiña que dicir, pero en principio, pois, efectivamente, reiterar a miña concordancia co exposto polo Grupo Socialista, tamén polo BNG, evidentemente, e ter claro que, a ver, que actuar no Muiño do Cubo neste momento, sen resolver o problema dos pinos, pois é temerario, é dicir, porque ali realmente quen levanta ese firme son as raíces. Aí hai unha queixa que presentamos que está presentada desde o ano 2020, bueno, unha queixa non, unha denuncia para que se corten eses pinos, este Concello non a tramitou, a pesar dos anuncios que están facendo, non? Iso por unha banda, a pesar dos requerimentos da Valedora do Pobo tamén, que tamén lles chegan e non lles fan caso, pero bueno, son cousas de vostedes, eu aí xa non me vou meter. Pero que sí que me vou meter é que é un perigo que eses pinos se teñan aí, é un perigo que ese viales teñan esas condicións e igualmente pasa co do Foxo, que, aínda que non o comentei na comisión, tamén o podo comentar aquí, a situación do Foxo é que
hai un problema coas augas, hai que facer unha recollida de augas porque por ali o que está arrastrando o camiño pues, tamén habería que telo en conta. Agardamos que estas obras que teñan boa saída e senón pues, haberá que remendalas, non queda outro remedio. Se quedan mal, non hai máis. Moitas gracias, señor González. Bueno, bos días. Bueno, como xa comentamos na comisión, temos conhecemento, naturalmente, do tema do alcantarillado, tanto nos llanos como o problema dos piñeiros no muiño do Cubo. Con referente ao alcantarillado, eu fun con un técnico de Viacua, lles comentei a probabilidade, se habría algún problema a corto plazo no tema do alcantarillado, me din que sí que habría solución, como expliquei do don Camisao, que vostedes conocen, me parece que incluso había algún presuposto por aí que pasaron a vostedes fai, bueno, un par de anos. Non habendo máis problema, pois, se os técnicos me din que se pode facer, pois, non hai inconveniente ningún. O dos piñeiros foi comunicado aos propietarios, que hai varios propietarios, ademais, e, como lle dixen na comisión, pois, cando se faga a obra non deben estar eses piñeiros aí, naturalmente. Se non hai novedade, pois... Señora Rodríguez. Moitas gracias. Sí, é verdad que hai algún orzamento de algún encamisado, pero non para a Avenida dos Llanos. Non. O sea, sabemos que é unha posibilidade de traballo que se pode facer en moitos alcantarillados, pero non ten que ver ese orzamento que nós si pedimos en algunha ocasión, pero para outro tramo de... Claro, non ten que ver unha cousa con a outra. Sí, non, sabemos de que vai o tema. Nos aí o que fixemos foi pedir un proxecto para facelo integral, para facelo unha vez sola. E iso é o que nos referimos. Vostedes non queren facer en 2 veces e logo queren volver e queren facer un camisado. Bueno, é cousa de vostedes. Non será necesario volver. Non é necesario? Bueno, pois, se vostede o considera así, xa se verá. Moitas gracias. Procedemos, polo tanto, a votación. Pois votos a favor de aprobar a solicitude de participación no Postplus adicional 2/2024 da Deputación Provincial. Votos a favor. Por unanimidade, pois queda aprobado este punto e pasamos, polo tanto, ao seguinte punto, o número 5º da orde do día, a conta xeral 2023. Informa, secretaria. A Comisión Informativa Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrado o día 24 de maio de 2024, no punto da orde do día referente á conta xeral 2023, ditaminou favorablemente con 7 votos a favor dos representantes do Partido Popular, PSD, PSOE, BNG e Grupo Mixto, o dictame que se lé literalmente. Formada a conta xeral do orzamento municipal de 2023, de acordo co establecido no Real Decreto 2/2024, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais e a orde pola que se aproba o modelo normal de contabilidade local, emitido o informe preceptivo da intervención do Concello, ditaminada pola Comisión Especial de Contas, celebrado o 24 de maio de 2024, exposto o documento durante o prazo de 15 días hábiles mediante a publicación de anuncio no BOP número 108, o 5 de xuño de 2024, os efectos de presentación de reclamacións, considerando que non se teñen presentado alegacións, e polo que esta alcaldía propón o Pleno da Corporación, órgano competente, segundo disposto no artigo 212.4 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2023, así como os estados e contas anuais anexos á mesma, e, segundo, do presente trámite, así como da conta xeral aprobada, darase traslado ao Consello de Contas para coñecemento de efecto. Ben, non sei se alguén quere ten algunha intervención que facer e se non pasamos, pois, a súa votación. Procedemos, polo tanto, a súa votación, de acordo? Votos a favor de aprobar a conta xeral 2023? Pois por unanimidade, pois queda aprobada. E, polo tanto, pasamos ao 6º punto, proposta da modificación puntual da RPT. Informa, secretaria. A Comisión de Asuntos de Pleno, en sesión ordinaria celebrado o día 23 de xullo de 2024, no punto da orde do día referente á proposta de modificación puntual RPT, dictaminou desfavorablemente con 3 votos a favor dos representantes do Partido Popular e 4 votos en contra dos representantes do PSD, PSOE, BNG e Grupo Mixto, a aprobación polo Pleno da Corporación da seguinte proposta.
Vista a proposta de modificación puntual da relación de puestos de traballo elaborada pola mercantil JL Tudó Consulting en de creación dun posto de auxiliar administrativo escrito aos servizos sociais, así como proceder á valoración económica do posto de educador familiar aos efectos de dar cumprimento ás advertencias dos informes de intervención emitidos ao efecto, tendo en conta que a dita proposta foi posta de manifesto á Mesa Xeral de Negociación do Concello de Cabanas, de conformidade co previsto nos artigos 37b, c e m do texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, visto o informe de Secretaría de Intervención de data 21 de maio de 2024 e de conformidade coa proposta que obra no mesmo, esta Alcaldía Presidencia propón ao Pleno da Corporación un órgano competente segundo o establecido no artigo 22.2i da Lei 785 do 2 de abril reguladora das bases de réxime local, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual da relación de puestos de traballo do Concello de Cabanas, segundo o documento que obra no expediente elaborado pola mercantil JL Tudó Consulting, segundo, expoñer ao público a relación de puestos de traballo mediante a inserción de anuncio no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello de Cabanas, aos efectos de que durante o prazo de 20 días se presenten as reclamacións, suxestións ou alegacións oportunas de acordo co previsto no artigo 202 da Lei 2/2015 do 2 de abril de Emprego Público de Galicia. Terceiro, no caso de non presentarse reclamacións, suxestións ou alegacións en prazo, o documento elevarase a definitivo, procedéndose á súa publicación íntegra no Boletín Oficial da Provincia da Coruña na sede electrónica municipal, así como dar traslado aos órganos competentes da Administración do Estado da Comunidade Autónoma. Ben, este punto tamén xa foi tratado na comisión, 2 veces, de feito. O explicado tamén na comisión, a nosa intención aquí é, creo que estamos todos totalmente de acordo que a actual RPT ten unha serie de deficiencias que débese actualizar este documento. É certo que podemos a veces diferir en tanto a facelo dun total ou ir por partes. Eu xa expuxen que considero que é moito mellor ir facendo as distintas modificacións necesarias para chegar a ter a RPT que realmente o Concello de Cabanas necesita e na que todos estemos completamente de acordos. Nesa liña sigo manifestándome. Eu creo que esta modificación non exclúe facer outras modificacións de outros postos, senón ao contrario. É o pé, é o inicio para continuar facendo as distintas modificacións da RPT para chegar a ter unha RPT actualizada que inclúa todos os puntos e todas as características que teria que ter pois a día de hoxe este documento de regulación. Non significa isto que nos teñamos que quedar aquí ni moito menos, será o sitio seguramente por onde teñamos que empezar. E como tamén xa dixen na comisión, o facemos precisamente porque hai informes que requiren do mal estado destes postos actualmente no Concello e das necesidade de poñelos ao amparo da legislación vixente, porque agora mesmo están nunha situación, vamos a decir, entre comillas, precaria en canto ao seu acollemento nos documentos legais do Concello de Cabanas. Por lo tanto, insisto, na nosa vontade, este sería o primeiro escalón para continuar facendo máis modificacións para conseguir a RPT na que todos estemos de acordo. Quenda intervención, señor Ladra. Buenos días a todos y a todas. Bueno, partiendo de que, desde el Partido Socialista siempre vamos a estar a favor de mejorar las condiciones laborales de los trabajadores y trabajadoras, siempre y cuando, evidentemente, que se haga bien. Vale. Dicho esto, esta alcaldía es tozuda. Este punto yo lo llevo a una comisión, fracasó, lo llevó en pleno, fracasó, lo llevó a otra comisión, fracasó, y lo vuelve a traer un pleno, va a volver a fracasar. ¿Por qué? Porque no escucha. Le voy a recordar lo que se le dijo en el último pleno sobre este punto, una de las condiciones que le puso el Partido Socialista para aprobar este punto. Era que ya no solamente valía con llevarlo a la mesa de negociación y dar cuenta, sino que queríamos que todos los sindicatos estuvieran a favor y todos los representantes de los trabajadores estuvieran a favor de este documento. No lo hizo. Por lo cual, ¿qué espera de nuestro grupo? Y si mal no recuerdo, esta condición era la misma en toda la oposición. Entonces, ¿qué espera? Yo no sé qué espera usted. Usted actúa, y se lo llevo diciendo durante muchos meses, desde el inicio de su mandato, que actúa como si tuviera mayoría absoluta, pero no la tiene. Por lo cual, no puede hacer lo que usted quiere como usted quiera. Tendrá que hacer en muchas ocasiones lo que le pide la oposición para poder llevar a cabo ciertas actuaciones. En este tema, algo tan sencillo como llevarlo a la mesa de negociación y que todos estén
a favor. Claro, tiene un problema. Que al final va a mesa de negociación y los sindicatos y los representantes de los trabajadores se le levantan y se le van. Por algo será. Por algo será. Algo estará haciendo mal. Y no venga con el cuento es que ellos no representan a todos los... Bueno, y convoquen nuevas elecciones. Hay maneras. Si la gran mayoría, como usted dice, no está a favor de sus representantes, ellos pueden convocar elecciones. No lo están haciendo hasta la fecha. Entonces, igual son los menos, no lo sé. Pero desde luego usted no es capaz de llevar nada a mesa de negociación y que lleve votos favorables. O que lo escuchen y le digan, muy bien, el documento está bien y se lo aceptamos. No tiene esa capacidad a fecha de hoy. Por algo es. Entonces, no puede traer una modificación de una RPT sin al menos eso. Ya no le voy a decir muchas otras cosas, que es incomprensible de que haya un documento, una RPT, que podrá gustar más, podrá gustar menos, habrá que corregir algunas cosas, como ahora ya bien sabemos, con unos redactores, y se haya que contratar ahora a otro que empiece de cero en otras plazas. Es incomprensible. Que ya teniendo un documento con unos redactores, con una empresa que conoce a otros trabajadores, que conoce todas las plazas, y ahora usted, pues, venga, contratemos a otra empresa y empecemos de cero. Es algo que tampoco no acaba, desde nuestro grupo tampoco no entendemos. Por lo cual, señor Couce, no sé, lo dicho, esto fútbol le debe gustar fracasar en ciertos puntos, porque al final deben ser titulares que después, mira qué mala es la oposición, ¿no? Que no me ayuda a aprobar ciertos puntos. No, usted es el incapaz de llevar a cabo acuerdos y hacer lo que le pide la oposición cuando está en minoría usted. Así que si hay un responsable y hay un culpable y hay una persona que no está haciendo lo que tiene que hacer, es usted. Señora González. Bo día a todos e a todas. Bueno, en relación con este punto, creo que xa manifestamos no pleno, nas diferentes comisións, a nosa posición. Vostede defende que a situación dos deses postos de traballo require unha revisión porque están en precariedade con respecto a outros postos de traballo. Nos pensamos, e xa o comentamos en varias ocasións, que é a mesma situación que en moitos outros postos de traballo e incluso que hai postos de traballo que requiren maior celeridade para en caso de ser necesaria unha modificación puntual, facela e non precisamente estos. Ten vostede un documento sobre o que se pode traballar e insiste, como ben dixo o señor Ladra, en traballar sobre un documento obsoleto. Todas as cuestións informadas son totalmente subsanables, co cual traballen sobre o documento que teñen que traballar e non sobre unha RPT obsoleta, como sobre a que están intentando modificar. Non foi a mesa de negociación, deron por feita deron por celebrada unha sesión dunha mesa de negociación que, insistimos, realmente non se celebrou porque non se chegou a discutir ningún punto, porque no primeiro punto da orde do día os sindicatos se levantaron da mesa e se foron. Non está traballado o punto, non está traballado cos sindicatos, non houbo unha negociación real. Entón, xa simplemente por eso o noso voto vai a ser en contra, por suposto, pero ademais, e xa o comentamos en todas as comisións anteriores,
non estamos de acordo con negociar sobre un documento obsoleto. Teñen un documento para negociar. Señor Pérez Sardiña. Ben, neste caso, volvemos outra vez a tratar un asunto que veu que se presentou na comisión de maio sobre asuntos de pleno. Levou ditame negativo, dixo que antes dialogaba nas comisións, vese que non é sempre que dialoga nas comisións. Ao final tamén trae dictames negativos a pleno sen dialogar cos restos dos grupos políticos. Ou xa para unhas cousas sí, para outras non. A día de hoxe non son capaz de determinar cal é o seu criterio. Non o sei. Eu creo que os compañeros da oposición están de acordo que é moi complicado saber cal é o seu criterio. Falar deste asunto. Primeira comisión explicámoslle cal era as cuestións que había que tratar sobre esta modificación. Non tiñamos toda a información, evidentemente. Agora se temos máis información, a raíz de que tivemos que pedir un informe xurídico. A luz dese informe xurídico, evidentemente, aínda se poñen máis sombras sobre esta modificación. Moitas máis. Por que? Pois porque, como xa explicamos na comisión, funcionarización dun posto e por que non todos os que están na mesma situación. Actualización de funcións dun posto e por que non se actualizan todos os postos que están nesa mesma situación. E se seguimos así sucesivamente. Así sucesivamente. Por que non se pode facer unha modificación máis en profundidade ou xa directamente foi o que lle dixemos, é que a conclusión é que hai que facer unha nova RPT. Esa RPT ten que actualizar unha RPT que neste momento non serve para organizar o persoal. Estamos modificando algo que de base está mal. E, ademais, estámoslo poñendo en desigualdade con respecto ao resto dos compañeiros. Nalgún caso, igualase ou inclúese o que se queira, pero a integración non pode ser, o encaixe non é pleno nese sentido. Por lo tanto, é máis lóxico que se vaya cara a un RPT que cubra as necesidades de estrutura, persoal, etc. Xa lle lo dixen na comisión tamén, a praia non a imos borrar. Estábamos en socorristas ata onte. Por que na relación de postos de traballo do Concello de Cabanas non se prevé postos de socorristas? Por lo menos para empezar a temporada. Porque se estamos esperando, porque se casou o alcalde de Madrid, pois, mire, aí ten o resultado. O Goberno da Xunta atrasouse no seu desenvolvemento, que toma de posesión, e agora temos os socorristas a finais de xullo. Moi ben. Ese é un resultante da magnífica xestión que hai nesta comunidade. E que nos afecta aos concellos, evidentemente. E resulta que iso non o inclúen, porque iso non é necesario, claro. Ou tamén hai informes. Van a informes? Pois vamos a informes de reparo. Acabámoslos de ver na conta xeral. Acabámoslos de ver. Un informe de reparo sobre a contratación dos auxiliares de policía local. Iso non é urxente, señor alcalde. Non lle dixen xa en maio. Eu sigo sin ver esa cuestión incluída na modificación da RPT. Que quere? Que lle poña por escrito como lle puxen o da rodaxe? É que a mí xa me parece, mire, eu fago as cousas unha vez. Cando vexo que non se responde, eu non me desgasto máis. Volvo a explicar se quere na comisión, no pleno, exactamente igual. Se xo ten claro. Eu non sei que fago aquí repetindo 20 veces as mesmas cousas porque os oídos son duros. Eu creo que o que está buscando evidentemente é o conflicto. Está deteriorando máis unha situación do noso punto de vista claramente. Claramente. E xa yo dixen na comisión, intentei na comisión que quedara sobre da mesa para que se incorporasen o documento da relación de postos de traballo. Onde está o documento completo da relación de postos de traballo? Pedín a súa inclusión no expediente, ni siquiera no expediente do pleno está. Estou na vendo agora mesmo aquí. Non o vexo. Perdón, despois se podo rematar.
Papel. Bueno, pero eu non o sei. A mí non se me notificou que estaba en papel. A mí non se me notificou que está en papel. A min díseme, mándaseme un correo electrónico, está a disposición, e o resto está na sede electrónica. Eu na sede electrónica, sinceramente, non vou andar á busca dos documentos, terásenos que notificar correctamente. Agora, se neste Concello, pois, dásenos por notificados tamén ao pleno, como se fai cos traballadores cando se vai a unha mesa de negociación, é unha maneira moi bonita de negociar as cousas. A mellor, como cando quedas, pode quedar sobre da mesa, non queda sobre da mesa porque non. Bueno, vale, igual, o ROF suspéndese temporalmente no Concello de Cabanas. Moi ben. Funciona no pleno do mes de maio, pero non funciona no pleno do mes de xullo. Bueno, non funciona na comisión do mes de maio, pero non funciona na comisión do mes de xullo. Vale. É unha aplicación da lei segundo conveña. Iso non creo que sexa adecuado. En ningún caso. No noso punto de vista, está sen negociar cos traballadores, xa llo dixemos, reiteramos o que está dito polos compañeiros, evidentemente nestas circunstancias, non imos apoiar esta modificación. E vamos xa con que sí que está en papel a RPT, pois mire, sinceramente, apaga e vámonos. Moitas gracias. En canto a que quede sobre a mesa, a última vez que quedou sobre a mesa nunha comisión, pois había, vamos a indicar, certas dúbidas en canto á legislación a aplicar e de maneira subsidiaria e para garantir en todo momento os dereitos de todo o mundo, permitiuse que quedase sobre a mesa. Unha vez revisada a legislación vixente, non procede que un asunto quede sobre a mesa nunha comisión, pode evidentemente quedar sobre a mesa nun pleno, e, polo tanto, unha vez revisada e posta a día, esa será a cuestión. Se a primeira vez deixouse nunha comisión que quedase así, foi principalmente polas dúbidas da mesma e, en todo caso, para garantir as solicitudes mentres non se tivese todas as garantías. Vale. En canto aos socorristas, ben, ou os policías auxiliares, eu non lle digo que non, por suposto que é moi urxente tamén esas cuestións e tamén son cousas que queremos abordar a maior brevidade posible para incorporar os auxiliares da Policía Local ou os postos dos socorristas, como vostede ben di, na RPT. Nin nos negamos, nin decimos que non sexa urxente. Simplemente indicamos que comenzamos por esta modificación e facemos porque hai informes que requiren que se actualice estes dos postos. Hai aquí unha persoa que ten un posto pois, de categoría pois, administrativo e que o seu salario é canto menos irrisorio. Está moi mal. E, polo tanto, os socorristas e os auxiliares de policía local, de 12 meses que ten o ano, somente pasan aquí 2 ou 3. Non é un persoal que está aquí 12 meses o ano. E, polo tanto, ademais dos informes que indican da necesidade desta modificación, quixen darlle a primeira modificación, por así decirlo, a un posto que está aquí todo o ano fronte a dous, en este caso, socorristas e policías auxiliares que únicamente están aquí 2 meses. E, polo tanto, non ten, para min, o mesmo carácter de urxente. Pero, por suposto, que non dubido, estou con vostede en que é exactamente igual de urxente. Non o dubido. Logo tamén, bueno, non ven a colación, pero vostede falou xa lle dixen tamén na comisión, que para min non estaba ben feito a subvención dos socorristas deste ano por parte da Xunta de Galicia, e non teño problema en dicilo. Non teño problema en dicilo porque non pode ser que a concesión da subvención fose antonte. Dende o Concello tardamos 24 horas dende que recibimos a comunicación da subvención en ter os socorristas traballando co todo o papeleo e os contratos feitos. Nós, dende o Concello, tardamos 24 horas. E ata agora non puido ser porque estábamos esperando pola subvención. E xa lle dixen na comisión, e volvo a repetir aquí, pola nosa parte, non foi ben feito. En canto ao que di a señora González, volvo a reiterarlle, isto hai xurisprudencia ampla nese sentido que di que a mesa, ou en este caso a modificación, dáse legalmente por negociada, incluso aínda que non acudisen. Aínda que non acudisen, pero neste caso incluso acudiron. En ese sentido,
está xa a xurisprudencia ben clara. De feito, comprobouse e, de feito, tamén fíxolle algunha consulta a Deputación da Coruña que no mesmo sentido pronunciouse. E, polo tanto, nós guiámonos polo que, como lle dixen noutro punto deste pleno, os técnicos da área din. E iso é o que din. Eu estou de acordo en que é necesario, quero que os sindicatos e os representantes dos traballadores pois negocien. Eu tamén prefiro ter unha mesa de negociación ampla, con un amplo consenso, que dure pois moito tempo e podamos chegar a moitos acordos. E así o vou non seguir intentando, evidentemente. Agora, o que tampouco pode ninguén aceptar é que se marchen, evidentemente, sin nin sequera pois, poder negociar nada. Logo poderá estar en acordo ou desacordo, pero aquí fóronse antes de, porque a lo mellor ata a modificación en sí lles parecía ben, pero xa se foron antes. O cal, aínda nin sequera sabemos se están a favor ou en contra desa modificación. Fóronse no primeiro punto do día, vostede estaba aquí, sabe perfectamente. Agora lle dou o turno a palabra. Polo tanto, xa lle digo, legalmente está negociada, nos parezca o a que cada un nos parezca. A min, evidentemente, volverei ter outra mesa de negociación e volverei a falar de modificacións, do borrador da RPT, e seguiremos intentando chegar a consensos. Como lle digo, esta modificación, tanto se sai para adelante como se non é o final deste percorrido na RPT, sexa na actual ou con modificacións ou unha nova. Hai moito que traballar, evidentemente, e hai moito que falar cos sindicatos. Sindicatos que, en resposta ao que dicía o señor Ladra, volvo a dicir, eu non digo, eu non lles vou dicir aos sindicatos o que teñen que facer, pero lles pido, evidentemente, que busquen un amplo consenso entre os seus representados. E remítome a certas manifestacións que hai neste Concello, no cal un porcentaxe amplo de representados dos sindicatos non están de acordo coas políticas levadas polos sindicatos. E volvemos a falar novamente. Eu xa sei que é imposible ter a todo o mundo de acordo. Ninguén lle pide que o 100% do Concello ou dos empleados do Concello estén de acordo, pero un porcentaxe, pois, dunha ampla maioría que si estean de acordo. Agora mesmo eu penso que non existe esa ampla maioría, e o que si lle pido aos sindicatos é que se reúnan cos seus representados, poñan en común pois o que queren, as necesidades que plantexan, os desexos que teñen, as poñan en común, acorden e logo veñan a esta mesa de negociación. É o que lle pido, pero evidentemente eles terán que negociar cos seus representados entre eles. Nós, pola nosa parte, estamos dispostos en calquera momento. De acordo? Corríxolle tamén, porque fixo mención na súa intervención a que este punto foi tratado ao pleno, pero este non foi tratado no pleno, simplemente foi nunha comisión, na comisión da semana pasada e agora neste pleno. En canto á modificación da RPT, eu plantexaba empezar con modificacións da actual, porque considero que o borrador da RPT que se fixo pois está moi mal. Sería incluso máis sinxelo empezar con modificacións da actual. Non quita que ao final non acabasen parecéndose moito, por así dicirlo, pero creo que o actual borrador ten graves deficiencias e por iso case é mellor moitas veces pois facer borrón ou conta nova ou empezar por outras vías. É o que plantexo eu. Señor Lada. Bueno, pues a ese borrón y cuenta nueva ya le decimos que no. Es decir, tiene un documento, hay un informe, modifíquelo. Eso es lo que quedamos en el pleno de la semana pasada. Y se comprometió a modificarlo. No hay que hacer borrón y cuenta nueva. Hay que modificar los puntos que habrá que modificar, que están puestos en el informe. Nada más. No es necesario hacer un borrón y cuenta nueva y hacer un nuevo proyecto ni una nueva RPT, porque ya está hecha. Habrá que modificar aquellas cosas que sean necesarias modificar. ¿Vale? Es decir, deje de marear, como ya también le dije en el pleno pasado. Dijo que está negociada, pero que no se presentaron los sindicatos. No está negociada. ¿Vale? Para negociar hacen falta varias partes.
negociar con usted mismo no es negociar, ¿vale? Es decir, al final va a llegar siempre a un acuerdo. Pero hay que respetar los sindicatos. Le podrá gustar más lo que dicen, si pueden estar de acuerdo o no entre los trabajadores. Es un problema laboral entre ellos, trabajadores y sindicatos. Tienen mecanismos para solucionarlos, en tal caso. Pero usted no se debe meter ahí. Y se está metiendo. ¿Por qué? Porque al final parece como que quiere unos sindicatos y unos representantes a su medida. Que al final le digan a usted lo que usted quiere. Parece, porque no para de decir lo mismo. Constantemente. Incluso en un pleno llegó a decir de que, hombre, que debían ser otros representantes. Bueno, ellos tienen mecanismos legales para poder convocar elecciones, para poder renovar sus representantes, que lo hagan. Es tan fácil como ello. Es decir, no sin más. Señor Coce. Se tendrán que poner de acuerdo ellos. Nada más. Pero considero que el alcalde y el gobierno no se debe de meter ahí. Dicho esto, le vuelvo a reiterar. Nosotros hicimos en su día una modificación puntual y fue aprobada por los sindicatos y por los representantes de los trabajadores. Y al igual que nosotros lo hicimos, consideramos de que usted debe de hacerlo también. Y no vamos a admitir de que no vaya a mesa de negociación, se hable con los sindicatos, se negocie real con los sindicatos y todos los sindicatos estén a favor de esta modificación puntual. Dar cuenta está bien, es lo que te pide la ley. Yo esa parte no se la voy a no se la voy a negar. No se la voy a negar. Pero la oposición le está diciendo de que debe ser negociada y consensuada y aceptada por los representantes y los sindicatos. ¿Esta mayoría absoluta para poder caso omiso de este tema? No. Pues, como ya le hemos dicho en varias ocasiones, y los dictámenes negativos ahí están, tendrá que hacerlo, le guste o no le guste. Porque al final, ir constantemente errando en el mismo error, yo no sé qué pretende. No lo sé. No sé cuál es su intención. Es que no entiendo. Aparte de ponernos a nosotros de malos, pero como ya le dije antes, una vez que le avisamos 2 veces y sigue con el mismo error, al final quien se está equivocando no somos nosotros, es usted, de no hacer lo que le están pidiendo que tiene que hacer. Porque no tiene el apoyo suficiente. Entonces, bueno, siga con este bucle, es decir, con el tema de la RPT, lleva enfrascado también con lo mismo 1 año, lleva mareando la perdiz una y otra vez. Tiene el documento, tiene el informe con lo que tiene que hacer, corrija y llévala a cabo. Es decir, en la RPT está prácticamente todo lo necesario para corregir muchas deficiencias que tiene este concello. Posiblemente haya que aumentar y corregir otras más que no están reflejadas. Hagámoslo. Póngase con ello. Tiene el documento, tiene el informe, corrija y trabaje en ello. Porque al final esta modificación, como dijo también el señor Sardiña, es decir, por hacer casos a informes, hay muchos otros informes que le piden incluir muchas otras cosas que no están aquí reflejadas. Y lo pudo haber hecho. Ya que hace una modificación para 2 plazas, se lo pudo hacer para 6. El trabajo iba a ser el mismo, ¿eh? No iba a ser mucho más. Y no le interesa. ¿Por qué? Pues no lo sé. Señor Coce, al final usted va así, no cuenta con nadie, va a lo que usted quiere, como usted quiere, de la manera que usted quiere, y claro, luego pasa lo que pasa. Es decir, que llegan las comisiones y las cosas no salen para adelante, llegan los plenos y las cosas no salen para adelante. Pero luego los malos somos los demás, ¿no? El malo es usted. Señora González. Ben, falou vostede de que, bueno, que funcionarizaba un posto porque era por empezar por algún, porque lle parecía que non estaba ben valorado. E eu pois, me remito ao comentario que acaba de facer o señor Ladra. Hai máis postos que necesitan esa modificación. Como fixo? Tirou
as fichas dos postos e o que caeu sobre en riba da mesa foi a que decidiu modificar, porque non funcionariza todos os laborais, entón hai máis postos que pode facer e que requiren de informes que necesitan esas modificacións. En canto á referencia que fai sobre a mesa de negociación, que, bueno, os malos son os sindicatos porque se foron, non? Eu quero recordar por que se foron. Se foron, señor alcalde, porque non se pasou do primeiro punto da orde do día. O primeiro punto da orde do día era a aprobación de unha acta que non recollía a realidade do que ali se falou e por iso se levantaron e se foron. Porque tiña moitas irregularidades no que ali se falou e por iso se levantaron e se foron os sindicatos. Non é que non quixeran tratar os seguintes puntos, é que vostede non accedeu a non aceptar ese punto. Vale. Eles non é que se levantaran únicamente porque non querían negociar RPT, foi porque non se pasou do primeiro punto da orde do día. Vostede sabía o que iba a pasar, porque tiña unha notificación dun sindicato concretamente dicindo que non tivera o acceso con tempo suficiente á documentación polo problema que fora, porque as notificacións non foron a donde debían, tiña esa notificación. Os sindicatos que se presentaron, lle comunicaron ao inicio da xuntanza que tampouco tiveran o acceso á documentación non en forma, porque sí que foi enviada, pero non en tempo entre que lles chegou a notificación. Vostede insistiu en seguir a mesa. A mesa era, e xa xo dixen nas comisións, a mesa foi un paripé pola súa parte para dar por negociado un punto que non se negociou. Foi para traer a este pleno un acta na que dixera que se daba por negociado un punto que non se negociou. E pode citarme todas as sentencias que vostede queira, porque xa yo dixen na comisión, pode que legalmente teñan vostedes razón, aínda que tamén hai sentencias no outro sentido, pero bueno, independentemente deso, legalmente pode ter vostede razón, pero moralmente non a ten, porque sabe que non negociou ese punto cos representantes dos traballadores, que tamén se levantaron, por certo, non só os sindicatos, máis representativos, que son os que teñen que vir ás mesas de negociación, se levantaron tamén os representantes dos traballadores deste concello, vale? Entón, hai que decir as cousas como as debe de... E logo sempre volve a sacar o tema de que os sindicatos non representan ben aos seus afiliados. Xa lle dixemos por activa e por pasiva que son cousas que teñen que resolver os sindicatos coa súa afiliación. Ou vostede, a parte de alcalde, tamén se vai a meter a sindicalista. Vamos a ver, esos son cousas que teñen que resolver os sindicatos coas súas afiliacións. Se non están de acordo, pois terán que facer unha asamblea e votar en contra, ou votar que alguén non o representa. Pero non porque o diga vostede, ou porque me diga, es que hai un escrito. Vale, me parece ben que haxa un escrito. Pero ese escrito representa a todo o mundo? Non, pois igual que as asambleas dos sindicatos se vota e hai xente que vota a favor e xente que vota en contra. E xa lle expliquei na outra comisión, na última comisión, que as maiorías son as que mandan. Entonces, son cousas un pouco absurdas. Logo dice, comenta que vai a convocar mesa de negociación para negociar cos sindicatos. Si vai a volver a poñer como primeiro punto da orde do día esa famosa acta pola que se lle levantaron, xa lle digo eu, e non aprobei o curso da Divina, que lle vai a volver a pasar o mesmo,
Se llevan a volver a levantar e se van a marchar. Se llevan a volver a levantar e se van a marchar. E así podemos entrar no bucle de dar por negociadas 40 mesas de negociacións. Está ben que repense o tema de convocar a mesa de negociación, señor alcalde, porque lle preguntei na última comisión ou no pleno, non me lembro exactamente onde foi, se iba a convocar novamente a mesa para discutir os temas que realmente había que discutir, e me dixo que non a iba a convocar, que se daba por negociado o punto. Está ben que repense o tema, pero tamén repense ben como vai a formular, porque lle vai a volver a pasar o mesmo. Señor Pérez Sardiña. Ben, entón, entendemos que isto é pois, unha aplicación do sindicalismo vertical que ten o Partido Popular na mesa de negociación, exactamente a mesma aplicación, no pleno. Pedimos expresamente non a súa vontade, vamos a ver, a súa vontade pode ser a que queira. A súa vontade persoal pode ser a que queira. A lei está moi clara, Cando un concelleiro lle pide que quede un asunto sobre a mesa porque falta un documento e a ese concelleiro non se lle explica que ese documento está en papel, porque iso non se fixo na comisión, fixos agora sacando o cubilete, non? É dicir, mira, aquí, la bola está aquí. A ver, de trileadas xa vamos un pouco cansados. Na comisión poidose nos dicir o mesmo. Mira, pois o documento está en tal sitio. Non se nos dixo. Pero cuidado, porque a petición de que quede sobre a mesa será votada. E como se ve que as maiorías non lle gustan, se a maioría simple votase a favor de la petición, non habrá lugar a votar a proposta de acordo. Verdade? Non é o que dixo vostede de que se falta un documento, se falta un informe. Claro que falta. A ver, este pleno, as comisións, estes os grupos municipais, xa lle pedimos que negociara, que convocase a mesa de negociación e negociara, porque nós non o damos políticamente como negociado. Pídolle o documento de RPT completo. Vale? Porque non o vexo no expediente. Non se nos dixo, simplemente díxonos que non había lugar a votación de que quedara sobre a mesa. Bueno, vale, pues, está moi ben. Sin motivación, porque non se motivou, simplemente dixose que non, e punto. E agora estamos aquí debatendo un asunto que tiña que ter quedado sobre a mesa na comisión. Porque nós acabamos de saber que hai un documento impreso. Xa preguntaremos onde. Porque no expediente electrónico non está. E a nós non se nos dixo onde está ese documento. Supoño que estará no expediente. Supoño que estará no expediente. Bueno, será importante sabelo. E non autorizo máis interrupcións. Non autorizo máis interrupcións porque estou no uso da palabra. Silencio, por favor, continúa. Grazas. Porque xa, Dicir, o tema das interrupcións. Por favor, continúe a súa intervención sobre o tema, señor Pérez Sardiña. Por favor, continúe. Se isto non exercicio de palabra, por lo menos pido que non se me interrompa. É o dereito que teño como concelleiro. Porque estou exercendo un dereito constitucional da palabra, neste caso. O mellor algúns esquéceselles, como se lles esquece tamén de que quede sobre da mesa. Tamén, iso tamén se esquece. Al final son decisións arbitrarias, evidentemente. Para mí son decisións arbitrarias, como as de interromper. Exactamente igual. E seguimos insistindo. Pedimos a negociación na mesa correspondente. Seguimos sin ver o documento de negociación. E non estamos por xogos florais administrativos, non estamos por iso. Estamos porque haxe unha negociación real, porque a cuestión de persoal, polo menos é para tomala en serio. Polo menos. Eu creo, será ben para todos. E a ver, isto podía estar resolto fai moito tempo. E non sei por que se quere dar tantas voltas. Ao final, acabase convertendo nun capricho.
E pedimos diálogo no seu momento, con todos os grupos, pero ten que empezar a falar cos sindicatos, e respetalos, e respetar a súa representación. E a opinión dos traballadores, evidentemente, pero que non podemos facer é chegar aquí e intentar, saltándose absolutamente todas as reglas posibles, aprobar algo sen atender o que lle están pedindo os demais grupos. É tan sinxelo como iso. Nada máis. Moitas grazas por acabar de responderlle. O documento, evidentemente, ao que vostede fai referencia está escrito no expediente que obra no despacho de secretaría, toda vez que iniciouse en 2019, se non lembro mal. Perdón, 2009. Sí, no 2009 evidentemente non estaba a plataforma gestiona no Concello, polo tanto os expedientes non eran electrónicos, de acordo? Volvolle a indicar, evidentemente, vostede leu aí a legislación vixente sobre que un asunto quede sobre a mesa, pode quedar sobre a mesa, o único que é de aplicación no pleno, non na comisión. Así revisouse, así mirouse, evidentemente, revisouse ben para antes de poder indicar ou dicir calquera palabra, vale? Pode quedar, evidentemente, se así se solicita e así se vota nun pleno, pero non nunha comisión. Está revisado. En canto ao que decía a señora González do sindicato, os sindicatos tiveron toda a documentación. É verdade que aquí se queixaron de que non, pero aquí mandouselle un oficio de saída ao correo electrónico que cada un dos sindicatos tiñan con a documentación. Non só eso, senón que o prazo legal para revisar a documentación eran 2 días hábiles e mandóuselle antes dunha fin de semana, co cal tiveron a fin de semana máis 2 días hábiles. Evidentemente, como vostede o sabemos, houve aquí unha persoa que indicou que non había recibido porque o correo electrónico que tiña aquí no Concello para recibir as notificacións non era o que normalmente usaba. Correcto. Moi ben. Igualmente se lle enviou de novo, cando puxo de manifesto, ao correo que quixo. Para a sorpresa de ninguén, aínda hoxe non cambiou o correo electrónico das notificacións. É dicir, mañana se volvemos a ter outra mesa de negociación, este sindicato aínda non actualizou a súa dirección de correo electrónico para poder recibir as notificacións correctamente. Tampouco sei a que están esperando. Porque vai volver pasar o mesmo. E me dá a sensación, como dicía vostede, non sou adivina, pero non sei por que non o fa. Intentaremos lembrarlo. Porque nós, evidentemente, temos unha dirección de contacto electrónico e debemos contactar nesa dirección porque é o establecido e a canle legal que se establece para facer o contacto. En canto ao primeiro punto do día, que vostede tamén estaba aquí, difiro un pouco do que vostede di. Vamos a ver. No primeiro punto do día estaba a aprobación da acta anterior. Correcto. Non estaban de acordo. Correcto. Indicóuselles. Poñen de manifesto as irregularidades que vostedes aprecian e logo votan a favor se están de acordo na acta anterior ou en contra, ou abstéñense tamén. Puxeron de manifesto as irregularidades que vían na acta anterior e votaron en contra. Non hai máis nada. Tamén fixeron a solicitude de gravar esta última mesa de negociación. Solicitude que tamén foi aceptada e gravouse. Nese sentido, non hai moito máis que darlle a este punto. Se evidentemente estaban en desacordo coa acta anterior e querían votar en contra, así o fixeron, pero que tampouco había máis voltas que darlle. Non hai moito máis que facer. E na seguinte mesa de negociación tamén haberá que levar a acta da sesión anterior, que será que ademais gravouse. Eu esta vez confío, a diferenza do que vostede pretende adiviñar, eu confío que ao ser gravada, pois esta vez non teñamos ningún problema porque a grabación reflectirá as verbas que cada unha das persoas dixo nas quendas de intervención, co cal aí non debería tampouco de haber ningún problema. E co arquivo audiovisual, aí me remito. De acordo? Pero bueno, haberá máis mesas de negociación dende logo e seguiremos traballando en ter máis
máis negociacións para que, bueno, poder sacar adiante unha RPT que sexa actualizada e que sexa o día co Concello. Deso non hai ninguna dúbida. Non é que eu este dando voltas seguido. O que quero é facelo ben, mirar ben as cousas e ás veces as presas non son boas e acabamos pois apuradamente facendo algo que logo pois pode ser un error. Entón, de mellor pararse, facelo con calma, miralo as veces que sexa necesario e logo leválo a cabo. Teño entendido, señor Pérez Sardiña, a súa solicitude que quede sobre a mesa, correcto? Non se fixo solicitude que quede sobre a mesa. Por entonces, Sí, eu pediu na comisión. pero Estaba tentando a ver se cambiamos estamos no pleno, se alguén o solicita pode quedar sobre a mesa e se non pasamos á votación da RPT, da modificación. Entendo que nadie o pediu, polo tanto, pois pasamos á votación da RPT, de acordo? Ben, proposta da modificación puntual da RPT. Votos a favor? Votos en contra? E abstencións ningún. Ben, queda non aprobada a proposta da modificación puntual da RPT e pasamos á parte do control dos órganos da corporación, o punto 7, informes de presidencia, as resolucións de alcaldía e informa a secretaria. Dase conta dende a resolución número 443/2024 de 24 de maio de 2024 ata a resolución número 666/2024 de 24 de xullo. Ben, octavo punto da orde do día, mocións de urxencia. Señor Varela. Moitas grazas. Si, temos dúas propostas de moción. A primeira delas é unha moción para o estudio da realidade de regulación das vivendas de uso turístico, as BUT. Pola nosa parte, a urxencia sempre imos votar a favor, polo tanto, se vos parece, votamos a urxencia e xa logo expón a moción completa, de acordo? Votos a favor da urxencia, por unanimidade, por favor, señor Varela, expoña a moción. Moitas grazas. Exposición de motivos. Unha vista a principal plataforma inmobiliaria para oferta de venda en réxime de alugueiro ou venda debulla un panorama desolador no noso concello. Dos 16 inmobles que figuran en réxime de alugueiro, 4 superan os 2.000 euros mensuais, 5 atópanse entre os 1.200 e os 1.999 euros mensuais, 2 custan xusto 900 euros ao mes e 5 atópanse entre os 475 e os 600 euros ao mes, dos cales 2 destes 5 inmobles pois anuncian tamén que esos prezos son únicamente para o período escolar. O panorama de vivendas en oferta de venda non ofrece unha mellor visión, con preto de 2/3 das vivendas en oferta superando os 200.000 euros. Pola contra, segundo os datos oficiais de Turismo de Galiza, Cabanas conta con 22 vivendas de uso turístico e unha búsqueda rápida nos portais especializados pois permite ver que os prezos deste tipo de alugueiro parten dos 80 euros por noite, fora da tempada estival, un mínimo de 2.400 euros ao mes. A marxe dos datos oficiais, en varios portais de internet atópanse outras moitas vivendas ofertando alugueiros vacacionais no noso concello fora de toda a regulación, o que contribúe a tensar un mercado cuns precios que xa de por sí están elevados. Segundo varios estudos, o salario neto das mozas e mozos de até 35 anos sitúase alrededor dos 1.200 euros netos mensuais. A vista dos prezos da vivenda no noso concello, evidente que resulta imposible para a mocidade crear un proxecto de vida en Cabanas, nin optando polo mercado alugueiro, nin tampouco pola oferta de compra. De feito, hai unhas axudas da emancipación na modalidade de compra de vivenda para mozas e mozos en concellos de menos de 10.000 habitantes que poñen como límite o prezo da vivenda nos 108.000 euros, unha cantidade que en Cabanas está fora de toda a realidade. A vivenda está lonxe de ser un dereito para a mocidade en Cabanas que ten que buscar noutros concellos unha alternativa viable para crear o seu proxecto de vida. Por estas razóns, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal de Cabanas a realizar un estudo que permita coñecer a realidade das vivendas de uso turístico, as BUT, no noso concello, para posteriormente regular o mercado. E segundo, elaborar unha ordenanza que regule o mantemento de usos e actividades preexistentes e as actividades de hospedaxe asimiladas ao uso da vivenda. Moitas grazas. Alguén máis quere intervir neste punto? Señor Ladra. Bueno, desde el Partido Socialista de Cabanas estamos de acuerdo con esta moción. Consideramos que hay que regular las viviendas de uso turístico porque, bueno, al final sí que es verdad que daña
a mucha gente que quiere desarrollarse en su vida personal y no tiene oportunidad de emanciparse dado a los altísimos precios que ponen en muchas ocasiones por la alta demanda de usos turísticos. Por lo cual consideramos que hay que regularlo, que eso tiene que estar controlado y que esto limita notablemente pues, la opción de poderse desarrollar como personas a mucha gente, jóvenes y no tan jóvenes. Señor Pérez Sardiña. Sí, nos apoiaremos a moción, e tamén vemos necesaria esa regulación. Ademais, nun concello eminentemente turístico, que ten moitas vivendas de uso turístico, ademais. Temos aproximadamente a metade do parque de vivenda de como segunda residencia, aproximadamente. Entón, son case 1000 vivendas destinadas, bueno, a unha segunda residencia que pode ter uso turístico, pode ter outros usos, pero en principio non é vivenda principal. É un dato bastante rechamante porque, sobre todo aquí en Cabanas, a mocidades ten dificultades para atopar vivenda. De feito, acabou marchando para concellos onde a vivenda foi máis asequible desta comarca que en próximos, tanto para Fene como para Narón, fundamentalmente, non? Entón, sendo Cabanas tamén un sitio que neste momento non é que conserve un nivel de poboación como décadas anteriores, é dicir, está un pouco inflado pola existencia dunha residencia de maiores que estánse censando, pois hai sobre 300 persoas están aí. E claro, iso implica unha distorsión no censo que nos fai tamén diferentes en canto á pirámide poboacional. É dicir, temos unha pirámide poboacional moi ampla na zona de maiores, precisamente por esa situación, e a mocidade é moito máis delgada con respecto ao resto dos concellos da comarca, precisamente por estes motivos. Entón, para nós, sí que vais merecer o noso apoio, nada máis. Moitas gracias. Ben, pola nosa parte tamén apoiaremos esta moción porque evidentemente o estudo sempre vai a arroxar información que nos vai permitir pois, ver cal é a situación actual, o panorama completo, ver cal é o problema actual da vivenda en Cabanas e a partir de aí poderemos evidentemente ter que falar e negociar para ver cales serían as posibles medidas que houvese que tomar de ser o caso. Evidentemente, o primeiro é ter a información e sen información pois non imos poder facer nada, non? Debemos de ter o panorama completo porque ben é certo, a verdade é que en Cabanas pois contamos con algúns factores característicos, a maioría do termo municipal pois son vivendas illadas, evidentemente, as vivendas illadas pois nunca adoitan ter un custe normalmente superior a un piso ou algo similar, co cal o feito de que mozos e mozas pois queran vivir mudarse de vivenda e vivir a Cabanas, pois van ter algunha dificultade pola situación das casas en Cabanas. Tamén é certo pois que non abundan os edificios, nin os apartamentos, as vivendas moitas delas pois teñen un custe elevado no termo municipal, como lle dixen, e sí, é evidente que sobre todo os máis mozos e mozas teñen dificultades para encontrar unha vivenda aquí en Cabanas. É un asunto de vital importancia porque ademais temos a circunstancia de que evidentemente se ven, como ben dixo o señor Pérez Sardiña, o centro de maiores de Laraxe pois desvirtúa un pouco o censo electoral de Cabanas. Tamén debemos de ter en conta que precisamente pois gañar poboación e ter a persoas empadroadas en Cabanas sempre son recursos para que o Concello pois poda manter o Concello e o termo municipal, co cal é importante que teñamos xente e que haya vida social, vida económica, actividades e veciños e veciñas empadroadas para poder ter recursos. Por lo cal, coa nosa parte, imos votar a favor coa intención, evidentemente, de poder facer o estudo, ter a amplia información e unha vez que teñamos a información, pois poder discutir cales serían as medidas a adotar, cales, evidentemente, incluso tanto en ordenanzas como tamén recomendacións ou algún tipo de campaña se fose necesario. De acordo? Procedemos a votar a moción. Votos a favor?
por unanimidade. Queda, polo tanto, aprobada esta moción. Penso que dicía que tiñan unha segunda. Señora González, por favor, expoña a urxencia. Temos unha segunda moción sobre o tema da suba do canon de Sogama para un modelo de xestión de residuos xusto. Votamos a urxencia xa directamente, logo expón. De acordo, votos a favor da urxencia por unanimidade, que, por favor, expoña a moción. Exposición de motivos. O imposto sobre o depósito de residuos e vertedoiros e a incineración coincineración de residuos articúlase como un tributo de carácter indirecto que recae sobre os residuos que se tratan mediante estas operacións de xestión e xa está vixente en varias comunidades autónomas desde hai anos. Configúrase como un imposto estatal aplicable a todo o Estado español, estando prevista a cesión do mesmo ás comunidades autónomas mediante a adopción dos correspondentes acordos nos marcos institucionais de cooperación en materia de financiamento autonómico establecidos no ordenamento xurídico. Así mesmo, a cesión da recadación deste imposto pode permitir ás comunidades autónomas no exercicio da súa autonomía financeira incrementar o financiamento destinado a medidas de mellora da xestión de residuos que reforcen as opcións prioritarias frente aos menos sostibles. A través da Lei 36/2022 do 27 de decembro, pola que se modificou a Lei do réxime de cesión de tributos do Estado a Galiza, materializouse a cesión do referido imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos. Como consecuencia, na Galiza tense previsto ingresar en 2024 a cantidade de 12.150.039 euros. Conforme ao establecido no punto 1 do artigo 59 da Lei 9/2023 do 28 de decembro de Orzamentos Xerais Galegos para o ano 2024, o porcentaxe de participación do Fondo de Cooperación Local na recadación líquida dos capítulos 1, 2 e 3 do Orzamento de Ingresos da Administración Xeral quedou establecida no 2,0008880% para o exercicio de 2024, sumando un total de 152.278.957 euros. A Comunidade Autónoma de Galiza detraeu desta participación dos concellos galegos, entre outros, 12,1 millóns de euros para a creación do Fondo Ambiental, que supostamente é a achega que realiza a Xunta de Galiza para minorar o canon por incineración e vertedoiro, mais a realidade é que esta achega é realizada polos propios concellos ao ser detraída do seu sistema de financiamento. Este ano produciuse unha situación excepcional, derivada de que a Consellería de Medio Ambiente non determinou nos orzamentos 2024 o prezo por tonelada a aboar polas entidades locais e non publicou a resolución anual pola que se proba a proposta de revisión do canon unitario que percibirá Sogama para a xestión de residuos domésticos ou urbanos no ano 2024. Agora, xa máis de mediado o ano 2024, Sogama propón fixar un canon medio de 78 euros por tonelada, 68,05 euros de xaneiro a xuño e 88,05 euros de xullo a decembro. Sogama, a través dun escrito remitido á FEGAMP, en unha información elevada a todos os concellos, anunciou que a Xunta de Galiza chegará 9 millóns de euros a través do Fondo de Cooperación Local adicional co fin de minimizar o impacto da medida sobre as entidades locais, polo que o canon final sería de 66 euros tonelada de media anual. A FEGAM, como entidade asociativa máis representativa das entidades locais, formulou alegacións, manifestando a súa oposición á suba do canon. Resulta paradóxica que sendo o goberno do PP no seu día o que preveu coa creación de Sogama unha xerarquización nas opcións de tratamento dos residuos, que preferiu optar pola incineración con recuperación de enerxía e non incluindo o tratamento da compostaxe, que se considerou como unha forma de valoración alternativa a pesar das oposicións de moitas entidades locais, sexa agora o que se beneficia dos ingresos do imposto que penaliza esta opción.
O modelo de Sogama é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galiza se sitúe á cola en reciclaxe, lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama no ano 2020 foi do 21%, cando na Unión Europea marcaba case un 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta, prorrogado ata 2022, establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta a que só se chegou a unhas 3.000. Para evitar as perniciosas consecuencias para o Concello de Cabanas, o Grupo Municipal do BNG propón ao conxunto da corporación a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galicia a reparto entre todos os concellos galegos dos 12.100.000 euros de fondo adicional, utilizando como criterio de reparto o do número de toneladas depositadas por cada concello, pois trátase de diñeiro que pertence ás entidades locais ao ser detraída do Fondo de Compensación Local. Ao chegar a total da cantidade recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiro, a incineración e a coincineración de residuos, pola que se orzamentaron inicialmente 12.150.039 euros para implementar bonificacións no canon dos concellos e así, deste xeito, cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo. A creación dunha comisión de traballo entre Sogama e as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAMP para determinar as concesións do canon para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon, aínda que non incorpore o quinto colector, e valorando para a aplicación desa reducción os programas existentes ao futuro de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe aprimar o tratamento de proximidade dos biorresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Ben, alguén máis, señor Ladra? Bueno, desde el Partido Socialista nos vamos a sumar a esta moción porque, bueno, al final las malas políticas de residuos de la Xunta de Galicia al final las vamos a tener que pagar todos, ¿no? Este incremento del canon no es asumible, es decir, y las eliminaciones de las bonificaciones no son justas y nosotros desde luego solicitamos de que se mantengan las bonificaciones y el precio actuales de Sogama, ¿no? Al final se incrementa por las malas políticas de la Xunta de Galicia y la mala gestión que tiene sobre todo el tema de los residuos en este campo. Ya no ahora, sino desde hace años este problema se está incrementando, por lo cual apoyaremos esta moción y esperemos que la Xunta rectifique en este campo. Señor Pérez Sardiña. Sí, ben, nós tamén estamos de acordo coa proposta. Entendemos que o modelo de Sogama pois, non é o máis adecuado. Acaba pois, trasladando directamente os recibos, calquer encazamento que se produza na produción ou no tratamento, transporte, etcétera, etcétera. E acaba sendo pois, insostible. Por lo tanto, hai que buscar alternativas, do noso punto de vista, a ese sistema teñen que ser a nivel autonómico. E a Xunta neste caso pois non está traballando nesa liña, senón que está directamente poñendo os concellos entre a espada e parede de que hai que subir o canon, hai que subir o recibo sen alternativas, porque neste caso non hai outras posibilidades en riba da mesa, nin por parte das comunidades, nin por parte de grandes concellos que son os que terían gran capacidade para establecer novas vías que evitasen esta situación. Pola nosa banda, pois, seguir apostando pola compostaxe, pola reciclaxe e pola reducción do colector verde, que é o que vai a Sogama para evitar
dentro da vontade cidadán que non se incrementen estes custos. Nada máis. Moitas grazas. Nesa liña tamén estamos nós. É dicir, máis pronto que tarde, evidentemente, os custes acaban subindo, os prezos non se manteñen no tempo, evidentemente, os custos de manexar os residuos de distinto tipo que hai no Concello, pois evidentemente acaban tamén subindo como os restos de cousas, como o combustible do camión que as leva, como os salarios dos traballadores que conducen o camión, como o tratamento na planta, é dicir, tarde ou temprano vai acabar subindo. Nese sentido, é importante, como ben dixo o señor Pérez Sardiña, apostar por unha xestión dos residuos orgánicos no chamado quilómetro cero, porque evidentemente o que menos xestión necesita, xa que é tratada propiamente na propiedade dos veciños e veciñas. Neste sentido, pois, estívose a repartir composteiros, e continúa a repartirse composteiros entre a veciñanza de Cabanas. Evidentemente, dentro do noso goberno imos continuar repartindo, xa se fixo repartos e así seguirá, porque sen dúbida é a forma máis, vamos dicir, ecolóxica e con menos impacto de tratar os residuos orgánicos. Nese sentido, tamén cabe lembrar, evidentemente, que aquelos residuos que sexan reciclados como plástico, papel, etc., pois teñen un custe moi inferior, por non dicir nulo, frente ao contenedor verde que sería o depósito xeral, non? Entón, se alguén alguén pode escoitar isto, evidentemente, recalcarlle, evidentemente, que é moi importante reciclar a hora de reducir a factura da xestión dos residuos de distinto tipo, porque é o que nos abrangue un maior aforro ao Concello de Cabanas. Neste sentido, nós, pois, evidentemente, tamén sabemos que por parte da Xunta terán traballo que facer e por parte das mancomunidades e dos concellos grandes non debemos esquecer que, evidentemente, somos pois un concello que damos ese comunicado, pero vai ser necesaria moito máis traballo e moitas máis accións para poder cambiar algo así, non? Pola nosa parte, imos apoiar tamén a moción, se acaso tamén, non sei exactamente, corríxeme se me equivoco, a min gustaríame que incluíse un punto que sería, se que non o incluye xa, por eso, corríxeme se me equivoco, que sexa solicitarlle ou mostrarlle a nosa vontade de que inicien accións para renovar un novo sistema de xestión de residuos máis ecolóxico e coa aposta do futuro tanto a Xunta de Galicia como ao Goberno Central para que en conxunto pois todos podan xestionar e leválo a cabo. Sería a miña proposta, simplemente mostrarlles a nosa solicitude de que exploren novas vías e o fagan con un novo modelo completamente. Non sei se alguén ten algo ou algunha contra. Señora García. Sí, bueno, tamén insistir que nas plantas de proximidade que se lle exixía a Sogama non se puxeron a traballar nelo. Eso tamén sería un punto a engadir, que sería importante porque o combustible que se gasta trasladando todos os residuos a Sogama é moitísimo. Creando unhas plantas máis pequenas, a mellor se podría solucionar. Como punto se pode engadir. Incluímos, polo tanto, a solicitude de que se exploren novas plantas de xestións máis pequenas e de proximidade para reducir, polo tanto, o gasto de combustible e as súas emisións na xestión dos residuos. De acordo todo o mundo? Algúnha quenda máis de intervención? Procedemos, polo tanto, a súa votación, de acordo? Votos a favor da moción con estas dúas modificacións. Por unanimidade, queda polo tanto aprobado. Pasamos a... Non había máis mocións, verdade? Non. Pasamos polo tanto ao punto 9, dación da conta da renuncia da concelleira doña María Eva García Amor, informa a secretaria. Neste Concello tivo entrada escrito de Eva García Amor, de 25 de xuño de 2024, concelleira deste Concello. No mesmo formalizase a súa renuncia voluntaria ao cargo que ocupa neste Concello dende que tomou posesión do mesmo con data 17 de xuño de 2023. En cumprimento dos artigos 9.4 do Real Decreto 2568/1986 do 26 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e o artigo 182 da Lei Orgánica 5/1985 a 19 de xuño de Réxime Electoral Xerar, así como a instrucción
do 10 de xullo de 2003 da Xunta Electoral Central dase conta da renuncia ao cargo da concelleira Eva García Amor, procedendo a comunicar dita toma de coñecemento á Xunta Electoral Central para que remita a credencial do seguinte na lista. Señora García, ten vostede o turno de palabra. Gracias, se me permiten decir unhas pequenas palabras, nada, moi breve. Sobre todo agradecer a todos aqueles que durante estes 9 anos dedicados á vida política estiveron aí e me apoiaron, tanto veciños que o amosaron co seu voto e en moitas ocasións con moito agarimo, como os compañeiros que me arrouparon durante todo este tempo, tanto na agrupación de electores, nos comezos, e aos que non considero solamente compañeiros, senón amigos, así como os compañeiros do PSOE, cos que me sentín totalmente arroupada e integrada. E como non a miña compañeira de batallas, Concepción Rodríguez Ferreiro, que sei que asume esta labor tan intensamente como a min, e, por suposto, a Carlos Ladra, que me amosou que ser un bo alcalde non só é sair nas fotos, senón traballar arreo, tanto nos despachos como xestionando os recursos de maneira eficiente e saber facer ben as contas para que chegue para todo. Quero recoñecer a súa boa xestión na súa etapa como alcalde, que tive a sorte de participar con el nesa xestión. Aínda que con bastante tristura, renuncio á miña acta de concelleira. Espero que comprendades as miñas razóns. Xa levo un tempo facendo malabares para poder conciliar a miña vida persoal como laboral coa política e que chega un momento no que un ten que elexir para poder continuar. Despois destes anos, só teño boas palabras para todos os compañeiros da corporación, que ainda que coas nosas diferencias evidentes e ideolóxicas, sei que teñen unha difícil labor, que ás veces dá satisfaccións e outras non tanto. Con moitos vivín etapas complicadas que nos uniron fortemente, como unha pandemia, que parece que case non nos lembramos, pero que foi moi dura. Moitas loitas tamén medioambientais, como anecdótico, quero contar que ainda recordo cando nos comezou a invadir a velutina no noso concello, que pelexamos a miñas compañeiras da agrupación, encabezando a Seba Pico, a miña compañeira bióloga, e co trampeo con Manolo, que nos poñíamos os traxes de astronauta quitando niños das fincas dos veciños. Foron tempos dos que gardo bonitos recordos. Que estamos en tempos difíciles para a política en xeral, pero que espero que na nosa vila non chegue a salpicar toda a crispación e a polarización que vemos na política nacional, que non me considero quen de dar consellos, pero sí de facer unha reflexión. A política local non ten nada que ver coa provincial, autonómica ou nacional, que nós os concelleiros e os alcaldes das vilas somos os que estamos en contacto directo cos veciños e sabemos mellor que nadie o que se respira nas nosas rúas e os que mellor podemos facer chegar a máis arriba as necesidades reais dos cidadáns. Que as administracións, referíndome tanto políticos como funcionarios, debense rexir, tal como di o artículo 103 da nosa Constitución, con objetividade, integridade, responsabilidade e honestidade, así como a función pública se deberá rexir polos principios de mérito e capacidade, respetando a sindicación e as garantías para a imparcialidade no exercicio das súas funcións, que eu espero que sempre sigo sendo así no noso Concello. Isto espero non sexa unha despedida definitiva, xa que vai ser moi difícil desconectar desta labor tan intensa e que tanto me aportou. Os meus compañeiros saben ben que estarei aí para o que necesiten e aportarei os meus coñecementos e experiencias sempre que queiran. Simplemente deixar patente que todo este tempo actuei mirando polo interés xeral, coa máxima honestidade e honradez, respetando e acatando o que xurei co meu cargo e según dita a miña conciencia. Cos meus acertos e os meus erros, por suposto, pero con maior integridade. Por último, desexar moita sorte a todos os compañeiros da corporación, aos que desexo moitos acertos para poder levar o noso Concello da maneira máis eficiente e eficaz ao lugar onde todos queremos que este. Grazas a todos de corazón. Non sei se alguén máis da oposición quere intervir, señor Ladra. Bueno, día triste para nosotros, desde luego. Nada, agradecer a Eva todo el trabajo que hizo, ya no solamente cuando estuvo con nuestro grupo, sino también desde la época de AEC. Yo reconozco que conocí a una persona y una amiga. La quiero un montón, ella lo sabe, apoyo totalmente esta decisión porque, bueno, a veces hay que saber cuando las cosas son para el bien de uno. Es por su bien, la entiendo perfectamente,
la apoyo al 100% en todas las decisiones que tomen en ese aspecto, así que bueno, desearle lo mejor posible para su vida personal. Sabe que siempre me tendrá y no me cabe duda que esto es un paréntesis y que tarde o temprano volverá y estará aquí dando guerra, que no me cabe ningún tipo de duda. Así que gracias, gracias a ti y gracias por todo tu trabajo que no es poco. Señor Varela. Moitas grazas. Bueno, pois en nome do... A mí non me gustan as despedidas. Pero bueno, en nome do BNG, pois agradecerlle o traballo a Eva por todos estes anos. Peleamos cando facíamos de oposición. E tamén quero destacar o seu compromiso en todos estes anos co noso Concello, a súa vontade por chegar a acordos, vímolo cando gobernamos xuntas. E bueno, unha persoa que traballa, que vai máis aló dos horarios. Na política local non hai horarios, e algo que non se sabe. Non hai fines de semana, non hai tardes, non hai mañás, hai 24 horas e aí pues, sempre estaba Eva co seu, bueno, cos seus ganas de traballar e polo tanto, pues, desde a nosa parte ese agradecemento e desexarte moita sorte. Señor Pérez Sardiña. Sí, eu sen ánimo de ter el protagonismo, pero agradecerlle o seu labor nesta corporación, a súa participación, plenos, as súas intervencións, e por moitos anos, é dicir, non poderemos votar en falta porque seguramente que lle preguntaremos e sempre nos responderá algo sobre o que ten que facer. Entón, agradecido e nada máis. Por parte da nosa parte, tanto pois, do grupo municipal a que eu represento e como que vostede pois, nunha etapa tamén estivo pois, máis próxima, así como agora dentro do Concello de Cabanas, nós tamén queremos mostrarlle o noso agradecemento por todas as xestións que realizou vostede neste tempo como concelleira, demostrando o seu interese e a súa preocupación polo Concello de Cabanas. Agradecemoslle todo o tempo e dedicación que, como ben dixo o señor Valela, pois non coñece de fines de semana e moitas veces coñece de improvisación. Alá onde a vida lle leve, lle desexamos moita sorte, que desfrute do seu tempo, da súa vida. Os camiños son largos e inescrutables, nunca se sabe, evidentemente, con todo, pero desexamos que para vostede este sexa un paso adiante, que gane en calidade de vida e que lle permita pois estar ben e teña pois esa saúde, ese disfrute da vida que sen dúbida todos os merecemos. Estamos contentos de tela como veciña, de tela connosco no Concello de Cabanas, penses aquí ou no outro lado. Novamente lle agradecemos toda a dedicación e todo o esforzo e todo o traballo que fixo, que sen dúbida que non será en vano e será pois, moitamente recordado por moito tempo. Vale? Moitas grazas por todo. Adiante co que veña. Moitas grazas. Pasamos, polo tanto, ao 10º punto e último, rogos e preguntas. Comeza, señor Ladra. Muchas gracias. Me gustaría saber si se mantuvieron reuniones recientemente con los afectados de las plagas de Leuma. No recientemente. ¿Cómo va el proceso pendiente de reclamación a la Xunta de Galicia por el Pruxo? Falei coa representante ou a presidenta dunha asociación non recentemente, porque penso que falolle de memoria, evidentemente podría estar facendo mes e medio aproximadamente, ou igual algo menos alrededor dun mes. A Xunta de Galicia, perdón, o contencioso administrativo no mes de xullo xa iba a emitir algún tipo de notificación a este respecto. Non tiven coñecemento por parte das asociacións e da presidenta se xa llo comunicaron ou en que sentido foi. Teño pendente, ou xa que vostede o di, teño pendente ben contactales, ou senón que me contacten eles para coñecer ata onde eu sei, debían de estar xa neste mes comunicadas as primeiras resolucións en que sentido foran. Ahora que ya por fin ya tenemos socorristas, ¿cuántos tenemos? ¿Qué horarios van a tener? ¿Qué días van a estar? De luns a domingo, de 12 da mañá a 8 da tarde, ininterrumpidamente todos os días, 2 cada día. De acuerdo. Bueno, pasaron la fiesta de San Juan. Nos gustaría saber qué operativo hubo, quiénes, bueno,
si estuvo Protección Civil, Policía Local, quién estuvo participando en el operativo, hasta cuándo, horarios y si hubo algún tipo de incidencias. Falolle de memoria, con respecto a operativos e demais, estivo Protección Civil toda a noite, evidentemente non sei exactamente a que hora comezou o servicio de limpeza de praias, Ás 6 comezou o servicio de plantas, ou a limpeza. a limpeza de praias, coa maioría Con todos os traballadores. Vale. Xa lle dixen, Policía Local non estivo Protección Civil toda a noite, ás 6 comenzaron os operarios, incidencias houbo, pois, falolle de memoria, evidentemente, porque non teño os datos, coñezo un par de incidencias por inxerir demasiada cantidade de alcohol, unha das persoas pois, foi evacuada en ambulancia e outra non requiriu máis que un tempo de descanso ali cos membros de Protección Civil. Comparado con otros años, al menos durante nuestra gestión, siempre se contó con policía local porque es un día bastante complicado, sobre todo al inicio, para que no se introduzcan materiales que no se deben meter y por la alta posibilidad de que pueda haber altercados a lo largo de la noche. ¿El motivo por qué no se contó con policía local? Non se considerou necesario toda vez que, por exemplo, o ano pasado, que foi a primeira vez que estábamos nos á fronte da festividade de San Xoán, a Policía Local pois, estivo pois, ao principio, evidentemente, do día ou da celebración, estaba todo... Non houbo que realizar ningún tipo de actuación de ningún tipo. Logo, ao longo da noite, as luminarias discorrían con total tranquilidade e, polo tanto, non facía falta modificar o turno de quenda da Policía Local para unha festividade que normalmente pois, adoita ser tranquila e sen ningún problema. En parte. Señora Rodríguez. Moitas grazas. Vou a saltar o orden da última pregunta que tiña. Vamos a empezar polo final. Acaballe de preguntar o señor Ladra, acaballe de preguntar polos socorristas. Dixo que eran 2, dixo que traballaban de luns a domingo. Cando descansan? Como? Cantos hai? Dixo 2. Hai 2 cada día. Cada día Non non. significa que se son os mesmos. Non os coitei. En total, cantos son? Que lle preguntou cantos hai. Nós temos o servizo garantizado de 2 socorristas Cantos son? 10? ao día no posto de socorrismo. Vale, cantos son? 10, 12? Descoñezo cantos son. Pois O importante é que haxa 2 no posto de socorrismo. a pregunta era esa, entendo, cantos son? Bueno, por eso. Non o sabe ninguén cantos hai. Nós, como xa lle dixen, contactamos coa Federación de Socorrismo, a Federación Galega de Socorrismo, fixemos un acordo con eles para que nos provean os socorristas. Co cal, hai 2 que é o que está garantizado, a xestión máis interna, pois habría que, se quere, ya pregunto a ele, neste caso a presidenta, pero serán eles os que encarguen de que ali haxa 2. Pola nosa parte, sabemos que hai 2, que é o importante, e listo. Sí, bueno, sería importante saberlo. Bueno, quero dicir, traballadores do Concello, saber cantos hai. Bueno, non sei. Cantos operarios hai? Non sei. Bueno, canto dura o contrato? Dura ata setembro. Un mes. Algún día de setembro tamén. Vale. Ahora vamos a empezar polo dereito. Vale. Onte, 30 de xullo, colocouse a pasarela que facilita o acceso tanto á zoa do areal como a de baño para persoas con mobilidade reducida, non? In extremis, dado que no pleno ordinario, a pasada semana, solicitamos que se colocara esta pasarela existente e renovada polo goberno do PSOE na anterior legislatura. Non había que mercala, xa estaba aí. Vale, estaba guardada nas dependencias municipais. Non había excusa máis que a desidia de non colocala. Bueno, a previsible resposta que nos vai a dar, pois vai a decir, bueno, escaseza de persoal, bueno, voulle decir, por se acaso non sabe, a veces un alcalde firma así, non lee, firma rapidamente, vale, por se non sabe.
temos un contrato para a limpeza de praias. Nas generalidades do contrato de limpeza de praias di, entre outras cousas, colocación ao comenzo da tempada estival das pasarelas, papeleiras, cartelería normativa e resto de mobiliario e medios de competencia do Concello, así como perfecto mantemento e conservación das mesmas durante o tempo que permanezcan instaladas. E a finalización de tempada deberánse retirar e guardar de forma ordenada e correcta en dependencias municipais. O contrato de servicio de praias ten unha adxudicación por 43.815,61 euros. É unha execución dende o 15 de xuño ata o 15 de setembro, 3 meses. Por que non se colocou antes a pasarela? Cal foi o problema? Home, quizás iría máis ben porque houve bastante carga de traballo, basicamente, non? Houve bastante co tema das obras, sobre todo isto, pois... bueno, Logo, ademais, hubo unha pasarela que xa foi colocada no Piñeiral con anterioridade xa por San Juan para permitir o acceso a un establecemento de hostelería, se non lembro mal, a solicitude de algún particular que solicitou e xa foi colocada a pasarela que a día de hoxe continúa por ali, no interior do Piñeiral. A ver, perdón que volvo a preguntar porque non entendo. O sea, ou non expliquei ben a pregunta. O señor González acaba de responder que houve moita carga de traballo, non? E non se colocou antes por eso. Eu lle acabo de ler que a responsabilidade de colocar a pasarela é da empresa contratada que teñe vostedes para a limpeza de praias. Por que non se supervisou ese traballo? Por que non se mandou facer se non salía deles, se non o sabían? A empresa mandamos de facer eso naturalmente. Eu, pois mira, houve algún retraso, mellorou algo, pero simplemente cando chegou o momento, pois colocaron a hora, pero... Entonces, a pasarela que se colocou por petición veciñal así particularmente, que pasarela foi? Outra, neste caso era de cor branca, quero recordar que tamén estaba na Casa de Socorrismo e foi colocada, bueno, a petición dunha persoa que tiña algún tipo de problema de mobilidade e quería acceder a un establecemento, xa foi colocada con anterioridade a festividade de San Xoán. Non dubido que non haxa que colocar a outra pasarela na praia, só quero dicir con isto que xa se colocou algunha, agora colocouse outra, en tanto a empresa que está limpando a praia, según pues, li, o asunto foi que estaba efectivamente limpando todas as papeleiras en torno do Piñeiral, praia, etcétera, e por iso demorouse na xestión da outra pasarela. Canto tempo lles levou colocar a pasarela? Un mes? Levarille un par de horas. 2 horas. Moi ben. Ou 3, non sei. Ou 3, non importa, ainda que seña un día. Bueno. Nos pode dicir que establecemento é o que solicitou colocar a pasarela? Non o solicitou un establecemento. Saleu por... se lle ocurreu ao goberno, por exemplo. Volvo a dicir, houve unha persoa con algún problema de mobilidade que solicitou unha pasarela para poder acceder. E onde está colocada? Porque eu, a verdade, non vexo ben, e ao mellor son eu, non a vexo. Estaba no... como se chama? O COA, penso recordar. Antigo Elena. Sí, non, xa está claro, sí, vale. E canto tempo levou colocala? Non tiña o cronómetro que estaba igual lidiante, pero levaralle alrededor do mesmo, unha horiña. Mais ou menos o mesmo tempo de colocar a outra. Pode ser. Incluso un pouco menos, a lo mellor, porque era máis pequena. Bueno, moitas grazas. Segunda pregunta, na mesma liña un pouco. Ata onte á tarde, o 30 de xullo, pois os servicios públicos ubicados na caseta de socorrismo estuveron pechados. Servicios públicos. Prego de prescripcións técnicas para licitación servicio de praias. No apartado de limpeza manual punto 221 di: no referente aos aseos / vestiarios realizarase limpeza a fondo e desinfección diariamente, con anterioridade ao horario de apertura dos mesmos e de todos os elementos que acompañan módulos, inodoros, lavabos, urinarios, duchas, fregado de chans e baldeo de exteriores. Durante o resto do horario de apertura, o operario deberá revisar periódicamente as instalacións para garantir a súa limpeza e salubridade. Así mesmo,
repoñerase papel higiénico e dosificador de xabón. Por que estes aseos non estiveron abertos ao público ata onte? Máximo, se o Concello ten contratado unha empresa especificamente para eso. Home, normalmente os baños de socorrismo suelen abrirse precisamente cando hai socorristas. Normalmente suelen estar cerrados sempre, que eu recorde, incluso antes. Sí que puntualmente Protección Civil ten estado ali, sí que se fai a limpeza deles unha vez á semana, pero non se usan. Bueno, normalmente. límpase porque tontamente porque non estaban abertos, non se usan. Xa no pleno da semana pasada tratamos que ali tamén estivo Protección Civil abrindo a Gaceta Socorrismo, polo tanto os baños tamén. E os baños xa foron de acceso público en días pasados a que entrase o servizo do socorrismo onte, co cal xa estiveron funcionando e xa foron limpados tamén. Dende a semana pasada que yo comentamos por aí, non? Bueno, moi ben. Por que ningún aseo do Piñeiral, a parte de socorristas, lo que están ubicados na caseta de socorristas, dispón de papel higiénico ou xabón? Ata o día de hoxe, máis ser unha obrigada empresa adxudicataria, porque no prego de condicións o pon claro. Por que non se exixe a empresa adxudicataria a cumprir co contrato? Señora Rodríguez, se ve vostede algún baño que lle falte algo, fáganoslo comunicar, pero non espera o pleno, porque se vostede nos manda unha mensaxe indicando, mira, acabouse o papel neste baño, vamos e o poñemos. É gracioso vostede, de verdade, digo yo. Vamos a ver, vostede non anda polo Piñeiral, o sea, nunca. Excepto cando nós gobernábamos, aí sí que se cumplía. Claro, era un gasto. Era un gasto. Pero bueno, ahora non se fai, é que non se fai. Yo digo no pleno, pero calquer usuario ou usuaria que pase por aí, yo vai a decir calquera. Non diga eso. Bueno, 43.815,61 euros que se está pagando a unha empresa necesaria para a limpeza de praias. O verán na Madalena comeza o 30 de xullo, á tarde. Bueno, outra pregunta. O Concello está a pasar a máquina limpa praias con regularidade no areal? Sí, unha vez á semana. Sí, unha vez a semana. Mañá volve. Vale. Quen é o operario que a pasa? Pois estando de vacacións Manolo, está Antonio. Moi ben. Outra máis. Resposta prevista. Sabe quen é, non? Sí, ben sei, o operario do Concello, non? Resposta prevista. No apartado de limpeza mecánica 2.2.2 di: o adxudicatario deberá presentar o servicio organizado mediante un equipo polo menos con un condutor e un operario cos medios técnico e materiais que se consideren necesarios. Para a correcta execución das súas tarefas, ademais do trator e máquina limpa praias cedida polo Concello, o adxudicatario deberá contar con capazos, pinchos, etcétera. Como estamos? Explíquenos isto. Si contan con un operario tractorista, di? No, a ver. Espera un momento, espera. Espera un segundiño, porque teño aquí o prego, eu podo pasar e lle botan un vistazo. En todo caso, é ben o que teñen contratado, porque se o Concello contrata a persoas para facer un traballo que fan os operarios do Concello, a que se contrata? A empresa esa fai algún traballo máis aparte do que ven nese pliego? Non o sei, eu O sea, digo que ven no prego. Hai que miralo tamén, hai que miralo. Eu digo, eu non o sei. Hombre, Si van a traballar o Concello de Fene tamén ou tal. Eu me refiero ao que pon neste pliego. Sí. Non o sei, eu non o sigo, sabe? De feito non os vexo. Bueno, a resposta é que teñen operario, sí. sí, é que Que se ande na máquina limpa praias, non. vale. Recordo que pasou fai uns anos. A que se refire? O que lle pasou á máquina limpa praias fai poucos anos. Que lle pasou? Rompeu? Cando houve outra empresa limpando. E que lle pasou? Non sei, conta. Non sabe? Bueno, pois.
Rompeu a máquina. Eu penso que E quen a amañou? maquinaria debe utilizar a unha persoa Vale. que acostuma a utilizar, non que veña calquera que se monte nela. Neste mesmo prego, ven, si a máquina se estropea por algún motivo, por mal uso ou tal, a empresa responsable do traballo se ten Sí, que facer bueno. responsable. Tamén ven aí. Sí, pero rompe. Bueno, pois entonces, para que o poñen no prego. Vale. Outra... Claro, 43.000, lle dixen a cantidad agora fai un momento. Pero bueno. A semana pasada, outra pregunta distinta. A semana pasada, no pleno extraordinario, lle rogamos que, por favor, limparan o paseo da Madalena e que fixeran hincapé, que, por certo, nunca se limparon, onde hai establecementos de tempada que ofrecen comidas e bebidas. E non se lle tocou. Bueno, punto 2.23, barrido mixto. Utilizando unha máquina barredora de beiras rúas autopropulsada como apoio, un operario irá dirixindo a area ou calquera outro residuo cara ao percorrido da máquina para a aspiración desta. Esta acción realizarase no paseo marítimo. Bueno, xa non digo que a empresa teña barredora. Bueno, xa non digo eso, que sigue sendo un incumplemento, o sea, unha degradación a outras empresas que mellor non se presentaron por non tela, pero bueno, xa non o digo. Pero bueno, un soplador, un rastrillo, unha pala, algo. Non digo que nunca o fagan, pero é verdade, que esa zona, vayan hoxe por ali, den unha volta, vayan tomar unha Coca-Cola ao establecemento, e miren, fíjense, é que está intransitable, terra das obras, terra. Xa non digo que, non sei, van a supervisalo? Esa é a pregunta. Señor Rodríguez, xa estiven ali, xa tomei a Coca-Cola esa, xa o vin tamén. Sí, xa quedamos precisamente en que había que limpalo, e non puido ser dende o pleno da pasada semana ata agora, porque evidentemente viñeron uns días de moito calor e moito sol, con moita afluencia de persoas á praia, e iso dificultou porque aumentou tarefas por outro lado, non? Evidentemente non é o mismo pois a limpeza das papeleiras, por exemplo, no entorno do Piñeiral terá vostede tamén coñecemento de que hai alrededor de 60 papeleiras, e evidentemente non dan o mesmo traballo pois un día de non afluencia á praia que un día de afluencia á praia, porque hai máis volumen que recoller, máis papeleiras, etcétera, etcétera. Eso pois dificultou evidentemente o barrido desa beirarrúa, pero xa está encargado, se vai facer con premura como xa lle dixemos no pleno pasado, e eu penso que será pois ao mellor, pois mira, igual mañá ou pasado ou coa maior brevidade posible. En calquera caso, a vostede gustalle moito ler os pregos, pois a min pareceme ben, evidentemente, para eso están. Quero lembrarlle que na última licitación súa, do seu goberno, deste servizo de limpeza de praias, quedou deserto. Claro. Claro. Hombre, claro. Neste caso é como se estuvera deserto, pero bueno. Pola nosa parte, cando licitamos nós, polo menos xa se aplica o servizo. Bueno, me alegro que conseguiran contratar, pero... Así que aínda estamos xa un escalón por diante, un pasiño máis adiante. Haberá cousas que mellorar? Seguramente haya cousas que mellorar, pero polo de pronto xa temos empresa, que con vostedes non pasaba. Moi ben. A espera de que veña unha excavadora a facer un traballo que se pode facer con unha escoba e un recolledor, pois bueno. Este ano, no plan de emprego de... perdón, me acabo de saltar unha pregunta. Por que están pechadas as fontes do paseo? A da Rotonda da Ola, a da Ponte de Ponte de Ferro, a que está máis cercana ao parque, no paseo. Hai 3 que están pechadas. Eu tiño entendido que se abrían o vernes pasado. Non, pois entendeu mal, porque... Estuven ali cando se iban a abrir, ademais, ao lado. Sí, non, pois entendeu mal. Porque as que están abertas son a que está cercana ao Hotel Iberia, bueno, ao hotel, a que está cercana a Pepucha, e na máis. Bueno, e na máis. Miraremos a ver. O resto están todas pechadas. Mirarei porque non están abertas logo. Vale. Este ano, no plan de emprego do PEL, da Diputación, non solicitaron albanéis.
Imaginamos que iban contratar algunha empresa para facer estes traballos específicos, pero vemos que, bueno, xa non era a súa idea, porque non se fai. Temos queixas de veciños, algún veciño, que sufriu unha caída no paseo pola gran cantidade de baldosas que están levantadas. E a maiores nin siquiera puderon lavar a ferida por estar pechada a fonte, pero bueno. Independentemente dos amaños a facer no paseo, en plenos pasados comprometeronse a falar ca empresa que reparou a ponte de ferro para que reparara os desperfectos das lousas causadas pola obra. Despois de casi, bueno, un ano así, non sei, van tomar algunha medida, falaron ou van a mañar vostede, ou pensan que iso non é competencia municipal de facer? Respondemos por partes. Bueno, o tema das lousas van sobre pagar naturalmente. Sí, logo con respecto ao PEL, evidentemente non se contratou ningún albanel, contratáronse outras figuras. Neste caso penso que era un peón. Dos peóns un tratorista, efectivamente. Co cal contratouse e están traballando, de acordo? Evidentemente, sí, como di o meu compañeiro, evidentemente as virarrúas vanse a arreglar, temos coñecemento desas caídas, eu persoalmente, pois, puxeme en contacto con estas persoas para interesarme polo motivo da súa caída, as consideracións que quisesen facerlle a min ou ao Concello de Cabanas, e logo tamén temos en resposta ao DADIF, elaborouse un informe por parte do Concello de Cabanas en relación ás roturas provocadas nesas baldosas, remitiúselle por rexistro de saída a DIF co fin de reclamarlle os danos que habían feito nas beirarrúas. A DIF tomouso con moita calma, tardou bastante en responder e finalmente acabou respondendo indicando que eles consideraban tamén que non era responsabilidade súa, toda vez que nas inundacións penso que eran 2022, decembro de 2022, habilitouse por ali o paso de saída de vehículos por ter debaixo da ponte do ferrocarril inundado. E a propia entidade ferroviaria adxunta imaxes dos vehículos pasando por ali e coa mesma indica que ante os pasos deses vehículos romperon por isto e non é culpa das obras. Evidentemente, nós podemos saber cal é o motivo e cal é a circunstancia, pero polo de pronto a DIF está respondendo que de boas a primeiras non vai asumir esos custos. Nós, nese sentido, estivemos a preparar outro segundo escrito onde detallamos precisamente por onde pasaban os vehículos e onde estaba a infraestructura que tiñan eles para indicarlle claramente que non se pode romper unha baldosa se o vehículo pasa por o outro lado, lóxicamente. Estáse a mandar a segunda resposta a ver que nos indican dende a entidade ferroviaria que eu, polo de pronto, adianto que non van a ir de boas a primeiras a arranxar. O amañe que o amañe é que amañalo, porque está perigoso. Cada canto tempo pasan a retirar o lixo por Chamoso? Nos fan chegar queixas de Pois entre 2 días ou 3 a semana, depende. Vai vixiando. é bastante. Ayer foron recollela, por exemplo. Vale, bueno, que nos chegaron queixas de que din que bueno, que a veces se encontra un estado moi insalubre e a nosa suxerencia era pois que ao mellor que habría que aumentar a periodicidade da recollida. O domingo bastante xente ali. Vale, bueno, estamos no tempo. Por que non se desbroza a senda de Chamoso? Palabras textuales dunha usuaria que bueno, díseme, nunca estuvo tan mal. Por que non se desbroza? Dos camiños, o resto dos camiños, naturalmente, que é un camiño máis, pero bueno, non é tan farase, naturalmente, pero Vale. non se dá feito o resto, ben... Vale, non se desbroza. Brozar, como que non se desbroza. Non, o sea, cando foi a última vez que se desbrozou? A última vez que se desbrozou? Estaban no goberno xa vostedes? Non. O sea que un ano e pico... Non sei antes, cando foi. Un ano e pico sin desbrozar, bueno. Antes, como non estaba, non... Claro, pero bueno, estando vostedes nunca, non? Vale. Por que non se sinalizan os desprendementos? Non están sinalizados tampouco. Os desprendementos que hai de terra na ruta de Chamoso. Estuvo señalizado.
Pero bueno, non se vai a comprobar, É como moitas veces desapareceu. Desaparece. Non é a primeira vez, verdad? vale, vale. O sea que desaparece e non se volve a poñer nunca máis. Si quitan un stall aquí da carretera xeral, como xa o Sí, sí. quitaron, non o volvemos a poñer máis. Claro. Xa está, fora. Bueno, por que non se amaña a barandilla de baixada á praia de Chamoso tampouco? A barandilla de baixada á playa de A Chamoso. barandilla vaise pa semana que ven vaise facer unha nova, vaise empezar. Temos o Vale. material aí xa. Vale, de acordo. Se lle deu traslado a demarcación de costas dos derrumbes das árbores perigosas que están tumbados sobre as rocas en Chamoso. Deuselle traslado e, de feito, fai pouco, pois precisamente onde vostede sinala os derrumbamentos de terra e demais, houve unha actuación dunha poda dunha árbore, penso que podría ser fai 2 meses, a lo mellor. Sí. Bueno, foi unha actuación precisamente da demarcación de costas, teñen o aviso correspondente de outras actuacións que teñen que facer no termo municipal, lóxicamente. Vale. Bueno, outra pregunta. O mecanismo de denuncias de desbroce. Veciño, veciña, colindante dunha finca, tal, presenta denuncia, se tramita mediante Policía Local, Urbanismo, Secretaría, se comunica e se non se executa nun prazo, procédese á execución subsidiaria por parte do Concello. Se lle pasa ao propietario ou propietaria o importe do mesmo, máis unha multa, entendo, correspondente. Sabe cantas execucións subsidiarias se levaron a cabo neste presente ano? Disculpe, pode vostede repetir a última pregunta? Sí. Cantas execucións subsidiarias por parte do Concello se levaron a cabo neste ano? E de que maneira? Non lle podo, evidentemente, dar a cifra de memoria. Sei que algunha soame que houbo, non sei se principios deste año tamén ou finales, lle tería que sacar o dato, pero evidentemente os expedientes estaselles dando continuidade unha vez que o propietario non corta. Sí, sí. E de que maneira? Como pode explicar? O Concello contrata unha empresa, limpa o Concello, como é? Pois dependerá do caso, evidentemente. Normalmente o primeiro que ten que facer os servicios técnicos é facer unha valoración Sí. do corte. Novamente, penso recordar que tamén se lle volve a avisar ao propietario desta valoración para ver se Se lle dá outra oportunidade, por ao dicilo. corte ou non ao corte. Se non, evidentemente, será o Concello quen o faga. Tanto pode facer o Concello como facer unha contratación. Depende un pouco dos medios, depende un pouco de como este a carga de traballo dos operarios do Concello. E non me sabe dicir cantas? 1, 2, 10, 20, Non te 30? podo decir agora de memoria. Aproximado, porque... Hai un alto volumen de xestións de malezas porque estamos collendo as 150 que tiñan vostedes paizas. Salud. Non me sabe decir cantas? Unha ou ningunha? Podo lle dicir que algunha sí, non lle podo dicir cantas. A maioría, evidentemente, houve que empezar a xestionalas, en tanto fanse os informes, volvese a facer a Sí, claro, leva o seu tempo. leva unha tramitación administrativa de algún mes. Bueno, soamente o prazo que se lle dá ao propietario xa é de un mes. Xa. Entón, preto de facer o informe da Policía Local, preto de facer o informe dos servicios técnicos, preto da comunicación, darlle o mes o oficio de comprobación para ver se desbrozou ou non desbrozou, a valoración, é un traballo que leva pois varios meses, lamentablemente. A nós, evidentemente, gustaríanos axilizalo máis, pero adoitan ser varios meses, toda vez que entrouse pois pola nosa parte en xuño do año pasado, están todavía pois moitos trámites agora a piques de entrar nese paso. Vale, bueno, no próximo pleno, se fai o favor, recorde, eu vou a volver a preguntar o mesmo, a ver se me pode dar un dato, vale? Bueno, outra pregunta. Esta pregunta ya quería facer ao concelleiro de festas. Axudicouse a explotación da barra para as festas de Santa Marta despois de quedar deserta na última licitación? Sí. Gracias. Esta pregunta tamén é para vostede. Vimos no expediente de axudicación de explotación do xantar incluído nas festas de Santa Marta, no prego de condicións, no punto 9, en obrigacións e dereitos, que haberá, pois, bueno, un aforo máximo de 250 persoas,
que o menú estará composto de empanada, churrasco, acompañamento, pan, bebida, postre, café, todo por un prezo no prego de 20 euros e os nenos e as nenas menores de 10 anos estarán exentos de pago. Pero, bueno, nos chaman a atención que na publicación do Concello, onde se anuncia este evento, no cal, bueno, eu non o vin o menú, non sei se está, tampouco vin ningunha alternativa do mesmo para persoas que parezcan algunha intolerancia, algunha alerxia. Vin que o precio pasa dos 20 euros de licitación a 25 euros que vai a cobrar o Concello. Bueno, vamos facer unhas contas. Supoñendo que asistan 100 persoas a 25 euros cada unha, son 2.500 euros, dos cales o Concello ten que pagar á empresa adxudicataria 2.000. Temos 500 euros fantasmas. 500 euros fantasmas aquí. Nos poden decir a onde van? O Concello fai negocio agora cando organiza eventos? Como é? Segunda licitación, obviamente, eses cartos, o precio do menú o cobra a empresa que está traballando, non os cobramos nós como tal. A verdade é que Non para sei estar se no o goberno ou haber estado 4 anos no goberno a vexo un pouco perdida. O Concello de Cabanas cobra a empresa por permitir á empresa xestionar o servicio. E a empresa cobra 25 euros por menú. Pero é a empresa a que lle paga ao Concello, neste caso penso que eran alrededor de 500 euros por poder estar ali. Son Non 500 somos nós os euros que os pagamos. e 300 euros a comida. É unha licitación. Claro. É unha licitación onde no prego se especifica que o precio máximo polo menú van a ser 20 euros. 25. Houve unha 20. segunda licitación. Espera un momentiño, hombre, teño aquí tamén. Espera. Teño aquí outro papeliño máis. Tienes el primero, Conchi. El primero, no el segundo. Como el primero? Que tes a primeira licitación, non a Hubo una segunda segunda. licitación. Y el que le aparece ahí es el primero, no el segundo. Oh. Sí, porque si no serían 25 euros. 23 de maio. Entón, que pasou? A primeira se licitou en 20 e a segunda en 25? Quedó desierta y modificamos. Ah. 25. Sin establecer un menú. Hombre, e isto, a verdad, pues está mal no expediente, porque eu entrei no libro de decretos, clico na última fecha, lle dou e me sale isto. Igual está mal. Non, está publicado na plataforma de contratos do Estado. Sí, pero bueno, digo no libro de decretos, non na plataforma. Vale, entonces ahora que me quede claro, no expediente de licitación se puxeron 25 euros, quedou desierta porque ao mellor as empresas 20 euros lle parecía pouco, non lle chegaba e tal, se aumentou o precio de licitación e agora se acolle outra empresa con 25 euros menú. Sí? É así? Vale. Pois nada, disculpen porque a verdad pues, ou está mal ou vin mal, non sei. De todas formas, o vou a volver a mirar. Moitas gracias. Ainda me quedan dúas, O si, Nada. señor Sardiña, non lle vai quedar tempo. Bueno, publicou vostede que o Concello chegou a un acordo con Gadisa que é dona dunha parcela no areal para construir un aparcadoiro de 40 prazas aproximadamente en cesión para o Concello. Bueno, nos pode explicar en que consiste este acordo e que é o que aporta o Concello a este acordo? Primeiramente, permítame corrixirlle o verbo porque a empresa non dona. Cede. Cede. Dice, non, a dona, dueña en castelán. Vale. Entendín dona. No. Non donan nada. Non donan nada. Sí. Ceden. Ceden, evidentemente, o terreo sen ningún tipo de contraprestación económica por parte do Concello, nin de outro tipo tampouco, únicamente o Concello, evidentemente, é o encargado de manter o terreo no tempo que sexa aparcadoiro, pois o que sería pois o desbroce o mantemento do mesmo para que non exista pois visitación nun volume inaceptable. Que non me va a pasar o que pasou fai, bueno, ten razón. A ver se aprendeu desta. Un experto en crear problemas e logo buscarlle solución. Bueno, seguinte pregunta. No pasado mes de xuño, tamén, espera un momentiño, engañeime,
Quedou pendiente no anterior pleno de comunicar as incidencias que chegan pola liña verde, as solucionadas, non solucionadas, os motivos. Trouxo algo? Sí, paseille correo ao señor Varela cos expedientes. A vostede non lle chegou? No, pido ao señor Varela entonces que me o reenvíe logo. No, yo reenvío eu agora mesmo. Vale. Yo reenvío agora mesmo. Incluso deixeme un momento e xa yo paso agora mesmo. Como lle comentei no anterior pleno, estas métricas, que vostede poderá tamén examinar en profundidade, non refliten os casos reais de estados solucionadas, non solucionadas, en execución, adiadas, non procede e demais, toda vez que inclúen todas as incidencias que foronse abrindo na legislatura pasada, concretamente dentro do ano 2022, pois axunto tamén unha captura de pantalla de todas elas abertas, e que quedaron sin ningunha persoa ou perfil encargado da súa xestión, xa que o perfil encargado da súa xestión, pois neste caso era, evidentemente, o anterior goberno, ao abrir novas incidencias a partir de xuño de 2023, asignáronse a novos perfiles. E como xa expliquei, estas incidencias pois quedaron nunha especie de, falando cos administradores de liña verde, nunha especie de limbo aí onde ninguén estaba encargado das mesmas. Por tanto, nas métricas que lle adxunto, aínda que lle adxunto as métricas, volvo a recordarlle, non son datos reais, non están curados, por así dicilo, nin filtrados por non poder facerse, basicamente. Por lo tanto, ten que coller o total de incidencias que inclúen as deste goberno e as de os de goberno do ano pasado, que quedaron nun limbo, non teñen asignación de ningún tipo a ningún perfil na plataforma. Vale, de acordo. E coa mesma, por acabar, aproveito para dicirlle que xa está enviado. Que xa o ten no vale, moitas no grazas. enderezo dun correo electrónico. Sí, moitas grazas. Bueno, estamos pendientes, como quedou ben claro en un outro pleno, a fonte de Santa Lucía. Que estábamos pendientes dun depósito para darlle agua. Como está a situación? Está ben, claro. Eh? Xa lle dixen que se iba a facer e vaise facer. Vaise facer, vale, vale. Igual que rozar en Chamoso, vaise facer, non se sabe cando. Máis veces. Vale. Moi ben, moi ben, moi ben. Bueno, creo que estou rematando xa, Isto é unha suxerencia, xa non é pregunta, vale? No pasado mes de xuño vimos unha publicación na página do Concello no que se anunciaban melloras na iluminación e na eficiencia enerxética co cambio dunhas bombillas a LED no acceso a Irís e tamén a posta a punto de algunha farola no paseo marítimo. Vamos a facer unha suxerencia para que sigan aforrando. Apaguen as farolas de todo o Concello que estén rodeadas de maleza, silvas, ramalladas de árbores, pois non cumpren a función para a que están colocadas. Non teria que gastar enerxía para nada. Desbrocen, limpen ou apaguen. Esa é a nosa suxerencia. En todo caso, ao final do pleno, en outro momento, lles podo pasar por escrito as coordenadas de unhas cuantas que teño localizadas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, tomamos nota do rogo para facer eses cambios e incluso pois agradezolle que me remita eses puntos de luz que vostede notou para que podamos facelo coa maior brevidade. Señor Varela. Moitas grazas de novo. Semella que ten que haber un pleno para que vostedes traballen ou polo menos que fan algo. A semana pasada, no pleno extraordinario, preguntábamos por eses propósitos de estar a 24 de xullo sen socorristas. Non nos vale a resposta de que a Xunta fixo tarde, porque a Xunta fai no tarde todos os anos. Unha eiva que ten a Xunta do Partido Popular, que todos os anos se acordan de que necesitan socorristas en xuño, e que cando convocan as axudas para a contratación de socorristas. Coa excepción de que este ano, pois outros concellos adiantáronse a esa resolución da Xunta, como o Concello de Ares, o Concello de Valdoviño, que comentaba a semana pasada, e contrataron socorristas aínda sin ter esa resolución. Aquí en Cabanas empezou onte, a 30 de xuño, unha gran xestión. E sobre isto temos un par de preguntas, porque aseguraron a semana pasada que o servizo estaba sendo suplido por un dispositivo de protección civil.
Nós puidemos comprobar que debeu de ser algo puntual porque estivemos varios días pola zona despois dese pleno e non había ninguén. Non sei se nos pode concretar cantos días, en que horario houve un dispositivo de voluntariado de protección civil suplindo a súa incapacidade para poñer en marcha o servizo de socorrismo. Non lle teño aquí os datos, era con frecuencia diaria, non era evidentemente todo o día, toda vez que son voluntarios e, pois, lamentablemente non dispoñen do día completo para estar ali, podo preguntarlle e dicirlle canto sería, porque agora mesmo non teño os horarios. Sei que era con frecuencia diaria e intentábase que fora pola tarde, ou varias veces que polo menos a datas 8 da tarde estiveron, non sei se vostede foise antes ou non. De todas formas, chama moito a pregunta, porque vostedes veñen agora aquí erixidos un pouco como os que o facían ben cos socorristas, non? No último ano do seu goberno, vostede lembra cando foi o día que entraron os socorristas, en 2022? Sí, creo que era o 21 de xullo ou así. Ah, dista moito desto, claro. Había unha salvedade. Ah. Aquela, como denunciou o goberno, que non dependía de min, dependía de unha das áreas do Vostedes sempre PSOE. se escudan que non... No, pero estou explicando a razón. E está explicada, ademais, está posto na página web do Concello. A razón pola que non houbo é porque non había socorristas. Non había socorristas e había que contratalos dunha única forma. Vostede este ano falou nos diferentes medios de comunicación maravillas da nova subvención da Xunta que permite, cando non o método anterior, ou optar pola contratación dunha empresa de servizos. Vostede non fixo ninguna cousa nin outra. A salvedade do último ano no que estuvemos nós é que non había socorristas. É unha diferencia importante. Señor Lara. Sí, por alusiones, porque esa área la gestionaba yo. Ese año la subvención fue concedida en tiempo y forma, ¿vale? El problema que, como dijo el compañero Varela, el problema que hubo real era que no había, se sacaron varias ofertas de empleo y no se presentaba la gente, ¿vale? Porque no había socorristas, no es que no quisiéramos. ¿De acuerdo? Es decir, no había socorristas y al final, afortunadamente, sí aparecieran, si mal no recuerdo, 4 personas. Pero también he de decir un fallo de gestión total y absoluta del Servicio de Empleo de Galicia, porque con las mismas ofertas sacadas el mismo día, a unos concellos no nos llegaban solicitudes de gente que quería trabajar en Cabanas y a otros concellos les llegaban 8 socorristas. Entonces, había una deficiencia también dentro de la oficina de empleo de Ferrol grave, donde no estaban coordinando bien ese trabajo, ¿vale? Y nos estábamos viendo afectados entre ellos el Concello de Cabanas, porque, por ejemplo, el Concello de Pontevedra, que no tenía oferta porque estaba para contratar una empresa, le estaban mandando socorristas. Y a nosotros, que teníamos una oferta y estábamos llamando todos los días para reclamar, no nos estaban mandando. Eu estou completamente de acordo con vostede en que fora así. Evidentemente, o Servicio de Emprego tiña un problema e, como ben dixo o señor Varela, naquel ano a subvención chegou a tempo en forma. Co cal, entendo que o señor Varela estará contento coa Xunta de Galicia naquel ano porque a subvención deuna en tempo e en forma, non? Este ano, eu xa manifestei no anterior pleno da semana pasada, e tanto neste, que eu non estaba contento porque a resolución da subvención non foi en tempo. Pero vostede, como ben di, en 2022, no seu último ano no goberno, si estivo a subvención en tempo. Ben, este ano non, como xa lle dixen. E por outra banda... Non o dixen eu, o dixo o señor Ladra, non confunda, porque aquí Bueno, vostede... con palabras na boca dos demais que non se din. Vostede indicou que naquel ano a subvención había chegado... No, o que dixen é que a Xunta sempre vai tarde e mal cos socorristas. Todos os anos se acorda en xuño. Bueno, pues, Sin embargo, no 2022 non foi a se ao señor Ladra lle parece culpable. axetado, pues pregúntele ao señor Ladra, pero estou na miña quenda de intervención. Se ao señor Ladra lle parece ben que a Xunta convoque en xuño, pues me parece moi ben. Si, a mí non me parece ben. A mí me parece que a Xunta, se sabe que se necesitan socorristas no verán, pues terá que lanzar a convocatoria en abril ou como moito xa en maio. Entón, Eu estou de acordo. non manipule. E, por favor, agradecería esto, que estou na miña quenda de intervención. Matías, tiempo informa según la convocatoria de la subvención. Otra cosa que me parezca bien los plazos, que evidentemente la subvención debería salir mucho antes para poder contratar en junio. Pero evidentemente tiempo informa según la convocatoria. Eu estou de acordo, o sea, a subvención tiña que sair antes, pero en calquera caso, e para que aquí nos atañe, naquel ano o problema non foi da subvención, senón que non había socorristas, e que o Servizo Público de Emprego tiña un problema. Está ben, hai que dicilo.
Neste ano a subvención saiu tarde, e como xa escoitou pola miña boca, no pleno do extraordinario da pasada semana, estivemos, así o puxen en público, que pola nosa parte non nos parecía ben o servicio ou a subvención executada este ano porque ia tarde. Evidentemente, sen a comunicación da subvención, nós non tiñamos o crédito para facer a contratación. Iso vostede sabe porque estivo no goberno, sabe como é. Non se xera o crédito de hoxe pa mañá en base a nada. Evidentemente, ten que haber un papel dunha subvención que indique que se concede para facer a contratación dos socorristas. Ben sexa directamente a socorristas con contrato directo ou ben sexa mediante unha empresa. Entón, en calquera caso, e resumindo, este ano efectivamente contratáronse tarde, a min eso non me gusta. Por parte do Concello non se pudo facer máis, entrou o luns, entrou a convocatoria ou a resolución da subvención, onte, martes, estaban os socorristas traballando. No Concello de Cabanas non se tardou ni 24 horas en ter o servizo de socorrismo funcionando unha vez que nos comunicaron a concesión da subvención. Mentres tanto, non tiñamos amparo legal de ningún tipo para xerar o crédito e proceder á contratación. O gallá, puidésemos facelo antes porque estaría feito. E non dubide vostede que mirei canto podía mirar para intentar telo canto antes. E, por rematar en resposta á súa pregunta, vostede o sabe porque en anos pasados, no seu goberno, pasou o mesmo, ante por outras cousas, que foi neste caso que non había socorristas no emprego público. Pero a persoa que viña á praia, neste caso estaba mirando eu a publicación, o 10 de xullo de 2022 tampouco tiña socorristas. Que o resultado, ao fin, é o mesmo. Mire, non é certo que o Concello non pode facer nada, porque outros concellos o fixeron. Igual hai unha falta de previsión do goberno local en non darse conta de que en verán fan falta socorristas. A mellor cando fan e cando propoñen unha modificación da RPT, a mellor é máis prioritario pois atender unha necesidade básica de seguridade, como son os socorristas, que é unha necesidade que hai todos os anos, non é unha sorpresa que nos pille desprevidos. Eso por un lado. En segundo lugar, decía que respondía a miña pregunta era moi clara. Era cantos días en que horario estuvo o dispositivo de protección civil. Non ten a resposta, pareceme moi ben. Eu agardo que por unha vez pida e teñamos un informe de protección civil que nos dé a conta de cal foi o dispositivo e de que días estuveron. Porque eu houve días que fun xantar á praia, que estuven hasta pasadas 8:00 e pico da tarde e ali non había ninguén. Entón, non me veña a dicir que estaban ali todos os días porque non é certo. Ou iban pola noite, que a mellor eu pola noite non vou. A mellor iban pola noite ou a primeira hora da mañá. Pero no horario que vai todo o mundo, desde o mediodía ata as 8:00 e pico da tarde, non había ninguén. Entón, agradecereille ese informe de protección civil no que me digan que días houve un dispositivo de protección civil ali. Non ían todos os días, eu non dixen eso, ían algúns días e tampouco ían todo o día porque son voluntarios e non teñen toda esa disponibilidade. Sí, sei, no, perfectamente. Pero bueno, concretaremos no informe. A ver se existe, porque tamén pedimos un de protección civil ao respecto das actuacións nas inundacións do pasado inverno e seguimos esperando por el. Podemos ver que ese servizo, agora neste pleno, en respostas á concelleira, creo que foi a concelleira Rodríguez, dicía que algún día de setembro incluía así, o día 1 de setembro, porque no decreto pon ata o día 1. Non considera o goberno a necesidade de estender o servizo de socorrismo, cando menos, xa non digo máis, pero cando menos a mediados de setembro, que período que ainda é de vacacións escolares, que ainda hai moita xente que sigue por aquí. Si o consideramos, de feito, aínda estamos a tempo, como quen di, de facer algún tipo de modificación contractual falando coa presidenta da Federación de Socorrismo se é necesario. Si considerase, neste caso, por agora vai ata o 1 de xullo, é certo que, perdón, de setembro, efectivamente. É certo, evidentemente, que setembro moitas veces adoita vir pois tempo bo, nos últimos anos eu penso que xa é máis que unha casualidade que en setembro últimamente está vindo un tempo bo. Tamén lembro que a segunda semana do setembro do ano pasado foi moi mala, con choivas constantes. Sin embargo, polo de agora non se fixo porque tamén é certo que
a maioría da xente habitual da praia en setembro pois non está a visibilidade da praia en setembro. Non é que estea deserta ni moito menos, pero non ten nada que ver como, por exemplo, coa última semana de agosto. Cambia completamente o panorama de asistencia da xente. Pero en calquera caso, respondendo á súa pregunta, si o teremos valorado, de ser o caso, estamos perfectamente en tempo de executalo e leválo a cabo. Non se trata que este ou non este a xente que veranea ou que venga a pasar aquí ao Concello, porque a praia non só é porque veñen de fora, tamén é pos que vivimos aquí todo o ano e a xente dos concellos do arredor. No pleno da semana pasada preguntei tamén por ese decreto no que contrataron un concerto con orzamento de 884 euros que non foi publicado nin publicitado en ninguna das vías do Concello de Cabanas, nin sequera nesa xenda semanal na que publican todas as actividades das entidades para que pareza que o Concello programa algo. Sorprendeunos a resposta que nos deron hai 7 días, cando foron incapaces de dicirnos nin tan sequera si ese concerto tuvo lugar, onde, e hoxe pues, temos que reiterar esas preguntas. Contrataron vostedes cousas que nin saben que contratan e que non anuncian? Foi contratado para regato do Club Náutico de Vela, poido que sí, que houbera un erro a hora de publicar que houbese actuación musical nese mesmo día. Evidentemente tivo lugar, porque además hai probas bastante evidentes, testigos e testigas de que ali o concerto era un acto público. A seguinte pregunta que xa vai facer vostede, era un acto público, podía asistir calquera, a carpa estivo ali e polo tanto tivo lugar. Poido haber un erro na publicación ou inclusión deste evento na xenda da semana, iso non quita que non fora organizado polo Concello de Cabanas como así foi, nin que non fora público para que calquera pudese desfrutalo como calquer evento e actividade que organiza o Concello de Cabanas. É que para nós ten delito que por unha vez que programan algo que non anuncien, eso por un lado. E tamén me extraña, bueno, si hai tantas testemunhas, esas testemunhas si van dar fe no Concello de Cabanas de conforme esa actuación se realiza, porque, bueno, como saben, pues, antes de pagar unha factura, pues hai que dar fe de que esa acción tuvo lugar. Entón, quen vai dicir que estaban? Se aquí ninguén no goberno sabía que había esa actividade. Eu sabía porque eu ademais estaba ali, entreguei os premios e están as fotografías da entrega dos premios. A semana pasada non se acordaba, hoxe estuvo ali. Bueno. Revisei a documentación, tamén o archivo audiovisual das miñas visitas. Bueno, non quero poñer en dúbida, pero é difícil estar nun lugar, ver un concerto e non acordarse. Debe de ter unha xenda moi amplia vostede. En fin. 41 veciñas e veciños da parroquia de Porto presentaron hai uns meses un escrito reclamando a limpeza do río para evitar as inundacións, as que Augas de Galiza respondeu que considera que depende do Concello facer esos traballos de limpeza. Vostede afirmou aos seus veciños que estaba a traballar para executar esa limpeza, mirando uns orzamentos. Que avances fixo respecto a estes traballos? Visitouse xa por parte da empresa, estamos pendentes nos achegue o orzamento para valorar as actuacións distintas que hai que hacer e así mesmo proceder a solicitarlle a autorización a Augas de Galicia nos tramos que nos corresponda a nós. E tenen unha previsión de prazos de cando van ter eses orzamentos ou... E estamos encima a empresa prácticamente cada semana lembrando a urxencia do orzamento e, en todo caso, nós o que buscamos é ter o traballo feito antes do próximo inverno, que, lóxicamente, cando se necesita a propia limpeza dos cauces. Ben, vimos tamén nos decretos que se contratou a suministración de trofeos para varios eventos deportivos, entre eles o recente 3x3. Participou o Concello de Cabanas neste torneo de algún outro xeito, con algunha outra colaboración? Eu de memoria non lle podría decir, penso que algunha cousa máis fixemos. Avituallamento. Tamén fixemos o avituallamento bueno, ali estiven tamén, foi outro archivo bibliográfico que pode consultar na entrega deses trofeos. E poden concretar en que consistiu ese avituallamento? Agua. Agua, non... En agua. Froita nin nada diso, non? No. Só agua. Moi ben. Os seguros dos deportistas pagouse? Como viña facéndose en edicións anteriores? Reviso yo, pero non teño seguro ao 100%. A min sorpréndeme a capacidade deste Concello para non saber o que fan e o que non fan. Digo iso mesmo. Non fan tantas actividades. Cantas actividades
están a facer en verán desde a área de deporte para unha actividade que fan, non me saben dicir se contrataron un seguro para os deportistas que participaron ou non. Pero non é unha actividade que facemos, como vostede ben dixo fai Non, é un certo, momento. unha actividade que organizan outros. Que e organizan vostedes outros que e suman. co que o Concello de Cabanas colabora. Colaboramos nas peticións. Pero non saben en que medida colaboran, non saben se Ya pagan os podemos seguros. remitir completamente por escrito, por se nos olvidásemos de algo. Nós, evidentemente, colaboramos, igual que o ano pasado, en todo o que podemos ofrecer e garantir, ou así o facemos. E se hai algo que por razóns basicamente económicas, porque non somos os primeiros que queremos colaborar, non se lle pode achegar, así o comunicamos pois, coa maior das penas, porque evidentemente a nosa intención é que un orzamento ilimitado se fose, lle estaríamos axudando todo o posible, toda vez que o 3x3 pois este ano alcanzou a 17ª edición, está xa moi consolidada no Concello de Cabanas esta proba, estamos moi contentos de que se siga celebrando e ademais tamén moi contentos pois, de que o tempo acompañe e houvese esta asistencia de xente que permitise disfrutar de un fin de semana completo deste torneo de baloncesto. Tamén lembrará que paralelamente este fin de semana pasado tivemos outro torneo como é o do rugby, que tamén pois, o Concello de Cabanas colabora en todo o posible, tivo lugar no que era no antigo campo de fútbol, pois, na zona da praia ubicada ali, que tivo tamén lugar pois, con achegas do Concello de Cabanas. Evidentemente, isto foi o fin de semana pasado, o fin de semana que ven temos unha proba de atletismo, temos tamén pois, os campamentos deportivo de Cabanas Concilia, en fin, unha serie de cousas que evidentemente cada un destas cuestións ten numerosos detalles pequenos por os que vostede está preguntando, por se isto pagouse, por se isto fixo non sei que, e non lle podo dar a información agora mesmo, pero ya chegamos mañá ou pasado e non hai ningún problema. Toda vez se tiña tanta intención de tratar estes asuntos no pleno, lembre que sempre pode facer unha pregunta por escrito con 48 horas antes da celebración do pleno e xa teremos aquí a información para darlle no pleno. Lembre que tamén ten esa posibilidade de facer as preguntas por escrito e así xa ten a información, vale? Agradezolle a mención, pero non me ten que recordar, porque xa sei cales son os meus dereitos como concelleira desta corporación. O que digo, e reitero, aquí a Concelleira de Cultura organiza un concerto fora fora das festas de Santa Marta, que eu entendo que falamos da festa de Santa Marta, podemos pois ter moitas actividades e non saber concretamente cando é un concerto. Pero fai un día un concerto e non sabemos nada, nin a Concelleira de Cultura, nin o Concelleiro... Por alusións, non foi a Conselleira de Cultura. Vale, o Concelleiro de Deportes. Mellor mo pon, porque por lo menos en Cultura nas festas agora hai moitos concertos xuntos. No, a Concellería de Deportes, que lembremos, é un concelleiro que cobra un salario todos os meses polo seu traballo, que non me saiba decir un dato básico dunha actividade que hai un fin de semana. Parece moi grave e me parece que pagar un seguro, voulle facer o seu traballo, señor Joel, non quero parte do seu salario, xa lle fago o traballo, vostede siga cobrando por non facer nada, xa lle digo eu, non pagaron os seguros, vale? Que o mínimo que poden facer. Para ir sacar a foto, o alcalde está ali de primeiro, pero para pagar uns seguros, para pagar unha mazá, un plátano, un habitualmente básico, aí non está o Concello. Para entregar os trofeos o primeiro. Bueno, reflexionen sobre o papel que están facendo neste goberno. Sobre a cuestión do transporte, que xestión se está levando o Concello, o goberno municipal, respecto ás frecuencias das liñas de transporte, especialmente as que pasan por Laraxe, e moi especialmente neste período estival? Mandouse unha queixa á representante da Xunta de Galicia para a comarca de Ferrolterra, tamén mantívose 2 chamadas co Departamento de Mobilidade da Xunta de Galicia en aras, en primeiro, de mostrarlle os problemas de mobilidade que temos no Concello de Cabanas e, na segunda, pois, co ánimo de ter unha reunión para expoñerlle as necesidades de modificacións que son imperativas que teñen que ocurrir para garantir a mobilidade dos veciños e veciñas de todas as parroquias. Bueno, pois agradecelle que igual que me vai mandar outras cousas, tamén me manden copia esa proposta que fixo chegar a portavoz da Xunta en Ferrol. A ver se é certo. Xunto co de apunte, sí, xunto co de Protección Civil.
Sobre as rozas, bueno, xa houve aquí tamén algún comentario, temos unha queixa xeralizada, máis en notorio malestar, especialmente da xente de Salto e Regoela, convertidas en sendos espazos selváticos, tamén na zona de Cardeita, no Pereiro, en Laraxe, na parte traseira da panadería, na estrada que vai do cementerio desde o Areal. Que criterios están a seguir para facer as rozas? Porque o que vemos é que moitas veces deixan os camiños a medias e desaparece o persoal municipal, vai a outra punta do concello, cando teria sido moito máis eficiente de continuar os traballos onde están. Que criterios siguen para priorizar as zonas? E se ten que parar para ir a outro sitio por algún motivo en especial, e depois volvese para ali outra vez, non quedou ningún camiño a medias, Bueno, sin máis, o Camiño da Barrosa, o Camiño da Barrosa aquí ao lado. O Concello é un exemplo, claro. O Concello da Barrosa aquí ao lado, Limpadoiros, hai un par de días, onte ou antonte. O sea, non teñen que ir moi longe, siquera. Poden ir a pé, desde aquí, desde o Concello, a revisalo, que como quedan os camiños a medias. Ben, respecto ao PRUS, xa se preguntou, pero bueno, eu quería facer unha cuestión, porque hai algún mes comentaron que iban a contratar os servizos dun abogado da parroquia de Porto. Non sei se xa está contratado ese abogado, se houve cambio de plans. Non, está falado coa presidenta que evidentemente íbamos primeiro esperar a que se remitira a resolución do contencioso administrativo antes de proceder a facer nada máis. E, de paso, tamén é unha ventaxa para a asociación, toda vez que xa ve como pode ir a cuestión. En canto ela proceda, nos podemos proceder a contratalo e facelo. Sobre a área de turismo, queríamos saber cal está a ser a estrategia do Concello de Cabanas en turismo, a que se le está dando prioridade, si participou ou ten previsto participar nesta tempada nalgúna actividade externa de promoción. O Concello de Cabanas pois dalle prioridade evidentemente a todos os elementos turísticos que ten o Concello de Cabanas. Evidentemente todos sabemos cal pode ser o principal ou o maior recurso atractivo das persoas para o Concello de Cabanas, que pode ser evidentemente o Pinar e a praia, pero tamén dende a Oficina de Turismo promocionase as distintas rutas para andar arredor de Cabanas. Así pois promocionase tamén a ruta para poder entrar polas Fragas do Eume a través de Irís, tamén sendas que vai, por exemplo, ata Redes e que incluso podese continuar ata Ares pola de Chamoso, as visitas das distintas parroquias coas súas igrexas que contan ali co cartel evidentemente informativo da información do sitio e demais. Polo tanto, o que poñemos en valor é o conxunto de todo o Concello á hora de ser visitado, que poidan valorar toda a riqueza cultural e paisaxística dun Concello que ten as Fragas do Eume, que ten a praia, que ten o Piñeiral, que ten os roteiros ao longo de diversas parroquias e que intenten quedarse aquí o máximo posible. Tamén en resposta eventos externos, no futuro vaise participar en Equiocio. Tamén houbo algún que se participou fai pouco en Coruña. Primavera no Camiño Inglés, efectivamente, que son dous eventos nos que se participou recentemente dentro da área de turismo. Moitas grazas, señora Rebeca. Digo, Couce, señor Couce. Temos concelleiros que non teñen cargos aquí, todo depende da alcaldía. Para darme unha resposta que podría darme a ChatGPT. Que hai que ver en turismo en Cabanas, pues turismo tiene una playa, tiene las Fragas del Eume, tiene iglesias, tiene una senda de Chamoso moi ben coidada, por certo, con desprendementos sin señalizar, sin rozar, un recorrido estupendo para a promoción turística do noso concello. Con respecto a Primavera no Camiño Inglés, foi algún membro da corporación ali? Non foi, estivo a oficina de turismo, non se foi dende aquí. Eu tiña outro evento nese momento, paralelo, con outros alcaldes, además revisaría a xenda preto de aquí, creo recordar, e por iso non puiden asistir e excusei a presencia. Porque non temos un tenente alcalde que tamén ten dedicación exclusiva, un segundo tenente alcalde que ten unha media dedicación e unha concelleira de turismo que nin está nin se lle espera. Está ben. Perdón, no meu caso eu estaba traballando e non puden asistir. Sí, eu entendo, no seu caso entendo, pero non entendo no caso do tenente alcalde e do segundo tenente alcalde. Eso non me costa máis entendelo. Sobre o tema do aparcadoiro, bueno, gustaríamos saber as condicións do acordo. Decía vostede
bueno, que chegaron a ese acordo con Gadisa, pues, por canto tempo, que actuación se van facer aí de acondicionamento? As actuacións son sinxelas en canto a proceder ao desbroce. En principio, ali xa debía de ter un chan medianamente adaptado. Evidentemente, poderá haber que facer algunha corrección da mesma nalgunha pochanca que poida ter. Esperamos que a actuación, en todo caso, sexa mínima. E logo, o mantemento da finca, que non ten máis o acordo. A intención tamén entre a empresa e o noso goberno é prorrogar anualmente o aparcadoiro de forma que sexa unha relación a longo prazo. En principio, por un ano. Sí, intentamos facelo como mínimo para un ano. Vale. Ao respecto das malezas, o 25 de xuño, o alcalde publicou nas redes sociais textualmente: hemos trabajado para poner al día los expedientes de malezas que no se puede y solucionar los más de 140 casos que había retrasados de años anteriores. Hoxe dixo aquí 150. Mañá mellor son 200, 300, 1000. Sobre esta cuestión dos expedientes de maleza, o que pasou antes e o que pasa agora, sobre iso podríamos falar moito, podríamos dicir moitas cousas, non? Pero este caso voume centrar únicamente na cuestión do número, na cuestión dese número de expedientes pendentes que non podemos calificar de outra cousa que de invención. Por iso mesmo, despois desas palabras, solicitei acceso a eses expedientes de maleza pola forma regular, a través do rexistro, a cal me foi denegada por vostede, alegando limitación dos recursos dispoñibles, o que supostamente paralizaría a actividade normal do Concello. Esta denegación, a miña petición foi ademais realizada de forma informal a través do correo electrónico, polo que aquí un pequeno fincapé en que se eu fago unha petición por rexistro, que era unha resposta por rexistro. Non me vale unha resposta por correo electrónico, que era unha resposta formal, igual que eu a solicito. Entón, pois, quero preguntar, e para que quede en acta, si nos pode dicir o alcalde e afirmar aquí en pleno, de forma que quede grabado, se o Concello ten insuficiencia de medios para darme acceso aos expedientes que solicitei e explicar en que consiste exactamente esa insuficiencia de medios. Vostede xa estivo no goberno, xa sabe cantos medios hai. E xa sabe Estou preguntando a vostede. Sí, eu lle estou dicindo que vostede ten experiencia tamén xa para saber a resposta. Esa é parte da miña resposta. Logo, ademais, concretamente, pois esta semana volvín a lembrar a unha persoa, pois a ver cando puidésemos empezar a darlle acceso. Esperamos que sexa pronto. Como vostede sabe, estas datas teñen a diversas persoas, pois normalmente de vacacións ou similares, e polo tanto o traballo está non sempre ao máximo nivel, xa que pois a veces entra un de vacacións, sae outro, etcétera, etcétera. O primeiro que ten que pasar, evidentemente, é a xestión das malezas. Vostede daráselle acceso aos expedientes de maleza como é legal e como é necesario, e basándose na petición que vostede dixo. O que dificulta un pouco é facer estes 140 expedientes de golpe. Lóxicamente, igualmente, se lle dará acceso, sí. Agora volven ser 140, vamos para baixo. Quero lembrarlle ao señor alcalde que ten, de acordo cos artigos 21.1a e 21.1h da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local, ten atribuída de forma indelegable a xefatura superior de todo o persoal, e que cito textualmente o informe de Secretaría, a quen agradezo mesmo, ainda que me chegara hoxe mesmo a escasos minutos do pleno, as problemáticas que xurdan respecto á insuficiencia de medios e as medidas a adoptar ao respecto deben valorarse e resolverse pola alcaldía, é dicir, por vostede, vale? Entón, pode, señor alcalde, explicar como é posible que se xa capaz de dedicarse a contar o número de expedientes que resolveu para facer unha publicación nas súas redes sociais? O sea, estuvo contando ali 140 caracteres, pero non ten esa capacidade ou esa suficiencia de medios para darlle acceso a un concelleiro da oposición que, pois, dentro do seu papel de control ao goberno, pois pide acceso aos mesmos. Como é posible? Vostede pode contar, pero non pode dar acceso. Yo explico perfectamente. Como vostede ben saberá, a plataforma gestiona na cal se basea o traballo administrativo deste Concello permite nunha tabla macro filtrar os expedientes por tipo, en este caso poder ver os expedientes, neste caso, que cumprían as condicións de malezas. O que non permite este filtrado nesta tabla macro da búsqueda avanzada dos expedientes é realizar unha asignación masiva a unha persoa de todos os expedientes.
é unha limitación da plataforma. Revisio, porque non estou tan seguro. Do mesmo xeito, dado que xa comeza a ser costume neste Concello dificultar o acceso á información por parte da oposición, pode dicirnos que medidas ten pensado tomar para garantir o dereito ao acceso da información dos concelleiros da oposición? Sí, intentaremos darlle acceso canto antes, aínda non lle podo anunciar ningunha medida, pero en calquera caso eu espero que neste pico de traballo que estase a ter nestes 2-3 meses, pois evidentemente toda vez que existen as vacacións e demais, podamos darlle acceso a toda a documentación canto antes. Eu estaría encantado de darlle, de verdade que non teño ningún problema primeiro, para que mire os 140 que dixen, se agora dixen 150 penso que porque nos últimos días aínda estiveron entrando 10 máis e agora daban un total de 150. Non suma os de antes. Non, de antes eran 140, non se preocupe. Claro. E así vostede tamén poderá aprender como se xestiona os expedientes de malezas. Estaría... Por motivos laborales me tengo que ausentar. Vale, muchas gracias. Sí, de eso podemos falar no outro momento, porque realmente estou moi interesado na forma na que técnicamente se están a resolver os expedientes de maleza agora mesmo, porque me sorprende, porque non houve cambios na estrutura, digamos, dun expediente que é unha cousa, un expediente de maleza é unha cousa moi automática, non? É dicir, un procedimento, entra unha denuncia e hai uns pasos nos que o político non ten nada que dicir, simplemente firmar o que teña que enviar. Entón, me resulta curioso, non, esos cambios que houve de criterios do persoal deste Concello, non habendo cambios, que agora se traballa de outra forma. Podemos falar noutro pleno, efectivamente. O cambio é que agora salen e antes non. É curioso, por eso digo que... É a labor dun política, vostede que tanto lle gusta ler as responsabilidades do alcalde, a política e todo o que ten que facer baixo o seu mandato, é precisamente que saian as cousas adiante. Sí, por eso digo que me resulta curioso e podemos falar máis en profundidade noutro pleno. Tiña tamén 3 rogos, rapidamente. O primeiro, recollemos a demanda de varias veciñas de Laraxe que nos están a pedir que traslademos ao Concello a necesidade de demandar a demarcación de estradas que adiante a limitación de 50 en sentido a Fene para facer máis segura a incorporación desa estrada de Fonfrío, non? Porque xa se produciron varios incidentes que, afortunadamente de pouca gravidade, pero evitar un accidente aí na entrada de Fonfría, se se pode adiantar un pouquiño o 50, melloraría un pouco a seguridade. A segunda relativa a Chamoso, reiterar un pouco o que comentaron os compañeros do PSOE de asegurar ese peche, esa barandilla, porque é un perigo, e comentaba antes o concelleiro Manolo que está previsto facer unha actuación aí, e eu teñan en conta que as distancias das barandillas para que non se cole ningún cativo, porque teñen que cumplir unha serie de medidas. E por último, un último rogo, é que instamos ao Goberno, especialmente ao alcalde, a que reformule a súa estrategia no referente ao uso das redes sociais dependentes do Concello, tanto as propias do Concello, as de turismo, as do centro de interpretación que teñen pechado, pero que dá actividade para difundir a cara do alcalde, e mesmo as de protección civil, que tamén coas que teñen compartido publicacións non só co alcalde, sino incluso co Partido Popular, que se están a empregar de forma que consideramos partidista. Entón, pedimos que reformulen esa estrategia nas redes oficiais do Concello. Grazas. Tomamos nota, de todas formas, nos evidentemente facémonos cargo das contas do Concello de Cabanas, das de outras agrupacións ou entidades non entramos a valorar porque son independentes e serán eles os que teñan que facer ou desfacer o que sexa. En canto ás publicacións, evidentemente, dan conta do traballo que se fai dentro do Concello. A Oficina de Turismo de Cabanas e o Centro de Interpretación do Medio Mariño dependen exclusivamente do Concello. Protección Civil, entendo que pode ir por libre e se queren vincularse co Partido Popular están no seu libre dereito. Pero as de Turismo de Cabanas e os Centros de Interpretación dependen exclusivamente do Concello de Cabanas e, polo tanto, consideramos que non é axeitado empregar esas dúas redes, nomeadamente cando non teñen actividade de por sí, é dicir, non hai publicacións novas na conta do CIN, non hai publicacións novas na conta de Turismo e só hai redifusións de actividade do señor alcalde da súa conta persoal, non das redes oficiais do Concello, sino da súa conta persoal, o cal consideramos que é un uso fraudulento das redes sociais oficiais do Concello. Lembrolle que o alcalde é o portavoz do Concello de Cabanas e, polo tanto,
ten o uso de difundir as actividades que fai o Concello de Cabanas. E tampouco é vostede o máis indicado para falar, toda vez que cando nos entramos no goberno había unha queixa no Valedor do Pobo polo uso das redes sociais por parte do seu goberno, do cal vostede era concelleiro de comunicación. Que foi contestada Por nós. con datos por nós. Bueno, nos contestamos. Pois non lle deberon valer porque logo nos volveron a requerir. Pois se fai agora unha revisión, supoño que sería moito peor, porque antes sí que se daba conta da actividade do Concello. Casualmente non volveron a responder. Curioso. Señora González. Eu teño unha pregunta. Tiñan coñecemento vostedes do día que chegaban as persoas que viñeron para o campeonato, bueno, para o rugby playa, que estuveron nas instalacións da Veiga, acampadas? Tiñan coñecemento do día que chegaban? Por suposto que sí. E que día chegaban? Si non me equivoco, jueves. Vale. En general, o sea, les creé un código de acceso y a la media hora estaban dentro. O sea, si no lo sé yo, pues ¿quién lo va a saber? Mira, chegaron o día 24, o primeiro dos grupos, porque había xente de varios sitios, chegou o día xa o día 24. El día Tuveron que pernoctar en outro lugar porque nadie lles foi abrir a porta. Cando falaron estou dito por as persoas que estuveron, non estou... Cando poideron falar coa persoa responsable do Concello que se estaba poñendo en contacto con eles ou coa que falaban, que non sei quen era, lles dixo que non podían ir a abrir porque estaban nun pleno. Efectivamente, estábamos nun pleno extraordinario o día 24, pero non estuvemos todo o día no pleno. Pola tarde podían terse abrido perfectamente, aberto a porta, digo. Tuveron que irse a acampar fora. Bueno, ao día seguinte se lles abre a porta, a directiva do Xuventude de Cabanas e lles dá acceso aos vestiarios a directiva do Xuventude de Cabanas porque non podían facelo. Cal é a súa sorpresa? Vostedes foron a mirar como estaban eses vestiarios antes de... Bueno, non foron porque ni siquiera lles abriron, pero eran coñecedores das condicións de insalubridade deses vestiarios? Detalle vostede, porque ten todas as queixas que a min o presidente... Si queres detallo, que vou a unha actividade do Concello todos os sábados e nin sequera podemos facer uso do baño, porque están totalmente asquerosos esos baños. A min deixame perplexo que vostede me conte todo isto cando o organizador do evento e a asociación non me manifestaron en ningún momento ningún tipo de queixa por isto. Ao mellor foi porque solo aparece por ali 5 minutos para a foto e non se paran falar un pouquiño con eles como facemos os demais. A vostede por ali non había... Pois sí, mire, estuve outro día falando con eles ali. Isto non me lo inventé, Non, xa me imagino que me inventé. Estou inventando. Estou dicindo por unha rapaza do grupo de Segovia, ademais. Te digo de onde era. Era do grupo de Segovia, que foron os primeiros que chegaron e tuveron que pernoctar fora porque ninguén lles abriu a porta. Ninguén lles abriu a porta. O de vostedes, a ver, que a mí me parece estupendo organizar eventos, organizar todo o que poña a Cabanas no mapa me parece estupendo. Agora, unha vez que te comprometes a facer un evento, faino ben. A súa xestión é tan deficiente que non son capaces nin de ir a abrir unha porta, nin de ir a comprobar que unhas duchas e uns vestuarios non se poden usar. E perdoe, pero o concelleiro de Deportes sabía como estaba, ou polo menos debería de saber como estaban eses vestiarios, porque o teño visto chegar ás pistas de pádel cando estou saindo de clase de pádel. E o teño visto por aí. E debería de saber como están esos vestuarios. Eses vestuarios non estaban en condicións hixiénicas. As rapazas e os rapaces que viñan a acampar á Veiga
tuveron que limpar eses baños e teño fotos de como estaban. Si quere, despois xa se enseño de como estaban esos baños. E, por certo, o lixo que quedou ali tamén o recolleu a directiva do Xuventude de Cabanas. O lixo estaban recollendo hoxe, aínda, porque non pasou ninguén a recoller o lixo. Está moi ben que organicen, pero se se organiza, hai que facelo ben. Que imaxe estamos dando para a xente de fora que ven, que lle deixan un campo de fútbol, que me parece estupendo, e logo lles dicen que van a ter unhos vestuarios e non teñen ningunhas duchas decentes, que se tuveron que poñer a limpalas. Esa era a única pregunta que tiña. Pero a pregunta cal é? A pregunta era si sabían que iban a vir. E me está dicindo que sí, sabían que iban a vir, co cual xa me contestou todo. O nivel de xestión, de capacidade de xestión que teñen. Se les dio y quedamos en darle acceso a partir del viernes, para que pasasen la noche el viernes, y así mismo fue. Si llegan el jueves, Non lle deron vostedes o acceso. se lo di yo. Creé un código de acceso, efectivamente, desde Nuki, para que pudiesen entrar. Lo tengo aquí en WhatsApp registrado conforme di un código de acceso. O sea, que no digas que non, sí. Pero en calquera caso se lles daba a partir do venres. Se chegan un mércores, Ou un xoves, da igual. Isto non é a carta. Non pode vostede dicir que non teñan código de acceso porque sí. Intentamos dar todas as facilidades posibles, evidentemente. Intentamos darlles o aloxamento no momento no que chegan. Agora ben, se adiantan e chegan antes do debido, pode haber algún problema e pode ser que a instalación non estea como estaba previsto que estivera. Vostede sabe se a lo mellor o día anterior a que chegasen por ali se iba a limpiar, porque a lo mellor o día anterior a chegar se limpaba aquilo e xa estaba, e non se pudo limpar porque adiantaron a súa chegada 2 días antes. Tiñan contratada a limpeza dos vestiarios. Non fai falta, no Concello de Cabanas temos persoal de limpeza. Pero e foron a limpar? Porque Xa non puderon porque chegaron antes. O normal é que vayan o día, como mínimo o día anterior, non? O día anterior. Vamos a recalcar, eles chegaban o venres. No, chegaron o día 24. O día 24 é cando chegaron. chegaron. E eles tiñan a chegada o 25. O día 24 é cando chegaron. Non cando a lo mellor se nos comunicou que tiña que estar o aloxamento disponible. Claro, pero se vostede tiña previsto limpar, si chegan un pouco antes, se lle crea o código de acceso, lles abre a porta e manda ao persoal de limpeza do Concello a limpar. Que máis lle daba mandala un día antes e un día despois? Non tiveron previsión. Non salga por peteneras porque non tuveron previsión. Non tiñan nin a menor idea nin de cando chegaban, nin de cantos chegaban, nin nada. Nin nada. Lles abriron a directiva da Xuventude de Cabanas. Me dá igual que creara un código de acceso para disimular. Me dá o mismo. Lles abriron os membros da directiva da Xuventude de Cabanas, dito polas persoas que estaban acampadas. Lles abriron eles e as instalacións dos vestuarios, onde estaban os baños, tamén lles abriron eles, porque non tiñan ningunha toma de auga para cociñar. É que para cociñar... Non tiñan unha toma de auga. Ben, xa lle digo que evidentemente poderá haber cousas que mellorar, pero en calquera caso remítome a que houbo algún grupo que adiantou a súa chegada. De acordo? En calquera caso, esta é a segunda edición, quedaron contentos, pensan ou queren ou desexan repetir novas edicións en anos que ven, en seguintes anos que ven miraremos de tomar calquera suxestión de mellora para seguir mellorando. De acordo? Señor Pérez Sardiña. Perdón, un segundiño. Teño que ausentarme por causas laborales. Ben. Con 4 concelleiros do Goberno, iniciamos as preguntas que teñen, son de varias cuestións que para nós non están tratadas con anterioridade.
e que para nós sí que son relevantes, como é a situación, en que situación se atopa a roza dos camiños que fan de cortalumes no Concello, porque a estas alturas de 31 de xullo, camiños que habitualmente se rozaban por parte de, bueno, sabemos que é unha subvención da Xunta e todas estas cousas, sabemos cal é a situación neste momento, que veu unha vaga de calor así tardía, agora tiveron sorte porque entre Terbón e Raiolo pois non había moita urxencia, pero realmente agora mesmo coa cantidade de combustible que hai nos montes se cadra máis perigoso. Quero lles lembrar tamén que o ano pasado solicitei que se rozasen máis camiños e, a contrario senso, rozáronse menos. Gustaríanos saber que previsión teñen cando van realizar esas rozas para habilitar cortalumes que afectan a núcleos de poboación do Concello de Cabanas múltiples, non un só, múltiples núcleos de poboación. E o comenzo está previsto para mediados deste mes, para mediados de agosto. Antes, co tema que tal que volamos as carreteras, non creo que seña posible. Estáse rozando por segunda vez, como sabes, seguramente, por moitos sitios xa. A verdade que debería estar feito, naturalmente, pero este ano é imposible. É a Xunta que dá os cartos, non? Para isto, porque dá ben unha subvención da Xunta específica. Sí, bueno, do Distrito Forestal, sí. Do Distrito Forestal, sí. Son 1000 e poucos euros, con ese pouco desbrozamos. Bueno, dá para o gasoil, non? Para algo dá. Tanto recortaron? Canto recortamos? No, pero que recortaron bastantes cartos, porque antes eu creo que chegaban máis. No, antes eran sobre 2.000, 3.000, creo entender, Eu polo menos, polo que teño visto, pero se me di que son 1000 nada máis, non sei. No, si me engano, falta de memoria, En principio teño entendido que eran 1000 e poucos euros. Eu creo que eran máis, pero... Pode ser, non llevo que De feito, algún ano teñese contratado tamén empresas para a realización deses labores e chegaban, ou seja... Entón, igual son 2000 e pouco, pero eu creo recordar que non, verdad que miraré, naturalmente. Bueno, eu o que agardo é que non se recorten camiños, porque concretamente o camiño do Cobo en Bentín, na parroquia de Laraxe, que vai para Pedreiras, non se rozou o ano pasado, e saben que o núcleo de poboación, segundo un dos núcleos de poboación, o núcleo rural máis grande do Concello é o de Pedreiras, en Baitantes. Non sei se o saben. Bueno, pois depende da roza dese camiño para ter un cortalumes e que non chega aí, como tamén a Pedra do Couto, que está ali ao lado. Vale? Entón, se non rozan ese camiño, están poñendo en perigo dous núcleos de poboación que son bastante poboados. Vostedes verán o que fan. No, ese ano pasado ao final rozouse, Ao final rozouse? E despois, sí, que faláramos aquí que non podía entrar o tractor porque tiña medo do tractorista, pero despois rozouse, sí. Bueno, eu a última vez que fun, que era finais do mes de outubro, xa estaba sen rozar. Eu a idea que teño. Non recordo hacer, pero... Eu sí porque ali temos un castaño e vou coller as castañas e vin perfectamente que estaba sen rozar. Pero que se fixo, sí. É dicir, sei o que hai nese camiño e vino sen rozar, e chamou a atención, claro. Pois sería novembro, non podo decir, pero que fixo estou seguro. Pois agardo que incrementen o número de camiños para rozar, porque comprometeron o ano pasado a facelo e eu non vin, ao contrario, vin menos camiños rozados. Entón, algúns deles incluso son usados polo tema de montes e todo iso e non vexo que os rocen. Pero bueno, rogaríalles que tomen medidas porque non creo que a mediados de agosto sexa a época xustificable para facer ese tipo de actividades de prevención. Neste momento, pois, son bastantes as zonas que están sen rozar e tamén malezas que están pendentes. Bueno, sobre o tema dos expedientes non imos abondar, só sabemos que hai, ou polo menos, o último cómputo que fixemos que houve 42 resolucións, non sei onde sacamos 120, pero realmente 42 resolucións. E sí que tamén temos constancia, fixemos notar no problema do Muiño do Cubo, de expedientes que veñen de moi atrás que están sen resolver, aínda, a día de hoxe. Expedientes que, ademais, causan danos en bens municipais como poden ser un camiño.
No caso do Muiño do Cubo, tamén lles teño que trasladar, porque así me pediron os meus compañeiros, é que ao lado do cementerio de Cabanas tampouco se realizou a corta dos eucaliptos que están derribados nichos. Seguimos igual. Eu simplemente lle lo fago notar. Creo que ese expediente pois había uns 15 días de prazo, excedéronse suficientemente, estamos a mediados de agosto, de xullo, xa a finais de xullo, xa indo para agosto, e segue sen actuarse nese tema. Sí que houve unhas rozas, efectivamente, pero as rozas xa lles digo, tal e como manifestan os compañeiros, que nese caso falouse directamente cos propietarios. Falouse directamente cos propietarios. Antes, previamente, de feito, non aparece no expediente. Non puñemos esas referencias catastrais porque xa faláramos previamente con eles. Despois, vostedes fixeron o que quixeron, pero bueno, esas son maneiras de facer as cousas que nós non entendemos. Pero eu sei que lle lo fago notar. Eu creo que é unha situación bastante que ten bastante problema. Vostedes verán. Me rogaríalles que actúen. En canto... Por responder a esta primeira parte, se lle parece ben. En canto ás referencias catastrais, veñen reflexadas no informe da Policía Local. Por lo tanto, neste caso, o corpo de allí fai o informe achegando todas as referencias catastrais. Non ten máis. Logo mencionou un caso que era o do cementerio das árbores. Pode ser moi usable que está todo igual. Bueno, sí, os árboles todavía están ali, é certo. Administrativamente non está igual, xa que xa se localizou ao propietario ou propietaria, que neste caso, ademais, vive nun municipio veciño deste, polo tanto, a resolución estaba feita xa ao borrador, e vaiselle notificar xa para que proceda a realizar a corta, que, por outra banda, é unha corta de unhas dimensións e uns tamaños considerables e, polo tanto, pois, esperamos que o fagan rápido e pronto, a pesar de que van ter que, dispoñer un amplo dispositivo para eles. A resolución está xa en borrador, co cal saldrá en breve e a persoa está localizada para xa ser notificada. Non se confundan de familia, porque aquí, en Cabanas sabemos cales son as familias, entón non son os mesmos uns que outros, e ao mellor notifican equivocado, pero vostedes verán, iso xa son cousas que sabe a administración e que os veciños, aínda que sabemos, tampouco nos metemos nesas cousas, pero sí que sabemos que se notifica erróneamente a que non se debe, pero cada un fai o que pode. En canto aos socorristas, vostede dixo que non lle parecía ben a decisión da Xunta de tardar todo este tempo en contratalos. Claro, vostede podenos decir aquí no pleno esta declaración, porque, claro, evidentemente, a situación non é a ideal, ni moito menos, e para un concello como este, é unha complicación. Iso podemos compartilo, pero que non podemos compartir é que o día 18 de xullo, vostede no Diario de Ferrol fixo unhas declaracións, e nesas declaracións non se desprende ninguna crítica á Xunta, ao contrario, despréndese que está moi agradecido con que a Xunta contrate a través agora da Consellería de Presidencia os socorristas, non? Iso son as súas declaracións que están recollidas nunha noticia do 18 de xullo do Diario de Ferrol. Non vimos ningunha crítica pola súa parte. Entón, non habendo crítica pola súa parte, preguntámoslle agora por que critica a Xunta aquí no pleno, cando poido facelo públicamente no seu momento e non o fixo. É dicir, nós queixámonos tamén de que se estaban atrasando esa contratación, pero entendemos que ven dada por unhas circunstancias diferentes que, aparte do cambio, houve unha incorporación tardía, é dicir, houve unha investidura tardía da Xunta de Galicia, derivada de outros motivos, e, ao final, acabou derivando nesto. A Xunta de Galicia tamén xa veu o señor do Distrito Forestal, por exemplo, a mirar os camiños que hai que rodar. Normalmente veñen, revisan, fan informe, todo iso. A ver, aí hai moito traballo que facer. Eu vexo a Xunta parada, neste caso. Tanto socorrismo, como contra incendios, como todo. Entón, non sei, vostedes dirán, a ver. No Diario de Ferrol, falolle de memoria, eu nese momento estaba a falar das bondades do cambio de consellería da subvención de socorrismo, en tanto que a nova consellería permitiu unha maior flexibilidade na hora de ser contratados e, polo tanto, daba máis facilidades para
non facer pois, o que o señor Ladras puxo anteriormente conforme ibas ao servicio público de emprego aquí en Ferrol e non atopabas as persoas con estas características. E iso era a bondade do cambio da Consellería e o que eu estaba a expoñer no artigo, toda vez que eu considero este pleno como un acto público e tan público como esas declaracións nese diario, co cal, pois, facendo as declaracións tanto neste pleno como no pleno pasado, da miña disconformidade co tempo que tardaron en realizar a convocatoria da subvención e a resolución da mesma, pois non sei que quere máis que lle diga eu. O estou manifestando agora e está igual de manifestado que un pouco antes ou un pouco despois. Bueno, vostede é libre de facer as manifestacións que queira, pero eu, as únicas manifestacións que tiña todo o día de hoxe sobre este asunto eran estas, eran positivas. É dicir, pois, son xa 12 días despois e ainda peor. O mércores pasado no outro pleno, pois expuxen precisamente o meu descontento. Ben, por iso, pero sorpréndeme, por iso eu teño que preguntar, porque eu non me concorda o que vostede publica nos medios de comunicación co que despois ven dicindo aquí. En canto a contratación de carpas, levan nos últimos meses, é dicir, levan pues, van a un ritmo de contratación de carpas que, bueno, 1.500 euros, 1.500 euros, agora 2.600 euros, bueno, agora neste ano xa levan sumado 5.600 euros en contratación de carpas. O Concello non sabe máis barato mercar unha? Valorouse, pero iso non quita o detalle de quen a monta. Evidentemente, para montar unha carpa se necesita tamén certa infraestructura. Sí, pero se van a este ritmo, é dicir... Quen monta a carpa non estará facendo outros traballos. Seguramente bueno, necesarios como desbroce e rozas. Eu non digo que o teña que facer os traballos os traballadores municipais que xa teñen as súas funcións asignadas, evidentemente non é a de montar carpas. Para iso, pois, podese contratar unha persoa, ou que sexa, ou unha empresa, ou un autónomo, que sexa, para unha cuestión tan menor como esa, pero eu que me refiro é ao montante global, é dicir, se vamos a este ritmo, chegaremos a final de ano, gastaremos, pois, sobre 8.000, 9.000, 10.000 euros, e, home, a ver, que isto ten un parado, é dicir, ten unha parada. Digo eu, non sei, vostede... Esa valoración, ese pensamento, tamén é compartido connosco na medida de intentar, pois, pensar alternativas no seu momento. É certo que debese seguir explorando, pero sí que é certo que xa se contemplou, que xa é o asunto, xa se contemplou, polo de agora quedou de estar eliminado por estas causas que lle digo, non significa que non teña que volver a ser explorado novamente. Por outro lado, se corre el riesgo tamén de que rompa, como coincidió en el caso de Santa Cruz, que te rompa unha carpa desas dimensiones e dese coste. Pero terá un seguro, digo eu, non? Sí, ten un seguro. É que, a ver, se ten algo en propiedade, verá que aseguralo, e se ten os riscos tamén, é dicir, o Concello ten un seguro de responsabilidade civil e todo isto, digo eu, non sei. Eu só lles digo o que estou vendo e por onde se están indo os cartos, que aquí, alegremente. É dicir, hai cousas que hai que valorar antes de facer este tipo de cuestións, non? Claro, custalles moito despois cando lles digo, non, é que hai que rebachear. Resulta que, bueno, pois a ver cando fai bon tempo, a ver a mediados de agosto, pero as carpas veñen, están inmediatamente, xa están gastadas, están postas e todas funcionando. A ver, aí hai prioridades que se ven tamén, Ben, en relación ás publicacións neste caso no Facebook do Concello de Cabanas, hai unha publicación aquí do 20 de xuño que nos chamou a atención, porque pon obras de saneamento no Areal e obras en Eirís. Esta nota informativa, relativa a unhas obras de saneamento no Areal, efectivamente, as da praia, neste caso da Madalena, pero tamén, despois, este denominación, resulta que é nun lugar do Concello da Coruña. É un lugar do Concello da Coruña. Eirís é un lugar do Concello da Coruña, unha zona rural, máis ou menos, ten unha parte que pode ser algo tal, pero é rural. Pero a ver, o nome oficial da parroquia do Concello de Cabanas, que, o antigo couto, é dicir, era o couto de Irís. Irís, non hai tal Eirís, non sei onde sacaron. Entón, rogaríalle que respeten a toponimia oficial, neste caso. Está aí.
para revisen, polo menos, é algo oficial, iso xa yo digo. Despois, falaban de publicar actividades e todo iso. Parece ser que o Clube de Lectura realizou unha actividade o pasado 28 de xuño e houve queixas por non anunciar nas redes sociais. Pregúntolles por que non lles deu tempo a anunciar esta actividade? Se non se publicou, porque en principio houve queixas por parte dos usuarios do Clube de Lectura. De cal? O Clube de Lectura. E de que actividade? Houve unha actividade o pasado 28 de xuño do Clube de Lectura. Nos vimos o comentario, pero... Sí, foi respondido, ademais, nese un comentario en Facebook dunha persoa que tamén fixo unha pregunta similar. Sí, falamos con ela, sí. En liña con esa resposta no comentario é a mesma. O Club de Lectura goza a miúdo dunha publicación completamente aparte na que se destaca as visitas neste caso dos escritores ou escritoras que visitan o Club de Lectura e as súas obras e, polo tanto, ao gozar dunha, vamos a dicir, unha publicación completamente exclusiva para eles, dando promoción á súa actividade, indicando as últimas visitas, indicando que se reúnen todos os últimos venres de cada mes e que calquera que queda apuntarse ten tamén ali os datos de contacto, pois non é tampouco necesariamente ou tan necesario incluíla na axenda da semana. Eu rogaríalles que se hayan actividades do Clube de Lectura, como de outras actividades que poida haber tamén relacionadas no ámbito municipal, evidentemente, que se publiquen, porque é lógico darlles publicidade, non? Isto é potestativo, pero, en calquera caso, eu creo que é positivo que a xente saiba que hai un clube de lectura que fai actividades, aparte das que vostedes lle queiran dar relevancia, iso é un criterio que vostedes poden utilizar, pero a min, eu sinceramente, se o clube de lectura fai unha actividade, habería que anunciala. Eu non dubidaría, nin discutiría esa posibilidade, pero vostedes verán, vostedes valorarán tamén o que fan, non? A nosa suxestión é que fan esas publicacións. É dicir, tomamos nota da suxestión, evidentemente non estamos en contra e pódese facer sin ningún problema. Neste caso, únicamente, quero manifestar que o caso de non facerse é precisamente porque esta actividade xa gozaba dunha publicación exclusiva e, polo tanto, xa tiña notoriedade. Non pasa nada por darlle un pouco máis na xenda da semana, pero, era o motivo polo cal non se incluía na outra programación de actividades da xenda da semana. Pois é importante incluíla tamén. Ben, unha cousa que sí que xa non é potestativa nas publicacións municipais, iso sí que non é potestativo, que, establece o artigo ROF, o artigo 229, que as convocatorias e ordes do día de sesións do Pleno transmitiránse aos medios de comunicación social da localidade e faránse públicas no tableiro de anuncios da entidade. A ver, no tableiro electrónico, non sei se aquí no que está en papel, tamén se colocan ou non as vexo, pero as convocatorias dos plenos deben se publicar aí. Esta sí que a vin publicada, a de hoxe. As anteriores non. No tableiro de anuncios da entidade da sede electrónica. No Facebook vexo que simplemente está feita unha referencia, nuns casos falese da orde do día, moi brevemente, dun punto, e nos outros non se pon orde do día, directamente remítese a unha página web municipal, e na página web municipal, os día aparece efectivamente desenvolta a orde do día todo isto. Pero eu entendo que se fai unha publicación no Facebook que ten bastante máis proxección, e máis publicidade, é un medio de comunicación social do Concello de Cabanas, así como se deben de transmitir os medios de comunicación social, que son os periódicos, se o Concello ten un medio propio, creo que aí tamén se debería de poñer a convocatoria e a orde do día das sesións do Pleno. Está establecido así no artigo 229. Isto xa non é tan potestativo. Isto xa hai como unha obriga de darlle publicidade ao que estamos facendo xa aquí, non? Tamén, a continuación, evidentemente, tamén se dará publicidade resumida do contido das sesións plenarias e dos acordos do Pleno e, no seu caso, da Comisión de Goberno, que neste caso non hai, non? Tamén, ademais, as resolucións da alcaldía e tal, ben. Ademais, tamén se poden utilizar, é dicir, para facer estes resumos, estas cousas, tamén se pode buscar a publicidade nos medios de comunicación social do ámbito da entidade.
Facebook é un medio de comunicación social da propia entidade que está sen regular. E claro, a ver, hai críticas, evidentemente, que din que o uso, neste caso, dos medios, neste caso, neste medio de comunicación social, como o Facebook, o Twitter e todo isto, non? O Instagram, pois están a ser usados, por exemplo, para anunciar a entrevista do alcalde na televisión de Ferrol, que non ten nada que ver con estas obrigas. Non ten nada que ver con estas obrigas. Eu só lle quero recordar que a suxestión da Valedora do Pobo era sobre precisamente estas cuestións. Un uso abusivo das redes sociais na publicación de logros. Parece que non o entenderon. E ademais están facendo unha deixación de funcións en canto a estas cuestións, que son básicas e obrigatorias. Os futuros, na lei de administración, no regulamento, na lei e todo iso, son imperativos. Por tanto, hai que publicar. Iso está claro. E se temos medios propios, ainda máis. E ademais a de Valedora do Pobo recomendou facer un regulamento que descoñecemos. Entón, teremos que pedir que se reabra o expediente, porque estamos vendo que hai unha serie de incumprimentos graves en canto á información pública. E, na nosa liña, é dicir, nós o que lle dicimos é que intenten correxir esta situación, pero en calquera caso vais volver a facer un análise sobre a actuación do Concello de Cabanas nos medios que ten propios. Porque estamos vendo que se repiten os mesmos problemas que anteriores legislaturas. Estás omitindo información tamén que pode ser incluso relevante, pero obrigatoria ten que estar. Se segue sen estar, dicir, a ver, eu vexo, pois, convocatoria de pleno extraordinario, non se sabe ni se está pedido, se está convocado pola alcaldía, se tal, non, hai que ir á página web. Bueno, é como unha especie de xogo, non, informativo. E ao final a xente non se queda con estas cousas, porque non sabe nin de que estamos falando aquí, nin de que acordamos, non saben nada. Só saben, bueno, pues que fai o goberno, que nos pode parecer ben malo ou regular, pero o demais tamén hai unhas obrigacións que hai que cumprir. E non o estamos vendo. Entón, suxerimos que corrixen a situación, pero en calquera caso vamos pedir unha nova investigación sobre este asunto. Sigo. Non, contéstolle. Vamos a ver. O sitio oficial e legal onde teñen que estar as cousas, evidentemente, é a sede electrónica. Os perfis sociais, Twitter, que neste caso o Concello son a rede social anteriormente chamada Twitter, que agora chamase X, o WhatsApp do grupo veciñal e a páxina de Facebook do Concello de Cabanas, son medios que axudan a dar difusión, que están ben, que evidentemente a xente guíase moito por eles, pero non é o sitio legal onde teñen que, deben, poden, débese, pero non teñen só ten que estar na sede electrónica. Da mesma forma que non hai ningunha obriga de ter por parte dun Concello de Cabanas un perfil en Facebook ou un perfil no anteriormente chamado Twitter ou un grupo de WhatsApp. Non existe esa obriga. Por lo tanto, non é aí onde teñen que estar as cousas. Deben de estar, estou de acordo con vostede, que é o que ao final a xente mira e onde deben de mirarse. Pero o sitio oficial onde teñen que estar é a sede electrónica. Evidentemente, se hai un erro e hai algo que falta na sede electrónica, mirarase. Aí ten que estar. Aí non hai ninguna dúbida de que estará. Redoblaremos esforzos para que toda a información e toda a documentación se atope aí. Respecto ás comunicacións da convocatoria do pleno, simplemente se dá conta de que se convocou un pleno. E adxúntase un enlace á páxina web do Concello, á páxina oficial do Concello de Cabanas, onde pode ver a orde do día. Neste caso, faise así tamén porque nalgúna rede social, como neste caso X, non permite escribir grandes textos con facilidade, ni moito menos, toda vez que está limitado a un número curto de caracteres. Polo tanto, dase o enlace para que se poida consultar a información completa se interesa na páxina web do Concello. E, en último punto, e respondendo por exemplo, ao uso das redes para anunciar a miña entrevista, neste caso nunha televisión da comarca de Ferrolterra, vamos a ver,
Por un lado, eu son o portavoz do Concello de Cabanas e, polo tanto, nunha entrevista na cal falo de Cabanas, pode ser de interese para a veciñanza de Cabanas saber o que estou a decir. Como, por exemplo, no Diario de Ferrol, na noticia que vostede trouxo unhas preguntas atrás. Como é de interese e eu son o portavoz do Concello de Cabanas en última instancia, podía ser interesante. Pero tamén non estou facendo nada que non se este facendo dende os perfis oficiais da Deputación da Coruña por parte do presidente da Deputación da Coruña, que se vostedes consultan o perfil de X ou o perfil de Facebook da Deputación, anunciará tamén entrevistas que o presidente da Deputación da Coruña dá a algún medio de comunicación, ou, seguir máis lonxe, o alcalde do noso municipio veciño, que tamén deu unha entrevista nesa televisión e tamén foi anunciada nos perfis sociais dese concello da mesma maneira. Co cal aquí non se está a facer nada que non se estean a facer nas administracións de arredor. Eu dígolle o que está obrigado. Dígolle o que está obrigado. Dígolle que teñen unha suxestión da Veladora do Pobo que lles di claramente que eviten a publicación de logros ou a utilización tamén, neste caso partidista, dunha publicación que evidentemente non foi unha entrevista como alcalde, senón, foi como señor Fernando Couce a falar a televisión de Ferrol sobre a situación do Concello de Cabanas, que a mí pareceme moi ben, e que fale políticamente, pareceme estupendo, pero dende un punto de vista político, non de xestión, nin de información aos veciños. A mí que o fagan outras institucións é problema desas institucións e dos membros desas corporacións. Vale? Se teñen queixas abertas, non teñen queixas abertas, da Xunta de Galicia tamén, etc. A ver, que quere que lle diga? Dicir, agora, estoulle poñendo de manifesto obrigas que hai a hora de publicar determinada información nos medios de comunicación social que ten o Concello, e o Facebook, o X, ou Twitter, ou como queira chamar, o Instagram, e todo isto, son medios de comunicación social da localidade. E xa non só da localidade, senón que dependen do Concello. Non temos regulamento. Teríamos que elaboralo. Iso é unha realidade, eh? A mí vostede non me pode negar que Facebook do Concello de Cabanas non é un medio de comunicación social. Iso non pode negarme. Porque o recoñece a propia Valedora do Pobo cando lles chama a atención. E vostedes dixeron que aceptaban a suxestión da Valedora do Pobo, polo que estou vendo, están indo por outro camiño distinto. Estamos dicindo. Pero que vou suplementar, e vou dicir, mire, é que ao final aquí, sí, fais unha referencia, unha ligazón para entrar non sei que, pero a ver, é porque non se publica na propia rede social de Facebook, porque Facebook non ten limitación de caracteres, por exemplo. E Twitter fanse fíos, faise primeiro fío, segundo, é dicir, primeira publicación, segunda publicación, terceira publicación, non teñen limitación tampouco, ao final. É dicir, iso faise en varios tweets, en varios chíos, non? Entón, non entendemos esta contestación e insistimos na suxestión. Creo que está bastante clara, ¿eh? Bueno, ustedes verán. Xaller, como xa indiquei anteriormente, eu recollo a suxestión, miraremos a ver o que se pode facer en canto a hora de realizar a publicación total. É certo que Facebook permite máis escrituras, a toda agora, evidentemente, síguese un criterio máis uniformemente posible, tanto nas distintas redes sociais, inténtase poñer sempre un texto limitado en alcance para, bueno, para un pouco o corpo ou o titular da noticia e logo ampliar a información na páxina web de Cabanas, e considero que así está ben feito. En canto a entrevista na que vostede fai referencia, a min citáronme como alcalde de Cabanas. E, polo tanto... Sí, pero despois falou como portavoz do Partido Popular, entón, a ver, é dicir, iso, cada un fai o que vexa, é dicir, iso hai que ter moi claro o que se vai ali. Se se vai a informar como alcalde de Cabanas, é dicir, bueno, pues hai isto, hai outro, tal, pero se se vai ali a decir, directamente a criticar a oposición e a fazer outro tipo de cousas, pues, está no seu legítimo dereito. Eu non lle digo que non. Agora, anunciarlo na página no Facebook do Concello de Cabanas, a mí non me parece ético. Vale? E iso sabía cando fixo esa publicación. En calquera caso, insístolle, se nun caso ou nuns casos sí que se publica a orde do día no Facebook, porque hai casos onde sí que se publicou, ou puntos que iban concretamente, e que se di que se vai tratar nun pleno no Facebook, nos restos dos casos hai que facer exactamente igual. É moi fácil.
Eu o que non entendo é que nuns casos sí, noutros non, bueno, depende un pouco, non é algo regular. Eu creo que aí o problema é que non está regulado e fais un abuso desas redes sociais, en vez de facer un servizo público, estás facendo outras cousas. Eu non, É a miña opinión. Pero bueno, eu non lembro exactamente cando foi a orde do día publicada como tal neste caso na rede social Facebook, pero sí que é certo que a gran maioría das publicacións indican a convocatoria do pleno ordinario, a data, e que pode consultar todos os detalles a orde do día na ligazón da tal. Ese é o que se está a facer. Non sei se houve algunha publicación que fose noutro sentido, a lo mellor no ano pasado ou a principios desta legislatura, pero sí que é certo que fai tempo xa que está establecido que é así, convocado pleno ordinario, extraordinario, data, hora, e que é orde do día, é publicidade de orde do día. ata agora está indo xa a remisión á páxina web. Pois, publicidade na orde do día. Ben, seguinte cuestión. Teñamos que preguntar polo proceso de consolidación do persoal laboral, cal é a previsión de convocatoria dos procesos, se están iniciando os procesos, cando se van a iniciar, cando en principio teñen que rematar antes de fin de ano, pero non descoñecemos cal é a situación. Non vemos ningún decreto nese sentido. Espérase que en setembro comecese traballese neste ámbito para chegar ben con tempo a finais de ano para telo feito. Setembro. Vale. Despois, houve unha contratación, polo visto, a bolsa de persoal de auxiliares de axuda a domicilio, non houve ninguén para contratar, estaba todo o mundo ocupado, polo visto, traballando xa, e finalmente contratouse unha empresa. Podenos especificar cal é o custo por hora desa empresa? Non? Bueno, pois Non lle teño aquí o dato. Vale, pois xa mo darán se pode ser por escrito, senón, pois preguntarei no mineiro pleno. Sabemos algo do rebacheo que estaba previsto co bon tempo? Hoxe? Pero rebacheado. Vale, pois falles moita falta, hai sitios que Vai. están bastante complicados. Ben. Tamén nos comentan que levan comunicado varias veces que a existencia dunha farola fundida na Estrada de Lamelas e que, a pesar de que, dixeron que iban a pasar a reparar, pois levan varios meses sen luz. Varios meses, Entón, facémoslo notar no pleno porque xa os veciños están un pouco cansados de avisar. Entón, neste sentido, melloren a transmisión desas queixas. Se non se fai pola aplicación web, se fai por teléfono, porque polo menos que se atendan os teléfonos, porque moita xente non ten capacidade para andar con esa aplicación. Entón, o máis fácil é chamar, evidentemente. Das fontes do Piñeiral, hai algunha que está funcionando, outras que non se sabe ben como están, pero en principio están pendentes. Insistímoslles na necesidade de non descoidar nin as que faltan do Piñeiral, nin tampouco as demais das parroquias. Neste caso, hai algunhas que están comidas pola brouzada. Pasaron a rozar polos camiños e non rozaron esas fontes. Algunhas delas ao lado dos camiños. Despois, comentamos iso outro día, que na zona de baño da Madalena había un problema, estaban entrando o que son, táboas, e onte podemos comprobar que efectivamente eu estaba ali e vin como unha táboa, a última hora, a partir das 8 concretamente, e empezou a navegar pola zona de baño. Saben que está prohibido e non hai ninguén para advertir desta situación, polo que estou vendo. Entón, eu sigolles advertindo de que polo menos dean avisos ou poñan algo que advirta de que na zona de baño non se deben introducir artefactos flotantes. Neste caso, as táboas son igual, é un artefacto flotante, polo tanto, suxiro que actúen. Xa lo comentei outro día, este mesmo caso, e onte repetiuse. Despois, tamén nos comentan que aí no camiño de saída das Modias hai un espello que, na estrada da Xunta que vai a Mugardos,
que neste momento prácticamente está comido pola Agrouzada, está sen rozar. Sabemos que iso é competencia da Xunta, en principio, pero, home, a ver, o espello é municipal. Realmente, se están así, bueno, ali fai moita falta por culpa da saída que hai, que tampouco está rozado á beira do río. É dicir, ali non se ve nada. É bastante perigoso, e sei que non lo advertiron varios veciños da zona que se queixan desa situación. Despois, tamén lle queríamos preguntar, bueno, se xa iniciaron algunha actuación no Parque da Torre, vimos que non. Cando teñen previsto rozar o Parque da Torre? Pois algo parecido ao tema dos forestales tamén. Primeiro vão darlle preferencia aos camiños e depois darelle. Vale, bueno. Ben, despois, co tema da venta de terreos. A ver, bueno, da venta de terreos. Sí, tiñamos aquí que nos comentaron que había un terreo ali ao lado do colexio de Porto que está en venta. Interesáronse pola situación deste concello? Eu non teño coñecemento de... O cartel está ali á vista. A primeira comunicación que temos, bueno, hai está ali cerca. Unha vez comunicado, pues, podemos ir velo, valoralo, pero ata agora pues, estamos enterando deso. Sí, porque ali sempre hai cuestións de descarga, a ver, está un pouco máis adiante, sí, efectivamente, non está mesmo no colexio, pero sí, pois iso, despois xusto da última casa que está á má dereita. Entón, bueno, comentaron esa situación e sí que nos fomos comprobar, máis de feito onte, fomos comprobar que ali hai un cartel de se vende e todo iso, bueno, está aí. Tamén vimos que efectivamente repoñeron, bueno, que fan é repoñer prazas que se perderon, as 30 prazas que se perderon nos 799 metros cadrados que estaban na antigo 8, na antiga feira do 8, eran 799 metros cadrados, eran 30 prazas. Agora, parece ser que pois teñen 1000 metros cadrados. Un pouco discrepamos desta medida porque non sei onde saca os 1000 metros cadrados, porque non hai 1000 metros cadrados na parcela desta empresa que asinou un convenio, non? Creo que non sei onde o saca. Aproximadamente esa parcela ten alrededor de 1000 metros cadrados, pero que ademais non é só esa parcela ten outra pola outra banda lateral, anexa, colindante, polo tanto que se pode transitar dunha a outra polo interior da mesma, que estaríamos falando de moitísimo máis aparcamento tamén para un futuro próximo de ser o caso. As 40 plazas son solamente para esta. Na outra parcela, que é paralela e que desemboca prácticamente no que é no túnel que pasa por debaixo do vial de acceso á autopista, pois caberían moitos máis coches, pero aínda non está valorada ningunha actuación aí tampouco. En definitiva, non só serán 1000 metros, será aínda moito máis. Non, a ver, eu dígolle porque o sabemos, porque este pleno ten un acordo sobre a compra desas parcelas. E quen presentou esa proposta de acordo fun eu. Entón, a mí non me pode dicir que esa parcela de 1000 metros, cando miramos, están as referencias catastrais, está todo, está para consultar no catastro, son 899 metros. En total serían como máximo 33 prazas de aparcamento, na que de vostedes se refire. A outra non sabemos a quen pertence, non sabemos, en principio, tamén supoño que comprou unha Gadisa tamén, pregunto. Sí, son as dúas de Gadisa, non? Entón andan por fases, vale. Mire, aforro o traballo, son 2500 metros cadrados en total. 2.555 metros cuadrados en total. Vale. Entón, nese sentido xa non chamaba a atención, pero na outra non se metan nin a Casa das Costureiras, nin se metan o vial do 8, non se metan, porque ten 899, non hai máis. Vale, eu vin o plano do Concello e dixen, ostra, pero que aquí as extremas onde van, sabes? É dicir, está se metendo incluso no terreo dos veciños. E non son 1000 metros cadrados, xa yo digo eu, ben medidos son 899. En calquera caso, pois, queríamos aclarar esa discrepancia, bueno, pois, agardemos que haxa unha segunda fase e haxa un segundo acordo, que vamos a estar na mesma. O acordo do pleno non se cumpriu, que era comprar esas parcelas para ben público. Non firmar cunha empresa privada para que nos permita, como estábamos xa antes
É dicir, estábamos na mesma situación. Estamos exactamente na mesma situación que estábamos antes. Entón, esa é a nosa consideración que lle deixamos aí. Pola nosa banda nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Antes de... Sí, señora Rodríguez. Perdón, antes de rematar o pleno, se me permite unha aclaración. Despois de que acabe vostede, se quere. Interveña, interveña. Sí. É que non me queda claro. Entonces, prefiero irme con a resposta clara. Na miña pregunta sobre a licitación do servicio de xantar das festas de Santa Marta, eu, pois, bueno, nunha providencia da alcaldía datada do 23 de maio, foi onde vin o precio de licitación 20 euros. Sin embargo, con data 15 de xullo, vexo unha resolución na que volven a vir 20 euros. Entonces, era por saber se me engañei a miralo ou non está ben o que pasou. O sea, non me quedou claro. A resolución é do 23 de xullo. No, pregunta. está datada aquí, data do 15 de xullo. Hai outra do 23 de A que está xullo. firmada. Hai outra do 23 de Hai xullo. outra máis. O sea, aí... Sí. Vale. Vale, pois, vale. 23 de xullo, esa ten na páxina... xa ten o prezo actualizado, vaya. Vale, bueno, era para aclararlo porque ahora acabo de ver e non... Vale. Moitas grazas. Nada. Antes de finalizar o pleno, había unha... Vale, pois igualmente hai unha intervención de unha persoa que o solicitou por rexistro con 48 horas de antelación, por favor. Adiante coa súa intervención. Sí. Vale, non sei se me escoita, sí. Vale. Bueno, moi bo día ou xa boa tarde a todos e todas as presentes e moitas grazas por permitirme levar a cabo esta intervención. Son Marcos Filgueiras Allegue, veciño de Cabanas, e estou aquí como membro e representante da organización do Festival Troula da Verba, da que tamén forma parte Lúa Vila. Xa que ela non pode estar presente por motivos laborais, falarei eu en nome dos dous. O pasado 19 de xullo fixemos público un comunicado no que se anunciaba a decisión de cancelar a que tivera sido a cuarta edición da Troula da Verba, explicando tamén as causas. Co seu permiso, procedo a súa lectura. Dio o comunicado. Este ano non haberá Troula da Verba. Dende 2021 viñamos organizando polas festas de Santa Marta un evento cultural que xira arredor das letras. O propósito desta actividade sempre foi reivindicar a palabra como nexo de unión entre diferentes disciplinas artísticas e socioculturais, así como achegalas ao público xeral de Cabanas e arredores. Foron 3 edicións, 2021, 2022 e 2023, que tiveron unha excelente aceptación e polas cales estamos tremendamente satisfeitos e agradecidos. É por isto que queremos dar unha explicación sobre por que non vai haber Troula da Verba en 2024. O pasado 11 de abril, un membro do persoal non político do Concello de Cabanas contacta con nós para coñecer a nosa intención de organizar unha cuarta edición do festival. Ante a nosa resposta afirmativa, comunícasenos que o momento axeitado para a súa celebración sería o domingo 4 de agosto a 7 na Praia da Madalena, no día grande das festas de Santa Marta. A partir dese momento comezamos a traballar con esa data e lugar en mente. Durante preto de 3 meses contactamos con artistas, elaboramos un guión e un plan de publicidade, deseñamos o merchandising, organizamos, en fin, unha nova edición do noso festival. Foron case 3 meses de traballo nos que ninguén do Concello de Cabanas se puxo en contacto con nós para informarnos de ningún cambio con respecto á data ou lugar que se nos tiña dado o 11 de abril. O día 9 de xullo temos unha reunión co Concello de Cabanas para dar conta aos responsables, tanto políticos como non políticos, do noso proxecto para este ano e facerlle saber as nosas necesidades logísticas, como se viñera facendo os 3 anos anteriores. Nada máis comezar esta xuntanza, para a nosa sorpresa, o concelleiro de festexos, o señor Joel Ares, comunícanos que a programación de Santa Marta para a praia está pechada e que a Troula da Verba non ten encaixe no formato de romería máis tradicional que buscan. A esta reunión chegábamos co convencemento de que a data que se nos dera en abril estaba asegurada, xa que, repetimos, o Concello de Cabanas non nos dixera o contrario nos case 3 meses entre ambos contactos. Non houbo tempo a comunicar cal era o proxecto, o eixe central desta edición, que eran a historia e a música tradicional,
ou os convidados. O concelleiro insiste en que vai ser imposible facelo na praia e ofrece a alternativa da Casa da Cultura, ou antiga Escola Laica, a cal rexeitamos por ir en contra da nosa idea de achegar a cultura ao público xeral. Non ten sentido que un evento como este, que busca chegar a maior cantidade de xente posible, sexa instalado na Casa da Cultura, un lugar que consideramos fantástico, pero que queda moi a desmán do epicentro das celebracións da xornada. Entristecenos moito esta atitude por parte do Concello, a cal consideramos desleal e pouco respetuosa co noso traballo altruísta e voluntario. Lamentamos a decisión de non permitirnos celebrar a troula da Verba na praia despois das palabras do alcalde, o señor Fernando Couce, que ao remate da edición de 2023, na cal, por certo, puxo a condición de poder tomar a palabra ao final do evento, asegurou dende o escenario que o seu goberno aposta pola cultura. O vivido este ano demostra que non é así. Parecenos decepcionante a falta de comunicación do Concello, que se non quería contar coa troula podería telo manifestado moito antes. Con moita mágoa pola ilusión que nos facía seguir adiante con este proxecto na cal sería a súa cuarta edición, comunicamos que non estamos dispostos a celebralo baixo as condicións establecidas polo Concello de Cabanas a última hora de xeito unilateral. Son causas alleas á organización que nos impiden traballar como nos tería gustado. Temos unha función de altofalante cultural e non ten sentido estar apartados da xente. Moitas grazas pola comprensión. Lua Vila e Marcos Filgueiras, que somos os organizadores. Entón, este texto que acabo de ler non recibiu resposta ningunha por parte do Concello de Cabanas, porén, si tivo réplica por parte do Partido Popular de Cabanas, grupo que ostenta actualmente o goberno. Nesta mensaxe do Partido Popular, que foi publicada tamén o 19 de xullo, dende o PP ofrecen a súa visión do asunto, unha visión sobre a cal nos gustaría facer algunhas preguntas e apreciacións, e de aí o motivo desta intervención no pleno de hoxe. Entón, procedo. Primeira pregunta. A posibilidade de mover o evento a Casa da Cultura menciónase por primeira vez nunha reunión con o concelleiro de festexos, o señor Llolares, que tivo lugar o día 9 de xullo. Isto é 3 meses despois de que se nos dixera que o evento podería transcorrer na praia, como de costume, e sen ningunha comunicación de por medio que indicara o contrario. Nese encontro tamén se nos fai saber que a programación para a praia está pechada. Por tanto, o cambio de lugar é máis que unha posibilidade ou unha suxerencia, unha obriga como consecuencia dunha decisión unilateral do Concello. Por que non se nos deu a oportunidade de consensuar este cambio? Porque deste xeito sentímonos obrigados a cancelar. Hola Marcos, boas tardes. O ano pasado, con quen falachedes para a troula da Verba? Co concelleiro de festexos? Ou coa de cultura? Con ambos. Quen vos imprimiu todos os cartéis, os trípticos, os fixo as chapiñas, a imaxe para recortar e vos deixou o material para que fixerais as chapas? Si, nos viñamos aquí... A de cultura. Falachedes coa de cultura en algún momento? Non é a nosa responsabilidade. Nos contactamos co Concello... Tampouco é a miña responsabilidade chamarvos a vos. Se vos queredes... Porque quen vos chamou foi a técnico, ela. Sí. Eu non tiña coñecemento. Non tiña coñecemento. O sea, entón que neste Concello os funcionarios van por un lado e os políticos van por outro. Non hai comunicación entre... Pero que quen tiña que comunicarse con nós, na miña opinión, erades vos. Pero se non recibimos unha comunicación por parte dunha persoa que traballa no Concello que ten un peso na organización das festas... Eu fixo de moi boa fe, eu fixo porque ela pensaba que se iba a volver a facer. E non vos poñedes en 3 meses en contacto con nós? Por que deberíamos nos pensar que a palabra que nos dá a funcionaria vai en contra dos plans que ten o goberno? Eu porque debería ter a bola máxica e saber que quen falou con... Non, pero vostede tería que ter unha comunicación aberta coa técnica. Vos confirmou algunha data, algunha hora? Correcto, como lin no comunicado, o 4 de agosto a 7. Isto asegurouseme por parte da técnica de cultura. Falei con ela onte e díxome que o único que fixo foi preguntarvos se queríades participar nas festas de Santa Marta, que non vos dixera nin hora nin Dixemos que sí, e díxosenos que o 4 de agosto a 7. De feito, díxosenos que tiña intención de que houbera unha actuación de baile contemporáneo antes, pero que miraría de que acabara antes das 7 para poder empezar en hora nós. Claro, e iso foi en abril. 11 de abril, sí. Ainda estábamos pechando Rede Cultural. Ainda estábamos pechando as actuacións de Rede Cultural, porque o da danza ao final non se fixo. Así que desde abril nin sequera unha chamada a un concelleiro para preguntar por como iba a ser a organización, que actuacións aparte da vosa iba a haber,
por se podía haber unha continuidade. Se vos queredes levar a cultura ás persoas, por que non vos ofertáchedes noutras festas das parroquias locais, por exemplo, e solo en Santa Marta? Porque levamos 3 A anos miña facendo en pregunta. Santa Marta e a nosa vontade por é que que non continúe en outras? a ser en Santa Marta. Por que non en outras? Para acercalo a xente. Por que non en outras? Por que ten ser en Santa Marta por capricho? Porque levamos 3 anos facendo en Santa Marta e queremos que capricho. siga así sendo. De todos os xeitos, se este goberno tiña interés en que se celebraran outras festas, tamén tería igual de fácil contactar connosco e propoñernos esta idea. Por exemplo, chamar noutro momento do ano. Eu non teño que facer o vosso traballo, iso tedes que facer vos. Nin eu teño que facer o seu, que é estar en contacto coa técnica. Precisamente, nin ti tes que facer o meu, nin eu o teu. Vale, pero aquí o traballo que falta é o seu, de ter un contacto e de ter unha comunicación coa funcionaria. Señor Filgueiras, eu dubido moito que ninguén do Concello de Cabanas lle confirmase unha data e un día e unha hora en abril para as festas de Santa Marta, que son a finais de xullo e principios de agosto. Dubido moito que en abril estivera ninguén neste Concello en condicións de darlle ningunha confirmación de ningún tipo. Se partimos de non dar crédito ao comunicado, non vale xa. Agardo un momento, por favor. Sí, claro. Logo, ademais das miñas serias dúbidas con que alguén lle afirmase un día e unha hora, unha vez que vostede empeza a plantexar o evento que quere neste ano, neste caso, pois dicía sobre que ia versar este ano, tendo en conta que, ben organizado sobre todo polo Concello de Cabanas, deberá facelo partícipe do Concello de Cabanas, comunicar, mira, o meu evento teño pensado facer por aquí, teño pensado facer isto outro, e teño pensado pois que teña esta duración e isto tal. Esa comunicación tampouco se produce de ningún tipo, senón que vostede arma o evento completo en canto a duración, en canto a tema, en canto a participantes, sen antes ningún tipo de consenso, o cal tampouco está ben. Podo contestar a isto? Non, ainda agora contesta as tres xuntas. En canto a pregunta da concelleira de Cultura de se vostede quere acercar a cultura á xente, por que non a promociona en máis parroquias? E vostede responde, porque veño a celebrando nas festas de Santa Marta nos últimos 3 anos e quero que así siga. Esa é unha boa resposta, sen embargo, non responde a súa pregunta, que é por que non acercala á cultura. O seu evento é particular. Perdón, non é meu, hai outra persona, organización. Descúlpeme, o vosso evento é particular. É particular dende o mesmo momento en que é a única actuación que se fai en todo o ano, que normalmente non sucede. As asociacións, entidades, organizacións de distinto tipo non benéficas e non gubernamentais, normalmente ao longo do ano adoitan ter unha serie de actividades ao longo do ano. Vostedes celebran o acto da troula de Berba o ano pasado, neste sentido, permítanme a expresión, pero entre comillas, porque desaparecen do mapa cultural de Cabanas, volvese a saber de vostedes en abril, pero todo este tempo non houbo nada. Ata aí ben. Entón, e a marxe deso, vostede o ano pasado indicoume que quedou satisfactoriamente contento do trato que tivo por parte do noso goberno na celebración da troula da Berba do ano pasado. E vostede díxomo a mí un día de noite. É así. E a miña intención non é aquí damnificar a ninguén. Neste caso, por rematar, dubido moito que alguén en abril deulle ou deralle unha fecha confirmada, o tempo pasou, polo que fora, vostede armou un evento, polo que fora aquí, por parte das dúas partes, incluso se o quere ver así, que non estou de acordo, pero vamos a aceptar esta premisa, non se contactou un con outro, e agora, pois ven esta circunstancia. Nesta circunstancia, eu tamén valoro, porque eu estiven ali prácticamente todo o evento. Vostede me recorda que eu quedeme todo o rato. E tamén outra declaración, eu solicitei falar, pero non foi un condicionante, porque ninguén lle dixo que se eu non falaba no evento non se celebraba. Foi unha petición. A cal vostede aceptou de bo grado
porque lle parecía unha boa idea, pois simplemente 2 minutos que me subín ao escenario ao final do evento para agradecer a asistencia, para agradecer a organización e para invitarvos a novos eventos culturais en Cabanas. Non dixen máis nada nas miñas verbas naquele evento e non houve ningún tipo de intento de ningunha mensaxe de ningún tipo. Ben, unha vez chegados a esta situación, nós procedemos. O seu evento, como lle dicía, ten unha calidade cultural innegable. De feito, no comunicado do Partido Popular, que ese non o leu completamente... Sí, sí que o lín, o que pasa é que teña máis preguntas, pero bueno, xa se decidiron a intervir e nada. No comunicado do PP, e tamén aquí novamente o poño de manifesto, a calidade cultural do evento é moi alta. Moitas gracias. E así o dixen públicamente a todo o que me preguntou e o sigo mantendo, porque é un acto cultural moi bo. Vostede sabe, ao igual que eu, que o ano pasado tivemos un problema, porque o evento empezou, corríxame se me equivoco, sobre as 6 da tarde, e Non, acabou, estaba programado para 7, empezou ás 8 menos 20. e acabou a medianoite. Non, como que acabou a medianoite? Acabou ás 10, 10 e algo. Eu penso que acabou. Como íbamos estar hasta as 12 da noite ali? Non, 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 en absoluto, non, non. Vale, pero o que si houbo que foi cancelar a última lectura. Sí. A última lectura que cancelala porque vostede pois, xa dixo que xa non eran horas e o que fora. Vale. O que nos plantexamos dende aquí. E incluso o ofrecemento da Casa da Cultura do Concello de Cabanas para facer non unha actuación como a súa dentro dunhas festas, senón xa unha actuación especial e exclusiva vosa, con unha fin de semana, con sábado e domingo e venres se quere tamén, na cal a troula da verba pode facer en 2 tardes, en 3 tardes, partir o evento, achegar así esta exposición á xente. Porque, se ben a calidade cultural é moi boa, tamén nos encontramos que moitas veces a apreciación destas mesas redondas que vostede facía, así como as lecturas que tiñan lugar por parte dos invitados e invitadas ao evento, moitas veces, no medio dunha festa popular ou dunha romería, non se obtén ou achega a atención e, vamos a dicir tamén, concentración necesaria para apreciar, neste caso, a arte da cultura da poesía. Por lo tanto, pola nosa parte, o ofrecemento da Casa da Cultura, tanto para unha fin de semana, calquera, a fin de semana que quera do ano, pode escoller calquera, varios días, varios fines de semana tamén por se quere participalo, é do mellor. E incluso pode supoñer un salto cualitativo adiante co espectáculo, que pasa a estar encadrado dentro dunhas festas a ter unha programación especial e única e permite crecer. Logo tamén, diferimos e o facemos con gran notoriedade as súas afirmacións de que a Casa da Cultura non vale porque vostede o que quere é achegar a cultura a xente. Mire vostede, se quere achegar a cultura a xente, non hai nada mellor que a Casa da Cultura, que para eso está. A Casa da Cultura é onde a xente vai a ver cultura. Desculpa a interrupción, pero que é tamén unha das cuestións que vou tocar nas seguintes cuestións da intervención, se me permite. Sí, e remato con isto. Ao igual que dixemos no comunicado, cando hai outras actuacións na Casa da Cultura, a xente vai sen problema. Pareceme ben. E, polo tanto, consideramos que na vosa actuación tamén poderían ir sin problema. É certo que haberá que facer unha programación especial, unha tarde, 2 tardes, varios días, e eu creo que podría ser incluso un salto adiante. Por favor, continúe. Vale, grazas pola apreciación e pola intervención. Entón, prosigo co que tiñamos preparado. Entón, esta pregunta queda sin responder. Si partimos da base de que eu me estou inventando o que me dixo a funcionaria, claro, é facerse trampas ao solitario, xa non falamos porque si partimos de que eu estou contando unha mentira, pois claro, xa se pode desmontar todo, non? Pero bueno, eu vou seguir falando en base a eso. Sí, entón, repito o cambio, a pregunta, perdón, por que non se nos deu a oportunidade de consensuar o cambio? É dicir, que por que se chega á reunión do día 9 de xullo e se di a programación está pechada, se queredes facelo ten que ser na Casa da Cultura, en lugar de porse en contacto con nós previamente e dicirnos, escoitade, temos esta opinión, que é a que acaba de manifestar vostede, que vos parecería facelo no seu lugar na Casa da Cultura? Por que non se nos di antes? O el día que se solicitó la reunión. A ver, a reunión levaba solicitándose
bueno, casi 2 semanas, déusenos o día 9 de xullo como data para a mesma. É nesa reunión na que se nos manifesta esta información. E puderon ustedes asistir anteriormente? Non se nos propuxo outra data anterior. Nos levábamos dende, bueno, última semana de xuño, falando coa técnica para ver que fora a persoa que se puxera en contacto con nós para ver cando podíamos concretar esa reunión e déusenos esa data. Estoy aquí todos los días, cualquier día que se quiera se me puede venir a ver, a la hora que sea. De todas Vale, formas, pues nada. en resposta á súa pregunta de por que non se consensuou, neso tamén diferimos. Estábase a consensuar o único, o lugar, siquera a Casa da Cultura, e o momento, o cando vostede escollera. Pero que Eso si é se consensuar. parte de que ten que ser na Casa da Cultura e non hai ningún consenso. Hai consenso na data. Hai consenso na data, pero non no lugar. E o lugar é unha parte moi importante do festival. Correcto, pero no lugar non. O lugar ten que ser a Casa da Cultura, que é onde teñen lugar as celebracións culturais no Concello. Por tanto, non houbo do consenso. resto de entidades e asociacións do Concello de Cabanas. Por tanto, non houbo consenso. Por certo, non somos unha asociación nin unha entidade, somos dous veciños que traballan xuntos unha vez ao ano, que temos vidas, traballos durante o resto de meses e que nos xuntamos en verán, que é cando os dous estamos máis libres, e montamos este evento, esta actuación. Entón, non creo que teñamos ningunha obriga de programar nada durante o resto do ano porque non estamos constituídos como sociedade nin nada polo estilo. Obriga, por suposto que non teñen. E, se acaso, a miña observación é co mellor ánimo de que o seu evento cultural vai adiante, vai a máis e mellore todavía máis en calidade. Claro, Eu- nós e- agradecemos iso, eu pero non invito- pode ser que esas decisións as tome vostede, que vostede ou quen fora, perdón, non quería personalizalo en vostede, pero non pode ser que un membro do goberno decida que isto é o mellor para a troula da verba e que teña que ser así e despois damos a información e eles si a toman ben e si non, pois nada. Eso non é consensuar, non é dar unha posibilidade real de crecemento ao evento. Eu penso que sería todo isto que nos está contando agora, pois nunha reunión con nós, nun momento previo e non desta maneira, pero de outras formas. Podo continuar coas preguntas? Si acabo simplemente por acabar de responderlle a esta última, é que eu penso que a colación do que vostede di xa iba pola terceira edición tamén. Eu Cuarta, penso, sí. ou cuarta, eu penso que xa tamén, claro, chega un momento cal, pois, recomendación miña, se o evento quere continuar adiante, crecer, ter máis impacto, poder facer máis cousas, tal vez este chegando tamén o momento de a lo mellor constituirse de algunha maneira como asociación cultural ou algo, firmar incluso a posibilidade de algún convenio co Concello de Cabanas para ter algunha axuda por parte do Concello de Cabanas e a partir de aí darlle, se se quere, máis publicidade, máis saída e máis eventos. Penso que sería a base perfecta para que este evento pudese seguir crecendo. Sí, de feito foi a nosa intención despois da edición do ano pasado, pero bueno, tivemos unha serie de problemas e de incompatibilidade cos temas laborais e non chegamos a tempo. Sí que é certo que a nosa intención, sí que concordamos niso, de que o mellor sería ter ese estatus, pero non foi posible de cara a este ano, bueno, pero sí que é unha idea que contemplamos e que queremos levar a cabo. E cando así sexa, por favor, comuníquelo, porque Perfecto. dentro do Concello de Cabanas estaremos encantados de poder firmar un convenio, axudarlles e ir para diante. Sí, pero bueno, ahora a intervención é con respecto ao sucedido este ano, non? Entón quedamos en que, bueno, non se decidiu consensuar, pois, por que non? Porque se tomou a decisión de que era mellor que fora na escola laica e listo. Vale, segunda pregunta. Se o Concello planificou as festas sen contar coa troula da verba, por que se agarda ata o día 9 de xullo, con todo evento organizado pola nosa parte, para comunicarnos o cambio de plans? Porque non sabíamos que estaban pola vosa parte tan organizados, nin que estabades xa traballando niso, como xa lle dixen, non sabíamos da vosa organización ou da vosa comunicación, e en calquera caso, por referencia á primeira pregunta que fixo, non é que vostede mentira, nin que estemos a dicir que vostede mente. Creemos que en todo caso haberá ou houbo un malentendido, onde unha persoa entendeu que era unha data fixa, outra persoa dixo que podería ser tal data. Bueno, Perdón, Marcos, eu entereime polo comunicado. Pero que Fíjate, repito que, o sea, que eu fíjate, entendo, a como min me paréceme polo comunicado. paréceme ben, así. pero repito que non é, aínda que soe un pouco, é que non é o noso problema. Que vostede non saiba as xestións que fai a técnica,
Pero vostede é a Concelleira de Cultura. Terá que ter un contacto coa técnica de Cultura e saber que fai. Pois precisamente te está me dar razón. Non, pero si con nós fala a técnica de Cultura, damos por sentado que o personal político de Cultura está ao tanto. Porque é o funcionamento normal dun concello. Igualmente tratouse dun erro e xa lle digo que aínda así a persoa de Cultura non podía dar unha data fixa no mes de abril porque era imposible. Co cal houve un malentendido. Pareceme increíble que me diga con tanta seguridade que é mentira unha cousa que a min me dixeron. Entón inventei eu o do 4 de agosto a 7. Inventei no eu. Vale. Entón estou aquí intervindo en base a unha mentira. É o que me está dicindo. Señor Filgueiras, o que estamos dicindo é que poido haber algún malentendido. Non que vostede estea a mentir, pero poido haber algún malentendido. Ela di que asegura que non se me comunicou ningunha data. O que se dixo que a lo mellor podería ser aquel día e que Non se habría que dixo ao velo. mellor, díxosenos ese día, esa hora. Que se nos dixo ata o da actuación de danza contemporánea que acabaría antes das 7 para Señor poder Filgueira, empezar a hora. xa lle respondimos. Seguinte pregunta. Vale, responderon, pero bueno. Vale, despois, no número 3, unha referencia a unha cousa que tamén comentou hai un anaco, que no seu comunicado o PP de Cabanas utiliza esta expresión nosa, ¿no? Que dicimos de que estar na Casa da Cultura é estar apartados da xente, pero isto está sacado de contexto. Por suposto que non cremos que estar na Casa da Cultura sexa estar apartados da xente, e así o demostran pois eventos que veñen tendo lugar ali. Non cremos isto. O que sí que cremos é que non ten sentido que un evento das características da Trola da Verba teña lugar na Casa da Cultura o día de Santa Marta ou o domingo de Santa Marta, que é cando que o epicentro de todas as celebracións da xornada está na praia. En eso é no que diferimos. Precisamente eu penso que un evento cultural con tanta calidade e tanta necesidade dun entorno tranquilo para poder apreciar a lectura da poesía, para poder falar na mesa redonda, non ten sentido nas festas de Santa Marta, onde é de tipo romería, con música, sonidos, distraccións de outro tipo, e, polo tanto, non ten sentido celebralo aí. Eso é no que diferimos. Consideración súa persoal que non compartiu connosco ata o momento da publicación do comunicado do Partido Popular, por certo. Bueno, gustaríame dicirlle que a asistencia á Trola da Verba nas 3 edicións foi satisfactoria e a xente estaba contenta e a xente felicitábanos polos poetas que traíamos e polos escritores que traíamos. De xeito que, bueno, esa consideración que di vostede de que, bueno, non está o día para este tipo de cousas, eu penso que non é certa, e que a xente ao mellor ten unha capacidade de apreciación intelectual e cultural maior da que vostede presupón, non? Porque parece que estarían distraídos e non poderían apreciar. Bueno, realmente non, porque así o demostra as mensaxes e o apoio que recibimos por parte da xente que asiste, non? Entón, bueno, nese sentido, manifestar tamén o noso desacordo. Despois, tamén quería comentar outra cousa. Bueno, que dan a idea de que como se fora venden un pouco ou insinúan que a idea de actuar en Santa Marta é como un capricho noso, non? Textualmente o comunicado do PP di solamente aceptan actuar nas festas de Santa Marta e onde eles digan. Bueno, ben, a Trola da Verba é un evento que, entre outras cousas, ten unha función de plataforma para difundir a cultura e achegar a veciñanza. E así naceu e así queremos que siga sendo. Queremos achegar a cultura a veciñanza, ademais, dunha forma orgánica, facendo parte da vida do concello, mesturándonos coa xente. E que mellor que unha romería para este tipo de actuacións. Entón, despois de 3 edicións celebradas en Santa Marta, con boa resposta de público, cal é o motivo exacto para afirmar, como se nos dixo na reunión do 9 de xullo, que a Trola da Verba non ten encaixe nunhas festas como estas? Respondendo antes á súa afirmación, que mellor que unha romería para chegar á cultura, pois volvo a dicir as verbas da Concelleira de Cultura, mellor que unha romería para chegar á cultura son
todas as romerías para achegar culturas. A min chame bastante a atención que vostedes nunca no resto do ano non se achegan a ningunha parroquia do resto de Cabanas nas súas festas para facer algún evento de ningún tipo. Pensei que dicía que persoalmente non nos achegamos, porque eu sí que me achego. Non, para facer o evento de Troula da Verba, vostedes poden ter máis actividade cultural ao longo do ano Sí, no por resto de parroquias. Poder podemos, pero si temos este proxecto, a nos parecenos moi ben a suxerencia que fan, pero se o proxecto é en Santa Marta, está afianzado en Santa Marta, ten unha certa visibilidade, ten unha certa visibilidade, un certo prestixio como parte das festas de Santa Marta, non comprendemos esta idea agora de movernos a outras parroquias é nova, é a primeira vez que estou escoitando. É dicir, se tiñan esa inquedanza, se tiñan esa proposta, poderían tela manifestado previamente. Vou continuar, se lle parece ben. É unha cuestión en referencia a actuación que vai en lugar da Trola da Verba, no? Que é o domingo 4 a 7, que era, bueno, cando íbamos a actuar, aquí non estamos de acordo con que fora a data dada, pero bueno, vai actuar Roi Casal. Para quen non o saiba, Roi Casal é un músico e cantante que formou parte do grupo Milladoiro, e leva xa varios anos de carreira en solitario, e tamén é un músico que mostrou o seu apoio público ao candidato do Partido Popular á presidencia da Xunta durante a campaña das eleccións autonómicas do 18 de febreiro. Bueno, teño aquí a fotografía na que está con Rueda, con o conselleiro de Cultura. Entón, quería preguntar, é unha casualidade que se decida prescindir dun evento feito por e para xente de Cabanas para dar cabida a actuación dun artista políticamente afín ao seu partido? Mire, eu acabo de enterarme de si dixo eso, non sei cando dixo. Eu este artista nin o sigo en redes sociais e se me apura, pois tampouco tiña moito coñecemento dela ata fai pouco, salvo cando dende a área da cultura houbo que informarse para a súa contratación e ver o seu repertorio musical, co cal eu non tiña, pois, nin idea. En calquera caso, no plano personal, tanto este artista como o resto de persoas poderán facer a simpatía que teñan con quen queran, mentres no que é no propio evento sexan totalmente neutros no que é no evento, Por suposto. non manifesten de ningún tipo de idea. Por suposto. Entón, claro, isto non é unha acusación directamente contra vostedes, pero, bueno, un pode preguntarse ou un pode chegar á conclusión de que pode ser que nas redes culturais da Xunta houber algún tipo de imposición ou de suxerencia que fixo que se decidira introducir esa actuación e non a Trola da Verba ou un evento de outras características, non? Simplemente facer esa apreciación, non? Que é unha casualidade bastante a ter en conta, non? E, ata aquí a miña intervención. Sei que é tarde, non quero telos aquí máis tempo. Queremos reiterar o noso disgusto co Concello, porque consideramos que foi desleal para con nós, que somos uns veciños que levamos 3 veráns traballando desinteresadamente porque nos gusta para chegar a cultura a xente, e non contábamos con que o impedimento maior fose o noso propio Concello, non? Así que, moitas grazas e que teñan un moi bo día. Moitas grazas pola súa intervención. Eu as miñas verbas con anterioridade lle remito. Dende o Concello estaremos encantados de axudarlle a Troula da Verba nos seguintes pasos, de que agarden ou agardo que constitúanse como sociedade, de que teñan máis eventos, teñen un lugar sempre na Casa da Cultura que lles está esperando. Pola nosa parte podemos ter algún tipo de convenio no momento no que vostedes o decidan. Así será. Eu desexolle nese sentido que expanda o evento cultural e que o faga da mellor maneira posible, vale? Pola nosa parte, salvo por estas diferencias ou esta diferencia na data e lugar do que ten que ser este evento, no resto eu estou particularmente contento e desexo que siga celebrándose. Moitas grazas.